Bos días. Ábrese a sesión. Xa conocen esta continuación do pleno de onte. Permítame que, en primeiro lugar, saúde a que nos acompañan na tribuna, especialmente os alumnos de terceiro e cuarto do ESO do Centro Ramón Puga de Puga Ramón de A Coruña. Benvidos ao Parlamento a todos e a todas. E as comezamos co orden do día de hoxe, en concreto punto sexto, preguntas para a resposta oral do presidente da Xunta, e as comezamos coa pregunta de don José Ramón Gómez Besteiro, portavoz do Grupo Parlamentario Socialista. Moi ben, moitas grazas, señor presidente. Bos días a todos e a todas. O nome que recibe hoxe a sanidade pública en Galicia é un nome que é o do abandono, non? O barómetro sanitario no ano 2016 falaba de que o 75% dos galegos e galegas decían que había que introducir cambios e estaban preocupados polo sistema sanitario no noso país. 10 anos despois, no ano 26, ese porcentaxe subiu ao 90%, é dicir, prácticamente todos os galegos e galegas consideran preocupante a situación da sanidade pública no noso país. A situación empeora, a preocupación medra, a confianza no público disminuye e iso implica unha fuga hacia o sector privado en materia sanitaria. Estamos asistindo a unha demolición programada do sistema de saúde público no noso país. Que facían vostedes no ano 2016? Bueno, cando as listas de espera se disparaban, o que facían eran suprimían a información. É un método moi democrático, moi transparente. No ano 2016, por lei, permitían que a Xunta de Galicia suprimira información pública ao respecto da lista de espera. Que pasou no 2018? Cando había colapsos, denuncias de profesionais, era cando dimitiran aqueles jefes de servicio, recorda, na provincia de Pontevedra, porque consideraban que a situación era insostible, non? Daquelas tamén gobernaba Mariano Rajoy, pero o goberno da Xunta de Galicia non mencionaba Mariano Rajoy. Foi un ano despois, no ano 2019, cando a Xunta de Galicia empeza a utilizar o argumento de que a culpa é de Pedro Sánchez e constituíron naquel ano unha comisión técnica de atención primaria. Constituíron hasta 15 comisións dentro dese Consello Técnico. Solucións, ninguna clara a día de hoxe. Saltamos o ano 23 e no ano 23 xa hai un plan Rueda para poñer fin á lista de espera, disminuílas e as cifraba incluso en unha cifra en algúns extremos en menos 26% de reducción desas listas de agardas. Poñía en pracha un plan de intensificación asistencial. No ano 23, no ano 25, nin se reduce un 26, nin un 20, nin un 10, nin un, sino que se aumentan todas as listas de agarda. E xa estamos no ano 20, 26, nese no que en este mes confírmase que o 43% dos pacientes que queren chegar á atención primaria non cumplen con ese obxectivo de legislatura que se marcou vostede de atender aos pacientes en atención primaria antes de 4 días. O 43% non reciben esa atención neses 4 días que dicen vostedes. Eso con a folga. Pero antes da folga, que acontecía? No ano 22 era un 18% de pacientes que non recibían esa atención. E no ano 25 fluctuaba entre o 32 e o 38, en todo caso se incrementaba. Eso sin folga. O digo para evitar xa as justificacións de un, a culpa é de Pedro Sánchez, dous, a culpa é da folga sanitaria. E todo iso cos datos da Xunta, porque se escoitamos a cidadanía, o que dice o barómetro sanitario é que as esperas medias son de 9 días. E se nos vamos a probas diagnósticas e médicas, aí xa se abre un limbo de duración donde están, en moitos casos, pacientes preocupados porque sí, se xogan entre a vida e a morte esa dilación nesas listas de espera para esas probas diagnósticas. Todo eso con un debilitamento xeralizado do sistema de saúde pública, con incremento dos seguros privados, máis dun 20% nos últimos anos, con noticias que se mesturan na sanidade pública como eses 470 millóns de sobrecustos no Hospital de Vigo, como esas situacións indecentes en materia de saúde mental ou como eses fraudes que se producen no concerto da sanidade. Todo eso despois de 17 anos de goberno ininterrumpido do Partido Popular. Por iso a pregunta é que ese desenvolvemento dese proceso de desmantelamento programado da sanidade pública, como vai a tomar medidas para solventar os problemas de acceso á sanidade pública que hoxe viven, en realidade, todos os galegos e galegas do noso país. Gracias. Tes para escribir. Resposta do presidente da Xunta. Moitas gracias, señor presidente. Un saúdo aos alumnos que hoxe nos visitan e nos están escoitando. Señor Besteiro, bueno, para empezar, vostede que colle o barómetro do CIS, diga un dato fundamental. Diga que a valoración da sanidade pública polos galegos, por suposta proba e por suposto, é superior á media nacional de valoración de todas as sanidades públicas que hai en España. Vostede que é tan de tremendismos, abandono diso, hospital de coso, e chamar algunha vez os hospitais galegos, sexa un pouco objetivo. E sexa un pouco valente tamén. Había máis dun ano que non me preguntaba por sanidade, eh? Que casualidade que agora que hai. Decía, a culpa é de Pedro Sánchez. Oiga, é que temos unha folga de todos os médicos de España contra unha medida que non quere facer Pedro Sánchez, señor Besteiro. É que vostede xa non é o último moicano do sanchismo. Xa non defende a Pedro Sánchez, está defendendo a unha ministra que non pisou Galicia en 3 anos, por certo, é que coidado, é das que se sublevaron outro día no Consello de Ministros. A ver se vai ter problemas por esa defensa. Fala das listas de espera, o primeiro que falla é meter os datos das listas de espera dos días de folga. Despois di, bueno, e antes da folga tamén. Se dá conta, a xente non é parva. Mire, listas de espera quirúrxicas, por exemplo, por que non di que a media en Galicia son 72 días e a media nacional 126 días e que a media nas comunidades que goberna o Partido Socialista está moi por enriba da media galega, señor Besteiro? Porque postos a decir, diga o todo. Diga a verdade. Paréceme increíble, sinceramente. Eu creo que esta pregunta a fai de xeito preventivo. Cando a formulou a semana pasada había dos folgas, por certo, acabamos de solucionar unha delas. Supongo que se alegrará. Supoño. Hai outra que non. Sabe por qué? Porque non podemos. Porque depende dun ministerio, son todos os médicos de España, tamén os galegos, que non lles fai absolutamente ningún caso. E isto é importante e incide na calidade da sanidade sen ningún problema. Logo falamos do barómetro de CIS, sin ningún problema. Supoño que vostede, bueno, xa o citou, por lo tanto, lle dará validez. Pero que cunha folga convocada agora mesmo, por un ministerio ausente que non quere negociar. A semana pasada preguntaba por vivenda, me decía que todas as competencias eran da Xunta. E eu preguntaba entonces para qué servía un ministerio de vivenda, vostede se encollía de hombros, se reía, me sinalaba co dedo. Bueno, pois eu teño que decir para que sirve un ministerio de sanidade. Aparte que para ministras se pasee en coche oficial e non veña nunca a Galicia, para que máis sirve? Eso é estilo Sánchez. Problemas que se crean a nivel nacional, os culpables somos as comunidades autónomas. Mire, eu alégrome moito de poder solucionar problemas. Claro que a sanidade ten problemas, claro que a xente ten todo o dereito do mundo a decir que hai que facer cambios permanentemente, o dirá sempre. E nos os facemos, por eso aprobamos e por eso o nivel de satisfacción, con moitas cosas que mellorar que nunca neguei, está por enriba da media nacional. Alá vostedes con estas comparacións, alá vostede con este tremendismo. Mire, digo unha cousa con todo orgullo. A sanidade pública galega, con todas as eivas, con todas as cousas que hai que correxir, con todos os fallos de todo o mundo, incluída a Administración, incluída a Xunta de Galicia, é unha sanidade de enorme calidade, que non se merece os seus calificativos, señor Besteiro. É moitísimo millor donde vai parar do que era cando vostedes gobernaban. É millor. É millor. É millor do que era hai 2 anos, porque hai que mellorar sempre, e estou seguro que ten que ser mellor dentro de 2 anos. A eso nos adicamos. Defendemos dende a Administración, incluso frente aos médicos, aquelo que creemos que hai que defender con firmeza, con principios e pensando nos recursos públicos, pero tamén chegamos a acordos. Esa é a diferencia. Se temos un problema, intentamos solucionalo. Vostede ven a defenderos aquí a unha ministra, a un goberno que leva meses negándose a negociar, con absoluta soberbia. Eu lle fago unha recomendación. Sexa un pouco menos de máis Madrid e sexa un pouco máis de Galicia. Mais nada e moitas gracias. Gracias. Réplica, señor Besteiro. Moitas grazas, señor presidente. Mire, eu veño a defender aquí aos pacientes, sabe? Vostede poderá facer as valoracións que considere oportuno. E además o fixen facendo un relato histórico para que non pense vostede que me quedo ca cifra do último mes ou coas cifras do último ano. Ese relato histórico do que fai o Partido Popular en materia sanitaria. Xa hai amenazas tamén en outras comunidades autónomas. É dicir, esta demolición programada non acontece solamente en Galicia, acontece en outras partes do territorio. E a que eu veño aquí a denunciar, pero basado nos datos. Neses 17 anos do Partido Popular, do que vostede formou parte como goberno, unhas veces como conselleiro e outras veces como presidente da Xunta de Galicia. Esa é a denuncia que nós facemos. E defendemos a posición dos pacientes e a situación dun sistema que queremos preservar, un sistema público sanitario forte, sin desviacións hacia a actividade privada, que cubre a todo o mundo, con un escudo social sanitario para todo o mundo, forte e de calidade. Eso é o que prima na nosa acción política. Precisamente hoxe no Congreso dos Diputados hai un presidente do goberno que está defendendo un escudo social, que vai ao Congreso a dar a cara e a explicar o que está facendo. En sanidade é o que ten que facer vostede. Por iso lle fixen ese relato histórico desde o ano 2009. Non de 2009, fíjese, desde o 2016. E os datos son os que son. Que lle vamos a facer? Os datos son que en atención primaria ese barómetro dice que Galicia está á cola na atención primaria, nese marco que vostede decía que en 4 días iba a atender a todos os pacientes do noso país. Pero non é certo, porque antes da folga os datos era que casi o 40%, o 38% deses pacientes non recibían esa atención en 4 días. E iso cos seus datos, porque os datos da xente que opina libremente sabe que a asistencia sanitaria na atención primaria en moitos casos hai unha media de 9 días. En moitos casos. E a realidade cal é? Que hai 378.749 persoas en lista de espera. Casi 400.000, casi 50.000 máis que na última oleada. As peores cifras da década aquí en Galicia. Todos os indicadores en vermello. A vostede lle pode dar igual. As probas diagnósticas, 97, 98, 98, casi 98 días para probas diagnósticas, 72 días, casi 73 días para operacións. E xa nos vamos a situacións extremas donde teñen que esperar ou agardar máis de 6 meses para obter ese resultado desas probas diagnósticas. Esa situación na que viven os pacientes de preocupación que en moitos casos, supón a situación de vivir a expectativa entre a vida e a propia morte. Ese é o sistema e o que nos preocupa é ese debilitamento constante da saúde pública. En moitas especialidades a xente xa non está pensando en acudir á saúde pública. Están pensando en ir á privada. Hai moitas especialidades no que eso se produce así. O incremento dos seguros privados non lle chama a atención. Esa situación de debilitamento é constante. Por iso a preocupación e o que eu espero dun presidente da Xunta que estea á altura é como defende, como protexe o sistema sanitario público que nos protexe a todos, os que teñen máis e os que teñen menos. E as excusas Remate, se ven por favor. no momento da traducción dos propios orzamentos. Nós planteamos opcións, diferentes medidas nos orzamentos para mellorar a sanidade pública, todas rexeitadas, porque vostedes non se queren comprometer ca sanidade pública, vostedes non se queren comprometer cos pacientes en Galicia, vostedes queren pasar de rondón e seguir nesa programación de desmantelamento da sanidade pública en favor da privada. Ese é o seu obxectivo político, Gracias. aquí en Galicia e no resto do Estado. Gracias. Peche da pregunta, señor presidente. Moitas gracias, señor presidente. Señor Besteiro, di que ven aquí a defender os pacientes. Sí, pois se quere defendelos, dígalle á ministra que os médicos galegos de toda España, non, pon esa cara, os médicos galegos e os de toda España están en folga contra un acordo do Ministerio e a ministra non os quere nin recibir. Dígalle eso. Dígalle eso, señor Besteiro. É que eu lle digo sempre o mesmo, perdone, axúdeme a axudalo, é que se quere ter unha mínima credibilidade non pode vir aquí a decir que defende os pacientes e cunha folga que está atrasando miles de actos médicos, de operacións. Contra unha decisión do Ministerio e unha ministra que non os quere nin recibir, vostede nin o menciona. Por que? Non se atreve? Teme molestar? Dalle igual? Señor Besteiro, sexa mínimamente coherente. E sexa consciente da situación. Mire, fala da privada, pero se vostedes en 4 anos lle meteron máis cartos á privada que os gobernos do Partido Popular desde o ano 2009, señor Besteiro. Sí, efectivamente. Fala do escudo social, sí. O que se está debatindo, o que está explicando Pedro Sánchez, o que pagamos os galegos, non se refire. Ah, non o pagamos os galegos. O mellor vostede non o paga, o resto sí que o vamos a pagar. Non o pagamos os galegos, o escudo social, moi ben. Mire, sinceramente, para centrar un pouco a miña resposta, vostede cando compara a sanidade galega, os hospitais, cos hospitais de Kosovo, cando di que está en total abandono, o di sinceramente? Cando fala do CIS e Manesa, non dixo que está en total abandono, pois acaba de decir na primeira intervención, señor Besteiro. E o Hospital de Kosovo, mellor non o dixo vostede, dixo calquera dos que o rodean. Pero claro, vostede non ten nada que ver co seu grupo. Esa é a impresión que nos dá moitas veces, señor Besteiro. Esa é a impresión que nos dá moitas veces. Mire, xa lle dixen, claro que hai que mellorar as cifras de listas de espera, pero estamos, afortunadamente, moi por enriba, para ben, da media nacional. E xa non nos comparamos coas comunidades socialistas. Algunhas absolutamente disparadas. Polo tanto, señor Besteiro, un pouco de coherencia. E se quere falar do CIS, fale do que lle decía antes. A proba primaria, mellor valoración que a media nacional. O 82% dos galegos aproban as consultas con especialistas e incluso melloran a súa valoración dende a última consulta. Medren 10 puntos a porcentaxe de galegos que din que non teñen problemas para ser atendidos polo seu médico de familia. A satisfacción coa medicina primaria aproba cun 6,15%. A valoración de asistencia en hospitais públicos supera o 7 e xa está por enriba da media nacional, un ano máis. Estos son os datos do CIS, señor Besteiro. Claro que nos gustaría que foran mellores. E para iso traballamos, pero son datos moi bons. Vostedes non os vai a ler. Lóxicamente collerá os dous parámetros que cree que lle convén. Xa digo que nunca neguei que había problemas, por eso estamos investindo en sanidade máis que nunca, por eso estamos negociando nas partes que nos corresponden e por eso estamos denunciando que hai un ministerio que parece ser que topa algún tipo de rédito político en que nos desgastemos os demais, pensando que eles non se desgastan, pero que se desgaste a sanidade pública, señor Besteiro. Nós seguiremos traballando. Mire, non lle vou dar as cifras de investimento que coñece de sobra, que lle dan igual, que son absolutamente siderais comparadas coas que tiñan vostedes, sen ningunha dúbida. A única que era maior é o investimento en sanidade privada, que a súa en proporción era moitísimo maior que a nosa. É así. Pero mire, e remato xa, señor presidente. Vou dar un exemplo de como queremos seguir sendo pioneiros. Estamos a cabeza en vacinación infantil, a cabeza non de España en Europa, do mundo. E imos poñer en marcha unha nova vacina, xa temos dúas contra a meningitis, que agora está tristemente a actualidade outra vez. Imos introducir unha nova vacina frente ao meningococo B que se vai a administrar a todos os nenos e nenas galegas cando teñan 12 anos. E os nenos e nenas galegas cunha sanidade pública de calidade serán os mellor protexidos do mundo, señor Besteiro. Unha proba máis. Todo esto sen soflamas, con rigor, sen soberbia, con recursos e con traballo. Mire, ao final, cando falamos de Galicia calidade, eu sempre digo que é moito máis que o que a xente pode identificar así nunha primeira instancia. Das cousas máis importantes, os servizos públicos fundamentais. Por eso seguiremos traballando a pesar dunha ministra, dun ministerio, dun goberno e dun portavoz da oposición do Partido Socialista aquí en Galicia totalmente ausentes, para que a sanidade pública galega sexa o mellor exponente de Galicia calidade. Mais nada, moitas gracias. Pregunta de doña Ana Pontón, portavoz do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Moitas grazas, presidente. Permítame darlle tamén a benvida ao alumnado da Coruña do IES Puga Ramón. Señor presidente do Parlamento, señor Rueda, a última guerra dese tándem criminal Netanyahu-Trump xa provocou miles de persoas asasinadas e cento de miles de persoas desplazadas. Esta é a cara máis terrible desta barbarie que nos está poñendo en perigo a todos e a todas. Por iso, unha vez máis, e as veces que faga falta, volveremos a decir non ao imperialismo, non á OTAN e non á guerra. Pero esas bombas que caen en Oriente Medio tamén están golpeando os galegos e as galegas en forma de suba de prezos, facéndolles máis difícil aínda o seu cada día. Porque esta guerra que o Partido Popular xustifica é un gran negocio para unha presa de multinacionais do petróleo, pero é, desde logo, un desastre para as familias e para as maiorías sociais do noso país. Encher o depósito, por exemplo, dun trator chegou a ser un 50% máis caro e estamos falando de 24 millóns de litros de gasóleo agrícola cada mes. Pense, señor Rueda, nunha explotación de leite ou de carne. Ten que pagar máis caro o combustible, máis caro os fertilizantes e pensos máis caros. E este mes vai ter a noticia de que lle baixan o prezo do leite. Pense tamén, señor Rueda, nas familias. Estalle subindo a luz, o gas. Cada día costa máis encher a neveira, porque calquera que vaya a facer a compra sabe o que está subindo a carne, o que está subindo o peixe, o que están subindo os ovos ou o que están subindo as verduras. Señor Rueda, eu pídolle que bote contas, porque aos gandeiros e a xente do mar do noso país non lle dan as contas e as familias tampouco lle dan os salarios e cada vez teñen máis dificultades para poder chegar a fin de mes. E a cuestión, señor Rueda, é: mentres pasa todo isto, mentres as familias do noso país teñen cada vez máis dificultades, que fai o presidente da Xunta? Onde están as súas medidas, señor Rueda? Non hai nada de nada. Un mes despois dos bombardeos, vostede segue aquí cruzado de brazos e botando balóns fora, que supoño que é o que virá facer unha vez máis a esta sesión de control. E sabe o máis dramático? Que a ninguén lle sorprende, porque neste país, cando hai un problema, o presidente da Xunta nin está nin se lle espera. Desde o BNG, como goberno alternativo, traemos a este Parlamento medidas a favor das familias e das femes, propoñendo que se mobilicen 700 millóns de euros nun paquete de medidas onde queremos axudar a xente e os sectores productivos, con propostas como axudas directas para os sectores afectados, liñas de crédito para as pemes e os autónomos ou poñer en marcha un escudo social galego que contemple medidas como un bono de transporte universal por 30 euros, duplicar o complemento das pensións máis baixas ou levantar as peaxes das autoestradas da Xunta. Estas son algunhas das propostas do BNG. A cuestión, señor Rueda, é cales son as súas ou vai seguir deixando na estacada os galegos e as galegas. Gracias. Resposta do presidente da Xunta. Moitas gracias, señor presidente. Señora Pontón, para centrar a cuestión, Vostede fala de banda criminal e do impacto que teñen as súas accións contra as familias. Moi ben, de acordo. Pero lle recordo que cando foi a guerra de Ucrania, as familias galegas tamén sufriron, como mínimo, como están sufrindo agora, e vostedes foron incapaces de condenar a invasión de Rusia, a invasión de Ucrania por Rusia. Foron incapaces. Foron incapaces. E oiga, de verdad, decir a palabra criminal Nestes momentos que estamos vendo as excarcelacións de asesinos de ETA, apoyadas por Bildu, sí, poñan esa cara, van de ganchete con eles a todas partes e, polo tanto, son cómplices desas cousas tamén. Por suposto que sí, por suposto que sí. E unha vez feitas estas reflexións que eu considero necesarias para saber onde están un e onde estamos outros, vostede di o seu goberno alternativo, pois nada, siga con eso, aparece de vez en cando, está moi ben, eh? O noso aparece cada vez que hai eleccións, esa é a diferencia. Pero, si quere, outra reflexión, que creo que ven ao caso, vou a facer. Que estaría dicindo vostede se eu lle digo que como hai guerra en Irán, os orzamentos que temos este ano van a ser os deste ano, os dos que ven, o do outro, o do outro, o outro, porque como hai guerra en Irán, que estaría dicindo vostede? Pois supoño que nada, porque é o que di o puto amo, como lle chaman algúns do seu partido de Madrid, e vostedes aplauden coas orellas, non din absolutamente nada, o siguen apoiando. Menos mal que aquí non facemos eso, señora Pontón, somos confiables, somos fiables, temos orzamentos, e por eso podemos reaccionar frente a este tipo de situacións. Mira, a semana pasada, no Senado o Partido Popular presentou unha serie de medidas para amortiguar os efectos da guerra. Baixada de impostos, apoio ás industrias, apoio ás familias deflatando IRPF. Que fixeron vostedes? Por suposto, acompañar o goberno socialista e votar en contra. Sí, falaron moito de Netanyahu, do felices que están os cubanos coa súa dictadura, do felices que eran os venezolanos antes da invasión, todo iso, pero ao final votaron que non. Como sempre, fixeron o que mellor saben facer, señora Pontón, votar que non e agachar as orellas, o de sempre, tan bravos aquí e tan mansiños en Madrid. E agora o seu aliado Pedro Sánchez decide, sin consultar ninguna comunidade autónoma, poñer un escudo social, que decía o señor Besteiro repetindo a letanía que lle mandaron repetir. Vale, pois moi ben, pois casi 2/3 partes vanse pagar con ingresos dos galegos, que en teoría viñan aquí para soster servizos públicos, que non digo que non houbera que facelo, pero había que consultar. Vaya independentistas son vostedes, que non deixaron nada por iso. E ao final xa unha parte importante das medidas de urxencia que hai que tomar xa supoño que se aprobarán, xa se estamos pagando os galegos, esa coherente co seu nacionalismo, poña eso en valor como mínimo. E despois vayamos ao resto que hai que facer. Xa nos pusemos a traballar, hai 2 semanas xa analizamos en Consello da Xunta de Galicia os primeiros impactos. Fomos a primeira comunidade autónoma en falar cos clústeres para ver que medidas hai que facer e xa lle anuncio que no seguinte Consello da Xunta de Galicia levaremos un plan de máis de 150 millóns de euros para atender os sectores, especialmente os sectores industriais que crean emprego, que peor están pasando, para sumalo a ese escudo social que pagan os galegos para que a xente o pase un pouco menos mal. Agora na réplica voulle explicar no tempo que teño, moi breve, unhas pinceladas de en que consiste. Xa sei que dá igual, vostedes van facelo de sempre, sin coñecelo, descalificalo, decir que non e intentar tiralo. O seu non por sistema. Xa lle digo que menos mal que aquí hai estabilidade, sentidiño, e por moito ruido que haxa, os galegos saben que non lles imos fallar. Mais nada e moitas gracias. Gracias. Réplica, señora Pontón. Señor bulo presidente, unha mentira repetida 1000 veces sigue sendo unha mentira. O BNG condena todas as guerras e todos os ataques á soberanía de outros países, incluída a de Ucrania. Veremos hoxe, señorías do Partido Popular, veremos hoxe si condenan ou non a invasión de Irak e se poñen do lado correcto da historia ou siguen sempre do lado equivocado nesa foto fixa das Azores. Veremos hoxe que fan, señorías, tamén veremos que votan nas medidas que hoxe trae a este Parlamento o BNG. Mire, eu, señor Rueda, o escapismo de hoxe creo que xa é algo, bueno, que nos ten acostumbrados, pero é que cada vez vai a máis. Eu pregúntolle polas medidas que vai a tomar para poder axudar as familias, para poder axudar os gandeiros, para poder axudar a xente do mar, e vostede fálame de ETA, que leva unha década desaparecida. Señor Rueda, por favor, parece que a botan de menos. Parece que a botan de menos, señorías do Partido Popular. E é unha magua, porque o que nos tiña vostede que responder, señor Rueda, é que vai facer. O Partido Popular, cando o señor Sánchez anunciou as medidas, dixo que llas copiaran. Agora parece que non lle gustan. E tamén, pois o señor Rueda tamén nos acaba de aclarar algo que está moi ben, non? Ao señor Rueda só lle gustan os agasallos fiscais que lle fan os máis ricos. Esas son as únicas rebaixas fiscais que lle gustan ao señor Rueda. E ante a situación que teñen, o que nos di é que para a semana que ven. Mire, señor Rueda, en momentos críticos é cando se ve se un goberno está á altura e se é capaz de axudar as familias. E as familias deste país non poden seguir agardándose. Fíxese, o goberno de Cataluña aprobou 400 millóns en axudas para mitigar o impacto da guerra. O goberno vasco activou un escudo industrial de 1.047 millóns de euros para facer fronte ao conflito do Oriente Medio. O goberno de Murcia contemplou 877 millóns de euros en axudas, xa o fixo a mediados de marzo. E vostede dinos a ver a semana que ven se activa 140 millóns de euros que non vai a chegar absolutamente para nada. Mire, señor Rueda, vostede non está nin se lle espera. Chega sempre tarde, ven aquí arrastrando os pés e o máis grave, deixando na estacada as familias deste país, os sectores productivos que están pasando por unha situación máis difícil que lle complica moito máis esta guerra que se está producindo en Oriente Medio e que o seu partido apoia e xustifica. Eu o que lle pido é que por unha vez, señor Rueda, estea á altura do seu cargo e que se aproben medidas. E si mire, si non ten idea, se aínda se están pensando, ten un paquete que hoxe traemos a este debate no Parlamento galego que pode apoiar e poñer en marcha, porque isto será bon para o país. Copia, señor Rueda, porque non nos preocupa, será bo para os galegos e as galegas. E, sobre todo, deixe de arrastrar os pés e pense que vostede é presidente da Xunta de Galiza e que ten que estar á altura dun momento tan difícil como este. Gracias. Peche da pregunta, señor presidente. Bulo presidente, señora Pontón, eu que fago? Me victimizo, me ofendo como fai vostede, digo que me falta o respeto. Non vale a pena, sinceramente. Como lle doe o de Bildu, cada vez que llo decimos? Sí, no, que va. Como lle doe? Mire, o que máis lle doe é a verdade. E vostedes, igual que son incapaces de condenar a dictadura comunista, de condenar a dictadura venezolana, de ser amigos do Partido Comunista de Vietnam, foron incapaces, sí, ríase moito. Bueno, vostede non, os seus xefes, os que mandan. Vostede non o sei. Ah, bueno, os que mandan, os que mandan. Os que mandan. Os que deciden. Vostedes foron incapaces, e quedará para a historia este Parlamento, de condenar a Rusia pola invasión de Ucrania. E isto é o que hai, señora Pontón. E isto é o que hai. E siguen sin entender nada. Ese nacionalismo excluinte, ese nacionalismo de non, dita sentencia outra vez. A ver que fan. Respecto a nosas propostas. Se non as apoian, por suposto, estaremos equivocados e non temos dereito nin a respirar, porque solo vostedes teñen razón. E así levan moitísimo tempo. O totalitarismo é eso. Se non están de acordo comigo, é que están equivocados. Non hai ningunha posibilidade de que nós podamos tamén ter razón ou algo de razón. E así lles vai. Mire, señora Pontón, sabe que cando todo isto que está pasando, señora Rodil, non se poña tan nerviosa, déxeme falar. Sabe que pasa? Que este tipo de situacións lles poñen todavía máis en evidencia e destapan máis as vergonzas. Esa dependencia enerxética que está subindo tantos precios contra a que hai que reaccionar é a que vostedes queren para Galicia, opoñéndose a calquer proxecto. Esa pobreza, esa Galicia gris, esa Galicia do non, que quere o nacionalismo, se ve claramente cando chega un conflicto. Esa potencia que queremos dar a Galicia, esa suficiencia de recursos para non depender destes impactos é pola que traballa e traballará o Partido Popular e estou de acordo que está de acordo a maioría do pobo galego. E mentras seguimos traballando. Resulta que as medidas que presentou o Partido Socialista, que, insisto, pagamos os galegos, non lle escoitei unha sola palabra sobre eso. Poño en valor, señora Pontón, que son máis de 120 millóns de euros que van directamente a axudar as persoas. Primeira aportación que fan os orzamentos da Xunta de Galicia, que son os orzamentos de todos os galegos. Resulta que esas medidas son as mesmas que presentou o Partido Popular no Senado. Entonces, por que non as apoyaron, señora Pontón, nese momento, e as van a apoiar ahora? Polo de sempre, por esa bravura que teñen aquí e que non teñen en Madrid. Ali sí, buana, o puto amo. E isto é o Bloque Nacionalista Galego. E isto é. E mentras, mire, eu xa sei, señora Pontón, di vostede que imos presentar as medidas e que antes xa estuvimos falando e queremos que sexan efectivas. Xa sei que cando non se gobernou na vida, como é o caso de vostede, en 3 décadas que leva aí sentada, é moi fácil propoñer medidas o tuntún. Total, non vai ter que manexar o orzamento e se cree que o orzamento é inesgotable, se pode manexar como sexa e dá todo igual. Pero nós temos a responsabilidade de gobernar e de falar coa xente e de escoitala, porque non estamos na verdade absoluta. E por eso eses 150 millóns, que por certo, que tomen outros empresarios, resulta que axudar as empresas que crean postos de traballo e riqueza é axudar os máis ricos. E é o que acaba de decir vostede, sí, que non o merecen en absoluto. Teño aquí apuntado, non vale a pena nin lelo, pero bueno, os insultos de sempre aos empresarios. Intentar que as empresas que ahora mesmo están comerciando con Oriente Medio, que o están pasando francamente mal, que supoñen decenas de miles de postos de traballo en Galicia, intentar que o pasen un pouco mellor, eso non vale de nada. Por eso, mire, todas esas, o que non pasen tan mal, porque o pasan mal os seus traballadores, que non son enemigos de ninguén, señora Pontón, ese é o nacionalismo, enemigos, calquera que crea riqueza que non está na Galicia pobre e gris que vostedes queren, é un enemigo para o BNG. A xente ten que sabelo as veces que faga falta, señora Pontón, as veces que faga falta. Mire, imos axudarlles, e remato xa, señor presidente, imos axudarlles con circulante, porque necesitan ahora mesmo, con crédito rápido, en 10 días se lles vai a responder, porque o están pedindo as empresas que comercian con esa zona especialmente. Por suposto, o sector primario, acelerando todas as axudas, aqueles que faceron grandes investimentos, que fixeron, perdón, grandes investimentos e que ahora necesitan ese apoio económico. Tamén o sector marítimo, daremos axudas importantes. Por suposto, adiantaremos as PNCs e as risgas e o que faga falta a xente que este pasando mal. Daremos axudas compensatorias ao transporte pola subida do fuel, o transporte que se lle faga a Xunta de Galicia. Faremos todo aquilo que sexa necesario dentro das posibilidades orzamentarias. Prometer por prometer non vale de nada. E unha última diferencia, señora Pontón. Mire, eu podo vir aquí a criticar a quen sexa si creo que ataca os intereses de Galicia. E isto é moi importante porque condiciona moitos discursos. Si Trump está facendo disparates, como creo que está facendo bastantes disparates, hai que decilo. Se a Unión Europea ten que reaccionar máis do que está reaccionando, hai que decilo. Se o réximen de Irán é un réximen dictatorial que desprecia os homosexuais, as mulleres, é un réximen terrorista, hai que decilo tamén, señora Pontón. Hai que decilo. Remate. Hai que decilo. Sabe cal é o problema? Que eu Eu podo dicilo sin ningún problema, porque teño a liberdade do apoio da xente. E defendo a Galicia. Vostede si critica Remate. un minuto a dictadora, a calquera dictadura comunista das que lle gustan os seus verdadeiros Remate, xefes do PG, remate, por favor. Vostede non dura aí nin 5 minutos, aínda o tempo que leve, e mire que leva tempo. Mais nada e moitas grazas. Gracias. Continuamos coa orden do día. Proposicións, perdón, do non de lei, neste caso do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa do señor Brais Rúa Nova Vilas Boas, sobre as accións que debe impulsar o Goberno galego ante as ameazas que supón para o tecido productivo galego a guerra dos Estados Unidos e Israel contra Irán. Hai unha autoemenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Para formulala ten a palabra o señor Brais Ruanova. Moitas grazas, presidente. Entendemos que os feitos son menos importantes que os anuncios, por iso o Goberno marcha cando vamos a debatir 10 medidas para a cidadanía. Si quere intervir, veña aquí, señora deputada. Hai dúas cuestións que foron bastante relevantes da intervención do presidente Rueda. A primeira é que solo fixo anuncios e se as galegas coméramos de anuncios estaríamos máis que servidas, porque é o único que sabe facer o goberno galego. O segundo é que en máis de 6 minutos de intervención do presidente, do xefe do Executivo dun país como Galiza, foi incapaz de condenar unha guerra ilegal en Oriente Medio. Lamentable, lamentable dun Partido Popular tirado ao monte. Lamentable. E eu quero comezar a intervención aproveitando un pouco o carácter técnico e falar de que no mundo da industria e no mundo da seguridade hai un principio que se chama o da redundancia. A redundancia é un principio que nos di que cando hai un sistema principal se crea como un sistema paralelo para garantir a seguridade e o bo funcionamento dese sistema principal. Por poñer un exemplo, si estamos operando unha máquina e o sistema de protección principal falla, o sistema de seguridade redundante entra en acción e garante que esa máquina poida ser operada de xeito seguro por calqueira persoa. O problema sería que a redundancia pasara a ocupar un primeiro plano no que ten a ver coa xestión dunha planta, un equipo directivo dunha empresa redundante que somente actúe cando o equipo directivo principal falle ou non este, é un xeito moi pouco óptimo de levar unha empresa. Estou seguro de que as deputadas e deputados que estamos nesta Cámara, se esa empresa fora nosa, estaríamos exixindo responsabilidades a ese equipo directivo fake. Pero é que precisamente isto é o que está pasando neste momento en Galiza. Estamos ante un goberno galego fake, un goberno galego redundante que prefire que ante un momento de crise e de alarma social as decisións sobre o que nos afecta en Galiza as tomen outros. E a alarma social xorde porque hai unha verdade moi incómoda que o goberno do Partido Popular se nega a aceptar. Hai unha verdade moi incómoda e é que as guerras imperialistas non se libran só no Líbano ou en Gaza. As guerras imperialistas acábanas librando as familias e os fogares galegos, as nosas empresas, as nosas mariscadoras e pescadores e o noso campo. Mentres os bombardeos continúan feitos polos estados terroristas de Israel e dos Estados Unidos asolagando Gaza e o Líbano, os prezos do combustible, da luz e das materias primas se disparan. E mentres tanto, o goberno redundante da Galiza segue caladiño ante unha crise que parece que non vai con nós. Pero, por desgraza, esta crise, señorías, tamén é nosa. Esta crise é das familias que ven como a cesta da compra se encarece semana tras semana. Esta crise é das pemes galegas e das autónomas que non poden asumir os sobrecustos do combustible. Esta crise é das persoas pensionistas que ven como o seu poder adquisitivo unha nova vez se ve minguado. Esta crise é dos nosos pescadores, das nosas transportistas, dos nosos gandeiros e gandeiras cuxos custos de producción se disparan. E ante isto, que fai o goberno do Partido Popular? Primeiro, silencio, logo inacción e unha deixadez absoluta de funcións. Mentres outros territorios, como Euskadi, moven ficha, o goberno da Galiza ponse de perfil. E, mentres tanto, as maiorías sociais deste país acaban pagando os pratos rotos dunha guerra que non provocaron, pero que o goberno do Partido Popular aplaude. Por iso hoxe, señorías, o Bloque Nacionalista Galego presenta ante este Parlamento unha proposta clara, concreta e urxente, un escudo social propio, o escudo social galego. Un escudo que non é un desexo nin unha declaración de intencións, é un plan de 10 medidas concretas, urxentes e aplicables de maneira inmediata para protexer as persoas e tamén ao tecido productivo fronte ás graves consecuencias económicas desta guerra ilegal. En primeiro lugar, poñendo as persoas no centro das decisións, asumindo as competencias que ten o goberno galego e marcándonos como obxectivo protexer a quen é máis vulnerable, duplicando o complemento autonómico para as pensións non contributivas, poñendo en marcha un bono de transporte social que faga da mobilidade un dereito e non un luxo, extremando o papel da Comisión Galega de Competencia para non permitir que esta crise sexa unha excusa para o enriquecemento ilícito duns poucos a conta do sufrimento de moitas familias. En segundo lugar, desenvolver as competencias plenas que temos neste país no que ten a ver co plantexamento económico industrial, poñendo aqueles organismos que ten a Administración galega, como IGAPE, por exemplo, a protexer o noso tecido productivo, prestando atención a tres cuestións esenciais. En primeiro lugar, protexer aos sectores máis expostos á subida dos combustibles, ao transporte, á pesca, especialmente á frota artesanal e ao sector mexilloeiro, ao sector agrogandeiro, que son sectores estratéxicos para a nosa economía. En segundo lugar, protexendo a ese 99% do tecido empresarial galego que son as PEMES e as persoas autónomas a través de liñas de apoio específicas e reforzando as xa existentes como o Reaval. Nun momento de incremento de custos loxísticos e de incerteza nas cadeas de suministro, hai que poñer en marcha un fondo de garantías loxísticas que tamén atenda aos sobrecustos derivados de fretes cos que non contaban ou da almacenaxe de produtos industriais, así como levar a cabo o levantamento das peaxes que son titularidade, das peaxes das autoestradas que son titularidade do goberno galego. En último lugar, como as políticas públicas non se fan nos despachos, se fan escoitando a quen as vive, vemos fundamental colaborar cos concellos, especialmente con aqueles máis pequenos, porque son os que van a asumir o sobrecusto na prestación de servizos tan básicos como o lixo ou como a auga. Se queremos uns servizos públicos de calidade, temos que financialos e por iso propoñemos mobilizar un fondo extraordinario que apoie a estes concellos para garantir que ningún galego e ningunha galega quede atrás nesta crise, independientemente do concello no que viva. Estas 10 medidas, señorías, non son un catálogo de boas intencións, son unha folla de ruta clara. Teñen tres características fundamentais. En primeiro lugar, que son urxentes, porque cada día de inacción da Xunta é un día máis de incerteza para milleiros de familias e de empresas. Son viables, porque non requiren de reformas legislativas, só requiren vontade política, orzamentos propios e competencias. En terceiro lugar, porque son xustas. Non se trata de rescatar bancos, trátase de poñer no centro as persoas, as clases populares e os sectores productivos estratéxicos deste país. E nos preguntámonos por que o Partido Popular se nega a actuar. Por que o Partido Popular anuncia, anuncia e anuncia cando apretamos dende o Bloque Nacionalista Galego, pero se nega a actuar? Non é por falta de competencias, teñen as competencias para poñer en marcha hoxe mesmo estas 10 medidas que pon en riba da mesa o BNG. Non é por falta de recursos. Cada oportunidade que teñen nos lembran que Galiza ten orzamentos propios, movilícenos para protexer a cidadanía deste país. A inacción do Partido Popular só ten unha lectura, e é que é unha inacción ideolóxica. A concepción da política priorizando os intereses duns poucos sobre os dereitos das clases populares e das maiorías sociais. Xa non vale a excusa de que ten que ser o Estado quen tutele solucións para este país. Quen ten as competencias en servizos sociais? O Partido Popular. Quen decide sobre as peaxes das autoestradas galegas? O Partido Popular. Quen pode activar liñas de crédito específicas no IGAPE? O Partido Popular. Quen pode financiar os concellos? O goberno do Partido Popular. As competencias están, señorías, o único que lles falta é vontade política para gobernar. Por iso hoxe o Bloque Nacionalista Galego non só presenta aquí unha proposta que, como digo, é amplia, concreta e urxente. Presenta unha necesidade para este país. Necesitamos que o goberno galego deixe de pospoñer as súas funcións de goberno, de mirar para outro lado, e exiximos que active xa este escudo social galego. Porque Galiza merece un goberno á altura das circunstancias. Un goberno que anticipe as crises, non que acabe chegando tarde. Un goberno que defenda os intereses deste país e que non se limite a xestionar a resignación que nos queda. Por iso, chamamos a todos os grupos parlamentarios a apoiar esta iniciativa que, como digo, poñe por diante a defensa das maiorías sociais galegas, porque o que temos que facer é demostrarlle á cidadanía que cando a crise chama á porta, Galiza sabe responder. Moito obrigado. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señora Iglesias. Grazas, presidente. Bos días a todos e a todas. Señorías, hai momentos na política na que non vale agocharse detrás de palabras valeiras, non vale manter posturas equidistantes. O que vale é situarse do lado correcto da historia. É o momento de manter principios, de manter valores, manter e defender o Estado de Dereito internacional e loitar porque non se impoña a lei da selva. Este é un deles, porque estamos falando dunha guerra, estamos falando dunha guerra ilegal, dunha guerra que mata civís, que mata nenos e a nenas, desestabiliza o mundo enteiro, que volve a poñer en cuestión algo que custou moito décadas construir tras a Segunda Guerra Mundial, o respeto ao dereito internacional. E hai que dicilo alto e claro, non á guerra, sempre non á guerra, sen matices, sen ambigüedades, sen equidistancias inexplicables, señorías. Mentras uns falamos claros, outros non. Porque o Partido Popular decidiu situarse nun terreo moi perigoso, o da ambigüedade calculada. Ambigüedade que lle vai pasar factura, porque os galegos e as galegas, con valores, con principios, están en contra dunha guerra ilegal. Mentres, os líderes europeos aplauden e seguen o liderazgo de Pedro Sánchez, máis que lles pesen, porque está condenando unha guerra ilegal sen matices. O PP instalado na ambigüedade. E iso, señorías, non é neutralidade, é escoller bando sin dicilo, é mirar para outro lado cando se vulnera o dereito internacional. E iso é profundamente irresponsable en política. E o máis preocupante é que esa mesma posición do Partido Popular liderado por ese líder denostado é o que se produce aquí no Partido Popular de Galicia, potenciándose cada vez esa ala máis dura do partido, sen despeinarse, incomprensible. Hasta teñen tentáculos para formar a mobilidade forzosa dun magistrado no Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Frente a iso, o Partido Socialista de Galicia non dubida, nunca dubidou en ningún conflito, nin o de Ucraína, nin o xenocidio de Gaza, nin o que se está cometendo no Líbano, nin en condenar a guerra ilegal do Oriente Medio. Dixémolo sempre, volvo dicilo hoxe, non a guerra, si a paz, si a diplomacia, si ao dereito internacional. Pero nós non quedamos só en palabras, porque gobernar é actuar con medidas concretas. Hoxe o presidente Pedro Sánchez está dando a cara no Congreso dos Diputados. Está falando alto claro contra unha guerra ilegal que mata inocentes e que xa está afectando os galegos e as galegas, afectando a pesca, ao agro, a agricultura, a subida do combustible dos consumidores, a cesta da compra dos galegos e as galegas. E, mentres tanto, Temos que aguantar declaracións do señor Rueda, na miña opinión, moi ruíns e fora deste texto, que criticaba, non, esa baixada de impostos que aparte se pediu polo Partido Popular en España, baixada de impostos da enerxía, dos combustibles, do IVE, e que aprobou o Goberno de España con 5.000 millóns de euros que se van mobilizar e 80 medidas, e dicía que realmente pois afectaba e criticaba esos 120 millóns que tiñan que aportar os galegos e as galegas. Realmente son unhas declaracións absolutamente ruíns cando están axudando os galegos e as galegas ante a subida do prezo. Eu pregúntome quen asesorou o señor Rueda para facer estas declaracións cheas de cinismo e de falta de sensibilidade. Porque eu digo que se queren financiar a sanidade, a educación, os servicios sociais, o agro, a pesca, deixen de facer agasallos fiscais que teñen un impacto nos orzamentos de 2026 que deberán de ingresar nas arcas públicas de 797 millóns de euros, 797 millóns de euros, e xa nos tirou a airez das orellas por esa irresponsabilidade fiscal. Ou deixen de bonificar o imposto de patrimonio que pagan, que teñen un patrimonio neto de máis de 1 millón de euros aquí en Galicia. Fagan o seu traballo e deixen de facer agasallos fiscais os máis ricos deste país, ou acepten 587 millóns de euros que se poñen enriba da mesa do sistema de financiamento polo Goberno de España, ou acepten a quita de 4.000 millóns de euros que se ofrece polo Goberno de España para mellorar a solvencia financeira de Galicia. Confrontación e perxuizo directo aos galegos e ás galegas. Hipocresía de libro. Mentres, evidentemente, o Goberno de España xa tomou decisións de calado, como dixen, aprobouse o pasado 20 de marzo no Consello Extraordinario de Ministros e Ministras un paquete integral para responder á crise ante a guerra ilegal de Oriente Medio con máis de 5.000 millóns de euros que se van mobilizar e 80 medidas. Estamos falando de medidas da enerxía, medidas para limitar a subida dos prezos, da enerxía, dos combustibles, medidas de emprego, empresas, liñas de financiamento e liquidez para as empresas no ICO, medidas tipo ERTE para evitar despedimentos, protección ás familias, conxelación de alugueiros, contención do impacto de inflación, descontos extraordinarios no bono social térmico, ese que eliminou o complemento autonómico a Xunta de Galicia, prohibición de cortar suministros de agua e enerxía a familias vulnerables ata finais de 2026 e medidas fiscais que se pedían o IVA reducido do 10% para electricidade, gas, biomasa, carburantes, imposto especial de electricidade, imposto de hidrocarburos e potenciación das enerxías renovables por parte do Goberno de España. Por qué? Porque nos dá autonomía enerxética, fai que no noso país o impacto desta guerra polo petróleo sexa moito menor que en outros países, en outros estados membros. Apoio ao campo, a pesca, o transporte, o gasóleo bonificado de 20 céntimos por litro, axudas a fertilizantes. Señorías, isto é facer política útil, isto é gobernar, é unha resposta inmediata, pero tamén de futuro. Agora, miremos para Galicia. Que está facendo o goberno galego? Cric, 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 silencio. O peor tamén, ruido sen contido, titulares, nota de prensa, anuncios e máis anuncios, como que anunciou hoxe o señor Rueda de cento, xa perdín a conta dese anuncio, 140 millóns de euros. Chega tarde, cando comunidades autónomas como Murcia, como Cataluña, xa mobilizaron plan de contingencia para responder contra unha guerra ilegal. Evidentemente, está chegando tarde e fagan un plan galego complementario ás medidas estatais que responda á realidade galega, o noso agro, o sector gandeiro, o sector da pesca, os sectores e as persoas máis vulnerables nesta crise dunha guerra ilegal. Xa remato, evidentemente, máis cómodo facer oposición ao goberno de España, todo culpa do malvado Pedro Sánchez, que asumir responsabilidades propias. Evidentemente que é máis doado, non?, que gobernar. Practican política de inacción, de brazos caídos, políticas de non facer. O Partido Popular exixe ao goberno de España todo, pero en Galicia non se exixe nada a si mesmo e chegan tarde sempre con anuncios e máis anuncios. Ao mesmo tempo dubidan ante unha guerra ilegal, pero critican a quen actúa. Señorías, nun mundo inestable, nun momento doloroso, ante unha guerra cruenta e ilegal que está matando a civís e matando a nenos e a nenas, a cidadanía precisa certezas, precisa paz. E hoxe hai dúas formas de facer política, moi simple. Estar á altura e ser valentes ou mirar. para outro lado. O Partido Socialista de Galicia escolle estar á altura apoiando un plan integral de máis de 5.000 millóns de euros con medidas fiscais, sociais, económicas para axudar os sectores e as persoas máis afectadas. As socialistas de Galicia escollemos estar á altura defendendo a paz, protexendo a xente. Outros nin condenan con claridade unha guerra ilegal, nin actúa onde gobernan e onde teñen competencias. E Galicia, señorías, merece máis que todo iso. Moitas grazas. Gracias. Saudamos aos alumnos dos ciclos formativos de a Fundación de A Coruña, que hoxe visitan o Parlamento, e desexámoslle unha boa estancia. E agora continuamos co debate. Por o Grupo Parlamentario Popular ten a palabra a señora Sanz. Ben, moitas grazas, presidente. Moi bo día, señorías. Moi bo día a todos os alumnos. Esperemos que disfrutedes a vosa estancia na casa de todos os galegos que é o Parlamento de Galicia. Ben, durante estas semanas, o sanchismo e os seus socios envolvéronse na bandeira do non á guerra, amosando sen disimulo que estamos ante unha estrategia electoral baixo un eslogan populista, falso e manipulador. Ao longo destes días, Sánchez dedicou máis tempo aos eslogans que ás solucións e intentou dividir, como outras veces, a este país, en lugar de traballar en protexer aos cidadáns das consecuencias da guerra. Eu dígollo alto e claro, señor Ranova e señora Iglesias, o Partido Popular non está a favor a guerra, non a guerra, así que ambigüedade ningunha. Pero con todo o obxectivo era disimular unha realidade evidente, porque desde que a esquerda goberna, a xente vive peor, a xente vive máis afogada e a xente está máis desesperanzada. É unha realidade que as familias cada vez lles custa máis chegar a fin de mes. Inflación acumulada sobre bens esenciais como alimentos. Encarecemento da vivenda e da enerxía. Estancamento da productividade ou aumento da presión fiscal sobre o traballo están erosionando de xeito continuado a renda dispoñible de millóns de fogares. Os bons resultados a nivel macroeconómico, o crecemento agregado da economía non se traduciu na mellora do benestar nin nos petos dos españois. España crece nas estatísticas, pero non na renda dos cidadáns. E a esquerda aplica unha política fiscal que usa a inflación como instrumento recaudatorio, castigando especialmente a quen traballa, a quen aforra, a quen emprende ou a que sostén co seu esforzo as súas familias. E a este deterioro previo se une agora un novo factor de risco, que é a inestabilidade internacional derivada da guerra en Irán. Desde o mesmo día que estalou o conflito en Irán, o goberno galego traballou arreo mantendo contacto permanente cos sectores afectados e planificando accións para paliar os efectos negativos que esta guerra en Oriente Medio ten para as galegas e os galegos. Lamentablemente non podemos dicir o mesmo do goberno de Sánchez, que tras menosprezar o plan de choque proposto polo Partido Popular, acopou copiándonos 22 días despois de que estalase o conflicto moitas das medidas que nos propoñemos. Iso sí, tras un bochornoso espectáculo no seo do seu Consello de Ministros o pasado venres. Tras unha posta en escena esperpéntica que deixou claro, unha vez máis, que as decisións que se adoptan en Madrid son froito da chantaxe e da improvisación do último minuto e que temos un país sen goberno. Ben, un plan de choque necesario e esperado, pero que chega tarde e que é manifestamente insuficiente, porque, por exemplo, se se hubiese reducido de xeito inmediato o IVE dos combustibles, non levaríamos pagando o diésel durante todo este tempo casi a 2 euros ou máis de 2 euros o litro. Claro que tampouco Sánchez teríase aproveitado da guerra que tanto critica, pero que utiliza para facer caixa, porque, por exemplo, só a suba dos combustibles pola guerra de Irán eleva a recadación en máis de 100 millóns de euros a mes. Esa é a única política económica deste goberno, recadar máis a costa do que sexa e a costa de quen sexa. E tamén ter a dubidosa honra de ser os últimos en tomar medidas entre todos os países da Unión Europea. E por si fora pouco, pois aplican esa máxima de Moncloa invita, Galicia paga. Porque as medidas anunciadas por Sánchez se adoptaron sen ningún tipo de diálogo coas comunidades autónomas, a pesar de que terán un impacto directo nas arcas autonómicas por afectar a varios impostos cedidos. Sexamos claros cos galegos. Galicia chegará a máis de 120 millóns de euros durante este período, 40,2 millóns de euros a mes, para financiar as rebaixas fiscais fronte á crise enerxética. Porque Sánchez decide baixar o IVE cando o IVE é un imposto cedido nun 50% á comunidade autónoma. Ou porque Sánchez decide baixar os impostos especiais cando o 58% están cedidos á comunidade autónoma. Polo menos teñan a valentía de non apropiarse e valorar o esforzo dos galegos, porque non son cartos de Sánchez, señora Iglesias, son cartos os impostos dos galegos e das galegas. Pero visto que o Goberno de España non fixo os seus deberes e as medidas son insuficientes, o Goberno galego, como ven de anunciar o presidente, impulsará un plan de apoio propio, específico e complementario para facer fronte á situación. A Xunta mobilizará 150 millóns de euros adicionais o próximo luns e que se suman aos estos 120 millóns de euros que xa chegamos polas medidas aprobadas polo Goberno. Millóns de euros, 150 millóns de euros que irán aos sectores industriais que referentemente que xeran emprego, facilitar circulante ás empresas que traballan na zona, resolución de peticións en 10 días, axudas coa máxima celeridade en sector primario, agrícola e marítimo e tamén resolución con urxencia das axudas de inclusión social. Pero en calquera caso, temos que decir alto e claro que o plan estatal de medidas é insuficiente. Botamos en falta, por exemplo, e non oí a ninguno dos voceiros que me precederon no uso da palabra, a necesaria deflactación da tarifa do IRPF nos seus tramos medios e baixos, que corrixa o perverso efecto que a inflación está tendo neste tipo de rendas. E botamos en falta, por exemplo, a deflactación da tarifa do botamos en falta, por exemplo, medidas que afectan a Galicia, que son especialmente importantes, como pode ser, sobre todo para o sector primario, a cuestión crucial da baixada do IVA dos alimentos, a rebaixa do IVA de peixe, do IVA da carne e do IVA das conservas. En as numerosas ocasións en que o Partido Popular defendeu esta demanda, vostedes votaron contradictoriamente. Algunhas veces votaron a favor, outras veces votaron en contra e outras se abstiveron. O que amosa que non teñen ningún criterio, pero sobre todo que non teñen ningunha vontade de cumprir. Nós sí, reclamamos a rebaixa do IVA do peixe, das conservas e da carne para apoiar os sectores productivos e para apoiar as familias na súa cesta da compra, cada vez máis inalcanzable. As medidas estatais son insuficientes, pero non porque o digamos nós. É que o que trasladan os propios sectores. Eu vou poñer só algún exemplo porque non teño tempo. Que din os transportistas? Pois califican as medidas de moi decepcionantes, tardías e claramente insuficientes. Que din os agricultores ou gandeiros? Pois que non están á altura da gravidade da situación e reivindican medidas como rebaixa fiscal en insumos crave ou rebaixa do IVA dos produtos agrarios. O que din as asociacións de autónomos? Pois que non serán suficientes e que requerirán de medidas adicionais. En definitiva, medidas sí, pero con negociación coas comunidades e cos sectores e con maior ambición. E agora o BNG demanda un escudo social contra a crise. Cal tería sido o maior escudo social? Pois que Ana Pontón non apoiase a Pedro Sánchez como presidente de goberno. O cal tería sido o mellor escudo social? Pois que o nacionalismo galego non se pregue votación tras votación aos intereses do sanchismo e do socialismo en Madrid, como fixeron, por exemplo, a semana pasada, que non apoiaron unha iniciativa no Senado de axuda ás familias ante esta situación. Que incoherencia. Aquí piden e ali calan. En calquera caso, bueno, por outra banda, tampouco ten sentido que o BNG pida aquí unha mesa de avaliación da crise, posto que esa mesa xa se reuniu o pasado 10 de marzo e incluso se convocou antes de que vostedes registrasen esta iniciativa. Esa interlocución do Goberno galego cos sectores non se limita á convocatoria desta mesa, senón que é permanente coas máis de 600 empresas que operan na zona e coa antena do IGAP en Dubai, o que permite analizar repercusións sobre aspectos clave como costes logísticos, costes enerxéticos ou a estabilidade das cadeas de suministros. Ben, remato xa con tres ideas. Primeiro, Galicia xa está concedendo 120 millóns de euros en apoios para paliar os efectos da crise a través dos impostos que deixamos de recadar. Segundo, o propio presidente ve, vista a insuficiencia das axudas estatais, ven de anunciar un plan autonómico para apoiar o tecido económico e non teñan ningunha dúbida de que o goberno de Alfonso Rueda estará á altura. Terceiro, en contraste co Executivo Central, que utiliza a inflación como instrumento de recaudación e a avaricia fiscal, a asfixia fiscal como forma de goberno. Gracias a Sánchez e aos seus socios, entre os que están as señorías do BNG, cada día se están empobrecendo máis os cidadáns, os autónomos, as empresas e os traballadores deste país. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Grupo autor da proposición non de lei, señor Brais Ruanova. Moitas grazas, presidente. Saudar tamén os alumnos e alumnas que marchan do debate. Benvidas e benvidos ao Parlamento. Gustaríame intentar resumir a intervención que acaba de facer o Partido Popular aquí con cinco palabras. Medidas sí, pero non así. Eso é o que nos acaba de dicir a señora Sanz en a súa intervención. E nós por primeira vez coincidimos co Partido Popular. Coincidimos moitísimo nunha afirmación que fixo. Estamos nun país sen goberno. De verdade, estamos nun país sen goberno. Galiza neste momento deixou as súas funcións de goberno e se dedicou exclusivamente aos anuncios. Benvido tamén, por certo, ao goberno ao final deste debate. E vexo moi preocupado o Partido Popular agora cos impostos que deixa de recadar Galiza. Non o miraba tan preocupado o Partido Popular cando o Bloque Nacionalista Galego traía aquí iniciativas que iban no sentido de ter nos as chaves dos nosos cartos recadando todos os impostos. Se cadra deberían tamén de mirar cales son as súas derivadas neste sentido. Fala do transporte, de que se queixan moito das iniciativas que hai postas enriba da mesa e non é verdade que consideramos que son insuficientes. O goberno galego ten capacidade para actuar sobre estes sectores económicos, levanten as peaxes que son titularidade da Xunta de Galiza, dirixan os recursos que ten o IGAPE no lugar de nunha chuvia de subvencións, diríxanos cara aos sectores que están sufrindo esta crise importante, porque falamos de datos. Datos que, por certo, bailaron dende a intervención do presidente ata a súa intervención, porque falaban de 120 millóns de compromiso, de 140 millóns, sumados a 150 millóns. A verdade é que non nos quedou claro, faremos como con todo e teremos que esperar as notas de prensa do goberno galego para enterarnos de que é realmente o que está facendo. Pero voulle dar outro dato. 120 millóns de euros comprometidos polo goberno galego. Sabe cal é o compromiso do goberno galego coa industria militar neste momento? 900 millóns de euros. Está moi ben vir aquí a dicir non a guerra para todo, pero o seu goberno está comprometendo 900 millóns de euros das galegas e dos galegos en industria militar. Que é máis importante para este país? Protexer os nosos sectores productivos ou seguir alimentando o monstro que forman ese binomio Israel, Estados Unidos e OTAN? Propoñen máis de 100 medidas, eu sinceramente, como sexan como as medidas do Plan Director da Automoción e sexan e teñan a mesma efectividade, a verdade é que é para botarnos para chorar, señora Sanz, de verdade. Falou de que esa mesa de negociación da que nos propoñemos na nosa iniciativa xa se reuniu. Realmente aí falaban dun informe que o BNG pediu polo artigo 9 no momento no que coñecemos da existencia dese informe e aínda non nos chegou. Se cadra, o goberno galego ten un problema bastante importante co que ten a ver con darnos información e con prestar documentación ás deputadas e deputados desta Cámara. As medidas que propoñemos dende o Bloque Nacionalista Galego son tres eixos claros e asumibles: protexer as persoas, protexer as empresas e dialogar cos concellos e cos sectores. Porque non falamos de números abstractos, falamos de empregos, de empresas que pechan, de familias que non chegan a fin de mes e de pensionistas que non se poden nin quentar, señorías. As guerras imperialistas, como a que hoxe asola Oriente Medio, sempre teñen dous campos de batalla, o das bombas e o das economías. E nós, por desgracia, non podemos deter os mísiles que lanzan o terrorismo de Israel e de Estados Unidos en Oriente Medio, pero sí podemos protexer as galegas e os galegos dos seus efectos. Esa é a responsabilidade dun goberno ausente. Esa é a obriga tamén do Poder Legislativo a través deste Parlamento. Esa é a proposta que trae aquí o Bloque Nacionalista Galego, un escudo social forte, inmediato e solidario. Porque cando a crise chama, Galiza non debe rendirse. Cando a crise chama, Galiza organízase, Galiza loita e Galiza coa proposta que trae aquí o BNG tamén gaña. Moito obrigado. Gracias. Pois rematado o debate sobre as proposicións non de lei, procedemos ás votacións, pechen as portas, por favor. Comenzamos votando a do Grupo Parlamentario Popular, iniciativa de doña Carmen María Pomar, sobre a demanda que a Xunta de Galicia debe dirixir ao Goberno Central para que amplíe o plazo de consulta pública previa na tramitación do futuro regulamento de cono, pero levouno o señor Fidalgo, teño entendido. Levouno o señor Fidalgo, non? Sí, vale, bueno. Bueno, entonces hai unha autoemenda de sustitución do Grupo Parlamentario Popular que é a que se somete á votación deste texto. Votamos. Presentes 71 máis 1, afirmativamente 39, non hai votos en contra e hai 33 abstencións. Perdón? Hai unha abstención? No. O sea, confundiuse, quería dicir non, no, quería dicir abstención. Saliuse. Bueno, pois entonces subimos un na abstención, que son 34, e baixamos un no de sí, que son 38. Vale, pois queda rexeitada. Grupo Parlamentario Popular, a seguinte, a través de... quen levou esta? Levou na Cristina Sanz? Noelia. Noelia López. Sobre a demanda que a Xunta de Galicia debe dirixir ao Goberno Central para que transpoña a Directiva Europea relativa ao réximen de franquía do IVE destinado ás pequenas empresas e ao colectivo de autónomos e autónomas. Hai dúas emendas, unha do Grupo Parlamentario Socialista e outra do Bloque Nacionalista Galego, que non se aceptan. Votamos. Presente 71 máis 1, afirmativamente 63, non hai votos en contra, hai 9 abstencións, polo tanto queda aprobada. Votamos a do Grupo Parlamentario Socialista, iniciativa de doña María del Carmen Rodríguez da Costa, sobre as medidas que debe tomar a Xunta de Galicia no referido á tramitación das axudas destinadas a paliar os danos nas explotacións agrarias, gandeiras e apícolas producidas polos incendios forestais do pasado verán. Hai unha autoemenda de adición de 2 puntos, 6 e 7, polo que o que se somete a votación é o texto resolutivo orixinario coa engádega destes dous puntos. Votamos. Presente 71 máis 1, afirmativamente 34, en contra 38, queda rexeitada. Votamos a do Grupo Parlamentario Socialista, iniciativa de doña Silvia Longueira, sobre as medidas que debe tomar a Xunta de Galicia para garantir unha maior eficacia do bono Concilia Familia. Non se presentaron emendas, votamos. Presente 71 máis 1, afirmativamente 34, en contra 38, queda rexeitada. Votamos agora a do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, que foi, eu creo que a defendeu o señor Rodil, sobre a proposta de resolución que se presente co fin de manifestar unha postura de condena da actual intervención militar de Estados Unidos e Israel en Irán e a favor da soberanía dos povos e do dereito internacional. Non se presentaron emendas, votamos. Sí, señora Rodil, para que quera a palabra. Denlle voz ao escano da... Si quixera solicitar eu mesma a separación do primeiro punto de condena expresa da guerra dos outros dous. Entón, a votación separada do primeiro punto de condena da guerra e o dous e o tres noutro bloque. Gracias. Eso está contemplado no regulamento, pódese facer. No, por eso está. Vamos a someter a votación en primeiro lugar, entón, o punto número 1. Votamos. Presente 71 máis 1, afirmativamente 34, en contra 38, polo tanto queda rexeitado este punto. Votamos agora o resto dos puntos. Votamos. Presente 70 máis 1, afirmativamente 23, en contra 47, hai unha abstención, polo tanto queda rexeitado. E por último, votamos o do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa do señor Brais Ruanova, sobre as accións que debe impulsar o Goberno galego ante as ameazas que supón para o tecido productivo galego a guerra de Estados Unidos e Israel contra Irán. Hai unha autoemenda que é de sustitución, polo tanto, é o texto que se vai a votar. Votamos. Presente 71 máis 1, afirmativamente 34, en contra 38, polo tanto queda rexeitado tamén esta proposición non de lei. Remataron aquí as votacións e continuamos coa orde do día, neste caso interpelacións. En primeiro lugar é a de doña Mercedes Queixas, do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, sobre a postura do Goberno galego ante a demanda de actualización da Lei de Normalización Lingüística de 1983. Para formular a interpelación ten a palabra a señora Mercedes Queixas. Obrigada, presidente. Teño que recoñecer o meu desacougo neste momento porque nunca pensei ter que volver ver na miña vida o Partido Popular defender un sí á guerra tan rotundo como o que acabo de ver aquí como deputada. É difícil comezar así esta intervención, recoñezo. Señor conselleiro de Lingua, moi bo día. Como esta é unha interpelación, eu vou comezar facéndolle unha pregunta persoal. Recorda vostede como era en 1983? Seguro que sí, con un pequeno exercicio rápido mental, seguro que sí. Eu era unha adolescente de 14 anos a que a vida aprendeu axiña a repartir o tempo entre o cuidado dos irmáns máis novos, un avó o avó paterno enfermo na casa, axudar no negocio familiar e, por suposto, estudar. Sacar sempre tempo para estudar e superar aquel segundo de BUP no Instituto de Monelos na Coruña, para as caras máis novas, equivalente a cuarto de ESO do currículo actual. Estudar, sobre todo, para descubrir, e recordo dúas descubertas daquela altura. A primeira, descubrir que o galego era unha lingua que se podía escribir, grazas á lectura das Memorias dun neno labrego de Xosé Neira Vilas, algo inédito para min, porque até aquel momento pensei que era unha lingua ágrafa, porque nunca a vira escrita, só era para min unha lingua oral. E outra descuberta eran aquelas fantásticas clases de matemáticas do profesor Poncho, impartidas en galego, algo absolutamente sorprendente para min tamén naquel momento, nunca tal cousa vira, igual que despois as de física e química do profesor Paco Pernas, que tamén as impartía en galego. Fíxese vostede como avanzaron as cousas ou como retrocederon, porque eu tiven máis clases en galego das que tiveron as miñas fillas vítimas do decreto da vergoña do Partido Popular ou das que neste momento, neste curso, teñen os meus sobriños tamén nun colexio de primaria e nun instituto da Coruña. Do que recoñezo que non fun consciente aquel ano, ni moito menos o 15 de xuño de 1983, é que no Parlamento os deputados e as deputadas daquela altura estaban a debater unha lei que era trascendental para o autogoberno de Galiza, a terceira lei do 1983. Aquela lei de normalización lingüística que o que facía era regular os dereitos lingüísticos dando resposta ao mandato do Estatuto de Autonomía. Recoñezo que quen lle ia dicir aquela adolescente, aquela mociña de 14 anos, que hoxe, 43 anos despois, ia estar aquí, tendo a honra e tamén a responsabilidade que me concederon os galegos e as galegas de debater nesta Cámara sobre aquela lei que, desde logo, á vista do tempo transcurrido, era unha esperanza para un tempo novo para o galego. Aquela lei chegaba a esta Cámara como unha proposición de lei impulsada por un deputado nacionalista, Camilo Nogueira, quen accedeu de forma xenerosa a non continuar coa tramitación parlamentaria de partidaria e aceptar a proposta dos diferentes grupos da Cámara de traballala a través dunha ponencia conxunta para tentar chegar a consensos e que fose aprobada por unanimidade, como finalmente foi. E eu quero poñer en valor isto, quero poñer aquí en valor esta demostración da vontade dialogante, do talante conciliador a favor da nosa lingua, coa que sempre, sempre, sempre traballamos e seguiremos traballando desde o nacionalismo galego. Evidentemente, 43 anos despois, nin vostede nin eu somos os mesmos, Galiza non é a mesma, a realidade e o uso social do galego tampouco é o mesmo, e, sin embargo, a lei que regula os pasos para avanzar na normalización da lingua galega é a mesma de hai 43 anos. Creo que é a única lei que non sufriu ningún tipo de modificación en 43 anos. Unha cuestión bastante sorprendente, aínda que sí foi solicitado nalgún momento nesta Cámara. Unha lei, por certo, que naceu antes de casi, polo que estiven comprobando, o 25% dos deputados e deputadas desta Cámara, nin máis nin menos. Por iso que é imposible non aceptar, non admitir que todo mudou. E a pregunta é como pode seguir vixente a día de hoxe unha lei que non dá resposta á realidade social nin á realidade lingüística actual? Como pode adaptarse á realidade actual, insisto, un traxe que foi feito á medida do outro tempo e do outro uso social do galego moi diferente? Porque claro que todo mudou. En 1983, o galego era a lingua mayoritaria da sociedade que acaba de deixar de ser en 2024. Xa non o é, e así o verificou o Instituto Galego de Estatística en outubro do 24. Desde 1983 o galego perdeu usos, perdeu falantes en todos os parámetros que son analizados. En 2026 o galego é a única lingua do Estado que segue perdendo falantes. En 2026 só o 7% das crianzas empezan a falar en galego. Teñen o galego como lingua inicial. Só o 7%. En 2026 o Goberno do Partido Popular impide por decreto aprender, poder aprender, ter o dereito de aprender en galego como lingua vehicular desde a educación infantil. E en 2026 confirmamos que o único que avanza en Galiza é o monolingüismo en castelán. Por iso a pregunta é como chegamos até aquí. tendo unha lei de normalización lingüística, señor conselleiro. Evidentemente hai moitas variáveis, hai moitas causas, moitas razóns, pero hai unha na que todo o mundo concorda, porque non tivemos un goberno dende a Xunta que estivese á altura e que empezase por dar exemplo cumprindo a lei de normalización. Toda unha anormalidade democrática que nos deixa como herdanza a emerxencia lingüística que temos nesta altura e que ninguén cuestiona, agás o goberno do Partido Popular. Ao longo destes case 40 anos de goberno do Partido Popular desde a Xunta, no que traballou foi en negarse a desenvolver a Lei de Normalización Lingüística. Non quixo temporalizar a súa aplicación, unha lei que xa se dixo mesmo desde o ámbito xurídico que era excesivamente prescriptiva. Evidentemente, tampouco quixo orzala. Renunciou, pola súa ideoloxía lingüística, a deseñar unha política lingüística normalizadora que verdadeiramente estivese comprometida con dar pasos adiante para o galego. E sí, cando o fixemos desde o bipartito, cando implementamos a Lei de Normalización Lingüística, cando desenvolvemos o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, todos eses acordos, consensos aos que se chegou sempre por unanimidade, porque sempre traballamos con pactos pola lingua, que fixo o Partido Popular? Facer voar polos aires todos eses consensos, todas esas unanimidades e todos eses acordos e pactos pola lingua. Ese é o legado que deixa o Partido Popular. Confrontar a sociedade e romper a cohesión social agredindo a lingua dos galegos e das galegas. 43 anos despois, o obxectivo central que marca a Lei de Normalización segue vixente e segue pendente. Esta lei nacía para asegurar a normalización da lingua galega. E se lemos a Lei de Normalización, decatámonos de que, evidentemente, como poder e autoridade pública, os gobernos do Partido Popular non cumpriron coas obrigas e cos mandatos desta lei. Vexamos algúns exemplos, atinxindo o que di a lei. Garanten os dereitos lingüísticos da cidadanía na relación coa administración? Non. Garante o uso do galego na administración de xustiza? Non. Garántese a capacitación no uso do galego do persoal que traballa na administración? Non. Garántese a competencia en galego oral e escrita igual que en castelán no fin dos estudos obrigatorios? Non. Garántese o uso normal do galego no ensino universitario? Non. Garántese o emprego progresivo do galego nos medios de comunicación privados financiados con diñeiro público? Non. Garántese a produción, dobraxe, lexendaxe e exhibición do audiovisual en galego? Non. Garántese o fomento do libro en galego promovendo a produción editorial e a súa difusión? Non. Garántese os dereitos lingüísticos dos galegos e galegas que están fora do país? Non. Señor conselleiro, 40 anos de goberno do Partido Popular entregado á lenta desaparición do galego incumprindo a Lei de Normalización Lingüística non lle parecen suficientes? 16 anos de franquismo lingüístico prohibindo aprender en galego desde infantil non lle parecen suficientes, señor conselleiro? 2 anos como conselleiro de lingua, vostede, co galego na peor situación da historia, con todas as institucións, con todos os movementos sociais en defensa da lingua, axentes sociais, pedíndolle que abandone xa esta política agresiva e lesiva contra o galego, non lle parecen suficientes, señor conselleiro? 15 meses escondido vostede como conselleiro de Lingua detrás dun opaco proceso de actualización do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega e negándose a poñer en marcha ningunha das medidas vixentes no actual Pacto pola Lingua que é o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, non lle parece suficiente, señor conselleiro? 5 meses. 5 meses faltando a súa propia palabra, anunciando o resultado do traballo desas comisións de avaliación e actualización do Plan Xeral, sin que sigamos aínda sin coñecer absolutamente nada dese traballo. Insisto, 5 meses despois de ter vostede anunciado que as presentaría, non lle parece suficiente ese silencio, señor conselleiro? Vai comezar a cumprir a Lei de Normalización Lingüística actual, vai actualizala, vai empezar a mirar dunha vez pola lingua dos galegos e das galegas, vai deseñar unha política nova a favor da recuperación do galego como conselleiro de lingua ou vai resignarse a ser o actual escribán dunha nova páxina do libro negro da lingua galega. Moitas grazas. Gracias. Resposta do Conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, don José López Campos. Moi bo día, moitísimas gracias, señor presidente, señoras e señores diputados, señora Queixas. Pois sí, lembro con alegría, lembro con ilusión a esos anos do principio dos anos 80. Eu, nese ano, vostede decía que estaba estudiando nun colexio na Coruña, eu non tiven esa sorte, eu nacín nun entorno rural, do que estou totalmente enamorado e do que disfruto todos os días. Xa daquela leía, aínda que vostede poña en cuestión algunhas veces a miña capacidade de lectura, xa daquela leía algo porque tiña sorte de ter un pai que era mestre de galego, un pai que ademais amaba a nosa lingua, que a quería, que a defendía. Eu estudiaba nun colexio público, nun colexio rural, Colexio do Foxo, un colexio nun entorno eminentemente rural, donde prácticamente todas as materias, a inmensa maioría das materias se daban en galego. Tuven o contacto desde moi pequeniño, desde o meu berce. Eu nací nunha familia galego-falante, orgullosa nesos anos de ter unha lingua propia. Como decía antes, un pai que era mestre de galego, que nas súas horas libres se dedicaba a facer as primeiras traduccións das sentencias xudiciais en galego. Creo que foi unha das primeiras persoas que o fixo en Galicia. E ademais tamén se aventuraba naquel novo mundo de aperturar os cursos de galego ao resto da sociedade, aquelas primeiras acreditacións de galego, moito antes seguramente de que vostede, como dixo antes, tuvera a sorte de ter o primeiro contacto con o noso idioma. Por lo tanto, creo que eu me criei, nacín ou vivín dende o berce, me sinto especialmente orgulloso e iso me permite, permítame a expresión, que me costa a veces recibir leccións de moralidade determinadas formacións políticas. Creo que eso me dá certa legitimidade para poder falar con algo de criterio en relación ao amor, ao cariño e á defensa da nosa lingua. Non, sinceramente, non me afecta para nada as súas cuestións ou as súas dúbidas sobre o meu compromiso co noso idioma. Eu creo que está máis que acreditado, o mamei desde que nacín, e creo que eso é máis que garantía de que sinto, defendo, creo firmemente na importancia da defensa do noso maior patrimonio, que é o galego. Extrañame tamén, resúltame certamente curioso que veña vostede aquí a cuestionar, por exemplo, pois a vixencia dunha lei que foi aprobada por consenso, como que decía vostede, no ano 1983, pero cuestione, non entenda, non participe, non queira ser parte de un proceso de actualización de un documento que desarrolla esa propia lei. Creo que hai un marco normativo que se foi acordado, que foi acordado nese ano 83 por un consenso mayoritario, unánime de todas as forzas políticas. Existe un instrumento que o desenrola no ano 2004, que é o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega. Bueno, resulta certamente curioso, non?, que vostede fale ou defenda, nas súas manifestacións así o fan, a vixencia absoluta, total, básica dese Plan Xeral da Normalización da Lingua Galega, na que vostedes dicen que non é preciso, non é necesario actualizar, e se opoñen a participar en ese proceso, e, sin embargo, veñen vostedes aquí con total impunidade a falar de que o que sí que entenden é que o que hai que modificar é a propia lei que dá amparo e que é o paraugas que despois permite desarrollar o Plan Xeral. Se hai unha ferramenta que permite implementar as políticas derivadas dunha lei, que posiblemente, non discuto que poida ser obxecto dunha actualización, creo que o instrumento máis directo, o instrumento máis axeitado para poder implementar de facto as políticas lingüísticas é o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega. Documento que vostedes se negan por activa e por pasiva a participar. E non é que non participen nese proceso, que intentaron boicotear desde o primeiro momento. Por eso di vostede, se nos entendemos que non é o momento de falar dunha actualización do plan da Lei de Normalización da Lingua Galega do ano 1983, lle digo que non é o momento. E por que non é o momento? Porque en este momento, ano 2026, temos o Bloque Nacionalista Galego máis radical, máis reaccionario, máis antisistema da historia da democracia de Galicia. E, por o tanto, entendemos en este momento, e o están demostrando vostedes, Neste proceso de actualización do Plan Xeral que non temos con quen falar. Non hai absolutamente ninguén con quen sentarse para poder establecer un proceso mínimo de negociación que nos permita chegar a acordos nun documento, nun texto legislativo tan importante como é a Lei de Normalización da Lingua Galega. Creo sinceramente que esa radicalidade lle fai un flaco favor ao noso idioma. Dígollo sinceramente, creo que esa radicalidade, esa utilización partidista do idioma, ese sentimento que teñen vostedes de considerarse os propietarios, os defensores a ultranza da nosa lingua, é o maior enemigo que ten a lingua galega. O maior, sin ningún tipo de dúbida. O noso idioma, a nosa maior creación cultural colectiva, se pon en perigo e o noso patrimonio común está en risco cando o Bloque Nacionalista Galego, cando unha parte minoritaria da sociedade, que é a que representa o Bloque Nacionalista Galego, intenta impoñer o seu modelo único, o seu modelo autoritario a unha maioría social que cree na liberdade, unha maioría social aberta e unha maioría social plural. Ese é o gran risco que corre a nosa lingua e non calquer outro, evidentemente, sabendo e sendo coñecedores de que hoxe a lingua, igual que outros ámbitos e outros sectores da nosa sociedade, se enfronta a un escenario complexo e difícil. Por eso, creo que non podemos interpretar esta, non sei, sinceramente non dou chegado a entender cal é a finalidade desta interpelación. Creo que posiblemente sexa que vostedes están necesitados de volver a recuperar outra vez algún escenario de conflicto e de crispación cara ao goberno galego. Se lles acabou xa pois, un dos seus grandes mantras, que é Altri, e como xa non poden falar do franquismo industrial, falou vostede do franquismo lingüístico. Empezan a evolucionar, os mantras sempre son os mismos, os adxectivos calificativos sempre son os mismos, e vostedes vanos cambiando en función do conflicto que queiran iniciar. Cando queren falar da sanidade, palabras grosas contra a sanidade; cando queren falar de educación e alterar e acelerar os procesos revolucionarios, tamén empezan con palabras grosas. Agora se acaba o franquismo industrial e empezaremos seguramente a tirar de mantra do franquismo lingüístico do Partido Popular. Necesitan vostedes enlazar ese tipo de esquemas mentais que seguramente non veñen derivados digamos, da capacidade oratoria de quen aquí os di, sino que, evidentemente, isto é unha cuestión moito máis profunda, non? É a UPG a que lles obliga a subir un pouco o lume e poñer un pouco, digamos, intentar caldear o debate en temas nos que creo que a sociedade está bastante aliñada con políticas de equilibrio lingüístico e con políticas, dende logo, de normalidade lingüística. Non soporta unha argumentación rigurosa, mínimamente rigurosa, non nos soporta a demanda de actualizar o marco normativo, a propia lei, que digamos que é unha lei bastante xenérica que permite desarrollar a través do instrumento que a desenvolve, que é a ferramenta máis axeitada, que é o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, non soporta ningún argumento que vostedes traigan aquí a colación agora a modificación da lei, cando se negan, por activa e por pasiva, a abrir un proceso de diálogo aberto, transparente, fluido, co Goberno en relación ao Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega. Dígolle ademais, vostedes van a contracorrente absolutamente en todo, non? Porque hubo entidades que, bueno, ni siquiera participaron neste proceso. Entendemos que era un proceso aberto e plural, como decía, un proceso acreditado que vostede pon en dúbida, pero máis de 130 profesionais incuestionables, de incuestionable prestixio, que participaron e que participan na elaboración deste plan xeral de actualización. Outras entidades a que vostedes lle gusta tanto referirse, por exemplo, como o Consello da Cultura Galega, tivo a ben iniciar un proceso participativo no que as súas achegas, por suposto, foron remitidas ao equipo que está ao frente desa actualización do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega. Vostedes non. Vostedes, a través das súas marcas blancas, de todo ese espectro nacionalista con distintas marcas que teñen espallado no territorio, montan, bueno, un proceso de un refrito, porque ao final eu tive a oportunidade de terme a ler ese documento de Lingua Vital, un refrito absoluto, infumable, no que pretenden, bueno, pues vir aquí a intentar levar a iniciativa nun proceso. nun proceso no que perderon, por suposto, calquer tipo de iniciativa e agora a única alternativa que lles queda a vostedes é disparar para outro lado. É dicir, non falemos do Plan Xeral de Normalización, falemos da lei e desviemos o asunto. Non, vostedes teñen unha responsabilidade, señora Queixas, vostedes sí que están poñendo en perigo a lingua galega que a súa estrategia de criminalizar aqueles que non pensan como vostedes, e lle digo que ou volven ao consenso ou o BNG vai a quedar realmente retratado para a historia como un partido antisistema, que é o que demostra constantemente. Moitas gracias. Gracias. Réplica, señora Queixas. Obrigada, presidente. Señor conselleiro, antisistema será o Partido Popular porque leva 40 anos incumprindo a Lei de Normalización Lingüística, digo eu. Ben, a min agrádame que vostede tivese a sorte de ter un pasado tan positivo vivido en galego, o que non entendo é como pode seguir asinando políticas que renegan claramente del. Eso é o que non entendo, porque agora vostede é a máxima autoridade en política lingüística. E mire, despois de escoitar moi atentamente a súa intervención, dígolle o seguinte: si todo o tempo e todo o esforzo que lle dedica a facerlle oposición ao BNG o dedicase a facer unha política a favor do galego, moito mellor nos iría e moito máis o agradecerían os galegos e as galegas. Di vostede que este non é o momento de actualizar a Lei de Normalización Lingüística. Como me soa iso? Iso xa o dixeron aquí nesta Cámara, xa sendo eu deputada e moito antes noutras legislaturas, cando defendíamos a necesidade e sometíamos a votación a necesidade de actualizar o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega. E o que nos decía o Partido Popular era que non tocaba, que non facía falta, e votaban en contra. Logo asumiron vostedes esa proposta e empezaron con ese traballo opaco do que non sabemos nada de actualización. Pois agradézolle moito que copiase a medida que propoñíamos o BNG, porque evidentemente facía falta. Copien todas as que queiran, porque desde logo vai ser bo para o galego. Mire, vostede leva 2 anos como conselleiro de Lingua, o merlo branco que nos anunciaba Rueda nesta legislatura, aplicando unha política deliberadamente lesiva, ideolóxicamente reaccionaria contra o galego. Así que non veña aquí a intentar disimular o que é a súa ideoloxía totalmente reaccionaria, descualificando o BNG. Leva vostede como conselleiro de Lingua casi 1 ano e medio sen dar ningún tipo de resposta, sin dar a cara ante unha situación de emerxencia lingüística sen precedentes. Case 1 ano e medio, señor conselleiro. Así que non veña aquí a falar mal dos galegos e das galegas que se manifestan a favor da lingua dicíndolle que queremos galego, porque simplemente exercen o seu lexítimo dereito a manifestarse, aínda que non lle guste ao Partido Popular, porque as manifestacións que lle gustan ao Partido Popular son aquelas que canonizou o señor Rueda en contra da lingua galega. Naquela manifestación dunha minúscula representación do pobo galego chamada Galicia Bilingüe e que agora se chama xa, sin caretas, Hablamos Español. Estas son as manifestacións que lle gustan a vostede. Leva vostede, ademais, dixen yo antes, 5 meses escondéndose detrás dun traballo dunhas comisións que seguro que traballaron con todo o seu bon facer e poñendo todo o seu coñecemento a disposición, eso non o dubidamos no BNG, pero leva vostede escondendo ese traballo sin facer propostas, deixando que corra o tempo da legislatura a ver se acaba dunha vez e non teño que facer absolutamente nada. Ese é o problema, que vostede leva 2 anos dimitindo das súas funcións como conselleiro de Lingua, e iso é gravísimo e é un escándalo e é unha fraude. Leva 2 anos, ademais, conselleiro, calado mentres o seu partido, o Partido Popular, segue avanzando na legislación en contra do galego. Vímolo na Lei de Acompañamento e vímolo na Lei de Medios. Vendo como o grupo parlamentario do Partido Popular, que quedará, por suposto, retratado para a historia no diario de sesións, votando en contra do uso do galego. Sexa aquí, de novos usos en Galiza, sexa no Congreso, sexa no Senado, sexa na Unión Europea, ou aplaudindo cando o goberno galego di que non ten ningún interese en que Galiza galega estea representada na UNESCO defendendo a súa lingua e a súa cultura. Ese é o conselleiro de lingua deste goberno. E sabe o que pasa? Por que se enfada vostede cando intervén aquí e por que me pretende descualificar a min? Porque se deu conta de que xa non engana a ninguén. Non engana a ninguén. Vostede xa non ten ningunha credibilidade, perdeu toda a credibilidade. Mire, eu pregunteille hai 2 anos, na súa primeira comparecencia neste Parlamento, si vostede tiña liberdade para mudar a política lingüística que viña aplicando o Partido Popular desde o ano 2009. E vostede non respondeu. Agora sabemos por qué. Porque vostede está atado de pés e mans á rueda. Aquí están os dous modelos. Mentres os 25 diputados e deputadas do Bloque Nacionalista Galego, sí, do goberno alternativo, porque ese é o noso aval e a nosa legitimidade, o voto de casi medio millón de galegos e galegas que vostede chamou algo así como residual, mentres nós estamos aquí para defender o galego por mandato dese case medio millón de galegos e galegas, vostede actúa deliberadamente en contra do galego por mandato de Rueda, que é quen o nomeou a vostede digitalmente. Para iso o nomeou, para manter a política contra o galego, que inaugurou, como dixen, o señor Rueda detrás daquela pancarta en contra do galego. Por iso vostede nega sistemáticamente a emerxencia lingüística e por iso nega vostede calquera posibilidade de facer algo para que o galego avance e avance a normalización. E efectivamente, a sociedade xa traballou. Todo o mundo se puxo máis á obra porque realmente se compromete de palabra e de obra co galego. O Consello da Cultura Galega fixo un exemplar e sobre todo público e transparente, por iso é exemplar, traballo arredor do foro Un país coa súa lingua. E aí temos desde outubro do ano pasado as propostas en riba da mesa. O proceso, perdón, Lingua Vital tamén fixo o mesmo, o propio, público e transparente. E aí están as propostas en riba da mesa, que me alegro moito que vostede xa as lese. Que fixo o conselleiro de Lingua? Que fixo o goberno da Xunta do Partido Popular? Nada. Mentir, enredar con andrómenas para disimular o servilismo, a ideoloxía reaccionaria de Rueda e o franquismo lingüístico, sí señor, porque no franquismo se prohibía o galego, igual que coa política do Partido Popular desde o ano 2009. Por iso se nega vostede a derrogar o decreto da vergoña. Non lle dá vergoña recoñecer que vostede puido estudar toda a súa formación en galego e que agora os nenos e as nenas non poden? Non lle dá vergoña iso? Por que segue renegando dese idioma, señor conselleiro? Os galegos, témolo moi claro, non lle pagan a vostede o Remate, soldo para por favor. servir a Rueda e para traballar contra o galego. Eu comecei hoxe esta intervención convidando a pensarse como era vostede no 1983 e agora vou rematar convidando a pensarse como quere verse vostede dentro de 2 anos, cando remate esta legislatura e vostede cese. Que legado vai deixar? Por que labor é o que vai pasar vostede a historia? Gracias. Remato, presidente. No Gracias, BNG temos remate, moi por claro favor. que aí fora hai unha sociedade que lle quere o galego e que se compromete co galego. Desde o BNG, desde logo, acompañámola e acompañámola sempre, porque sabemos que o galego é a chave que abre o mundo e é o amor máis grande que reforza a cadena vital de orgullo ao noso idioma. E remato xa, agora sí, coas palabras que vostede, igual que a min, escoitou de Xoan Fornias ao recoller o mestre Mateo a mellor interpretación protagonista masculina polo seu papel no filme Antes de nós, representando a Castelao. "Se deixamos de usar o noso idioma nas nosas historias, calquera día nós acabaremos desaparecendo delas." Desde logo, no BNG non imos desaparecer, igual que a inmensa Gracias. maioría da sociedade galega, Gracias. porque co galego somos semente de Gracias, vencer. señora Moitas Queixa. gracias. Gracias. Peche da interpelación, conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude. Moitas gracias, presidente. Moi bo día de novo, señoras e señores deputados. Bueno, creo que varias cuestións que son, creo que, relevantes e importantes. O primeiro, creo que é. É importante que o Bloque Nacionalista Galego, señora Queixas, non pretenda reescribir constantemente a historia. Falou vostede antes de que o Partido Popular era o que dinamitara todas as pontes de consenso no ámbito lingüístico e, como ben sabe vostede, radicalmente falso. E non porque o repita constantemente, eu creo que ten que confrontar aquí. Isto ao mellor válelle para enardecer as masas en esos actos multitudinarios, esa manifestación na que, como din vostede, hoxe non repiteu unha cuestión que me pareceu interesante. Non repiteu que a maioría social reivindica, exixe ao Partido Popular que mude as súas políticas lingüísticas, porque se a maioría social eran os que estaban o outro día na Plaza da Quintana, pouca maioría lle queda ao Bloque Nacionalista Galego. Non sei se contaría aproximadamente 200 paraugas que había ese día na Plaza da Quintana, e non sería porque non mobilizaron autobuses desde os lugares de costume. Isto era como aquela antigua discoteca Dona Dana que todos os fines de semana mandaba os autobuses desde os lugares de costume. Vostedes tamén teñen esa ruta de autobuses fletados cada 15 días no manifestódromo de Santiago para intentar reivindicar que a maioría social está co Bloque Nacionalista Galego nas políticas en contra das políticas da sanidade, da educación, cando se lle acaba o tema de Altri, reviven o tema da lingua. Non é que lle preocupe, non queren manter a intensidade. Vostedes, no ámbito lingüístico, teñen un patrimonio que non poden entregar, e esta é a gran pobreza do Bloque Nacionalista Galego, porque eso lle impide ser quen de sentarse nunha mesa a establecer un proceso de diálogo. E por eso, lle insisto, non é que o Partido Popular diga que non exista, non teñamos que plantexarnos a actualización dunha lei, é que non se dan as condicións, non existe a realidade política actual, non permite que nos podamos chegar a sentar co Bloque Nacionalista Galego para negociar absolutamente nada, porque son vostedes incapaces, a día de hoxe, incapaces de poder establecer ningún solo canal de diálogo co Partido Popular e co Goberno de Galicia. Por lo tanto, di vostede que estamos elaborando un proceso opaco na actualización do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, e que eu estou escudado, escondido detrás deste proceso. Home, señora Queixas, eu xa sei que a vostede lle costa moito entender que hai un proceso que ten a absoluta liberdade para poder traballar o tempo necesario para poder acordar un documento fundamental para a actualización das políticas en materia lingüística. Sei que lle costa moito entender esta cuestión. Que diría vostede, que estaría dicindo vostede, se eu, en vez de estar esperando a que ese equipo de traballo independente entregase os seus resultados, se eu estuvese interferindo no proceso? Que é o que diría vostede? Diría, unha vez máis, o Partido Popular interferindo no proceso de actualización dun documento que tiña que levar unha garantía de independencia. Estaría dicindo vostede exactamente o contrario. Que diría vostede se eu non permito, e se este goberno non permite a liberdade total a ese grupo de traballo para que faga as súas aportacións, cousa que entendo que por BNG é difícil de entender. Creo que eu en ningún caso a descualifiquei, falaba vostede que veño aquí a descualificar, en ningún caso, eu creo que aquí os únicos que utilizan palabras certamente grosas son vostedes, cando falan de franquismo industrial ou cando falan de bulo presidente ou cando intentan provocar cas súas cuestións que, xa lle digo, lle sirven moito para enardecer as súas bases e as súas masas nesas mini manifestacións que fan, que xa lle digo, cada día quedan menos, ademais sempre son os mismos, xa digo, ese ecosistema nacionalista, esas marcas blancas que teñen vostedes distribuídas no ámbito sindical, no ámbito asociativo, esa que hai que chamalas polo seu nombre, esa marca blanca que teñen vostedes que convoca pois, ese manifesto ou que provoca ese manifesto, que xa digo, non deixa de ser un refrito mal feito, ademais, xa lle digo tamén, moi mal feito, efectivamente, quixeron andar ás presas, este é o problema que ten andar ás presas, que ao final as cousas nin se fan ben, nin se fan a tempo, e presentan un documento que desde logo non aporta absolutamente nada novo, non? E lle digo que cando digamos que nós actuamos ou actuamos sempre en base a un contrato, programa que temos ca sociedade galega. Creo que nós defendemos e defendimos e seguimos defendendo unha sociedade plural, unha sociedade aberta, unha sociedade que con todas as liberdades e, por suposto, esa estrategia tamén aplicamos a nosa lingua. E fomos clarísimos. Vostedes intentan agochar, creo que neste documento falan de o maior número de clases en galego, xa lle teñen pánico a palabra inmersión, saben o desgaste que isto lle supón, solo falan nos seus foros internos, pero despois cando queren sacar a pel de cordeiro falan dese proceso de intentar, falan neste documento tamén de facer guetos lingüísticos, é unha cuestión singular, levaban vostedes moito tempo sin falar deste asunto e falan xa de crear guetos lingüísticos de inmersión lingüística nas cidades donde menos se fala galego. Isto é un tema interesante que seguramente a sociedade galega lle vai a facer e lle vai a gustar moito, non? Que falan vostedes de procesos de inmersión, de guetos, en aqueles espazos donde o galego, por circunstancias, a xente en liberdade elixe, desde logo, a lingua con total liberdade en a que a Xunta de Galicia ten que seguir facendo os seus esforzos porque o galego este máis vivo que nunca. Remato cunha frase do querido, recordado e añorado escritor, intelectual galego que falaba, e que vostedes teñen completamente denostado, que falaban de que o BNG, o problema do BNG é que ás veces de tanto querer algunhas cousas acaba abafándoas, non? Sabe vostede de quen falo, do Xesús Alonso Montero. Vostedes nunca máis puderon volver a escoitar nin poder volver a ter cerca a don Xesús Alonso Montero, pero el como presidente da Real Academia Galega o decía moi claro: o BNG ten un problema grave, pensa e patrimonializa un ben que é de todos e o galego e os galegos non son o BNG nin son do BNG. Os galegos e os galegos son da liberdade, son da libre elección da súa lingua e son de querer e de amar o noso maior patrimonio e a nosa maior obra colectiva a nivel cultural, que é o noso idioma. E en esa liña o Partido Popular sempre estará ao seu lado. Moitísimas gracias. Gracias. Interpelación de don José Manuel Golpe Acuña, do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, sobre as políticas que desenvolve a Xunta de Galicia co obxectivo de que a transición enerxética se faga desde unha óptica social e inclusiva. Para formular a interpelación ten a palabra o señor Golpe. Que alto está isto. Grazas, presidente. Bo día, señorías. Bo día, conselleira. Benvida a este Parlamento unha vez máis. A transición enerxética é unha realidade ineludible para Galiza, ten que asumila como tal, é unha oportunidade de transformación económica e social. Non obstante, a experiencia histórica demostra que sen regulación pública específica, as condicións do mercado crean máis pobreza enerxética, máis desigualdades territoriais e máis desigualdades sociais. O desenrolo da transición enerxética, tal como está planificada actualmente, supón un incremento das desigualdades sociais, e isto é así e podemos constatalo. Pretender electrificar os consumos enerxéticos obriga moitos cambios nos ámbitos industriais, mais tamén obriga no ámbito doméstico, e nomeadamente na mobilidade. As economías das clases traballadoras non teñen capacidade para adaptarse a estes cambios, esta é unha realidade. Para unha familia de clase obreira, cambiar a vella caldeira por unha bomba de calor, sustituir o vehículo de combustión por un vehículo eléctrico ou un vehículo enchufable, non é máis que unha pequena ou unha gran utopía. Sobre todo cando estes cambios chegan xunguidos, chegan nun momento en que vemos unha carestía de vivenda sen precedentes ou co cesto da compra máis caro da historia. Hoxe falamos de transición enerxética, pero para milleiros de familias galegas o que viven non é unha transición, é unha carreira de obstáculos que sempre chegan tarde e sen forza. A transición tal como se está deseñada fai que quen ten menos pague máis. Pague máis e pague antes. Porque se analizamos como se están a artellar as subvencións que de diferentes administracións públicas se formulan para acadar obxectivos globais de transición e para facilitar a electrificación de consumos, estou-me a referir ás subvencións que vemos publicadas no Diario Oficial de Galicia moi a miúdo, pois subvencións para autoconsumo individual, subvencións para instalacións de bombas de calor, ou mesmamente as que dan para vehículos de baixas emisións. Todo este compendio de axudas públicas, todo este compendio de subvencións, publícanse sen criterio de renda algún. Polo que temos incentivos fiscais para quen xa ten capacidade de investimento ou para quen ten a opción física de levar a cabo estes investimentos, non? Porque non todo o mundo pode montar na súa vivenda pois, unha instalación de autoconsumo, por exemplo. Non? Por tanto, temos un sistema público de axudas que expulsa a quen non ten posibilidade económica de facer un investimento pois, en módulos fotovoltaicos ou mercar un vehículo eléctrico. Esta é unha das primeiras eivas que a transición enerxética está a levar á sociedade. E moito me temo que a súa consellería pois, algo de responsabilidade terá en todo isto. A dispersión poboacional de Galicia xoga en contra da transición enerxética. Temos un rural envellecido, aínda que temos un rural vivo, e temos un rural cun transporte público insuficiente ou moitas veces inexistente, e cun parque móvil dominado por un vehículo diésel. Transformar esta realidade, incluso con estas políticas de subvención, é non coñecer a realidade en sí, é aplicar un tratamento que pode funcionar nunha metrópole onde hai un transporte público adaptado, onde pode haber unha liña de buses ou liña de metro, mas estamos vendo que non é efectivo no noso país. En este punto tamén nos atopamos con outra medida, a medida das zonas de baixas emisións, que, se ben é unha oportunidade para descarbonizar o centro das cidades galegas, aplicada tal como se está a facer hoxe en día, xeran exclusión de quen vive nas vilas periféricas e precisa dun vehículo para entrar nas cidades a traballar ou para facer calquer tipo de xestión. E para seguir co debate, coido que é importante ampliar o contexto deste debate e enmarcalo, poñer dous fitos que deben achegar unha visión completa do problema. Por unha banda, está a influencia que ten nos mercados enerxéticos a agresión imperialista a Irán. A escalada bélica na zona do Estreito de Hormuz dispara o novo prezo internacional do petróleo e do gas. Por certo, non sei se vostede estaba atenta ao debate que se acaba de producir neste Parlamento. Fai escasa media hora tivemos unha votación onde os seus compañeros do Partido Popular acaban de dar un apoio explícito á agresión imperialista de Irán. Algo co que non podíamos contar porque o pobo galego, polo menos o pobo galego que nós coñecemos, é un pobo galego que defende a paz sobre todas as cousas. E vostedes acaban de retratarse aquí públicamente defendendo a guerra de Irán. Como lle decía, esta escalada bélica influye no precio internacional do petróleo e o gas, abrindo sobre todo unha nova vaga á especulación. Onte mesmo conocíamos un estudio que fixo a BBC sobre o que pasou momentos antes de lanzar o primeiro misil sobre Teherán, 15 minutos antes, onde se registraron centos de movimentos especulativos en torno ao mercado do petróleo que provocaron algo así como 580 millóns de dólares de beneficio a eses especuladores, non? Unha vaga especulativa que provoca que os mercados enerxéticos rexistren cifras récords de cotización e que os resultados se note nas gasolineiras e nas facturas eléctricas. En poucas semanas, o barril de Brent pasou ao redor de 60 aos 110 dólares e iso traduciuse casi inmediatamente nun incremento da gasolina de un 20% do gasóleo máis dun 30%. Este efecto dos carburantes chega nun país, Galiza, onde o coche diésel chega a ser imprescindible para milleiros de traballadoras e traballadores que viven no rural ou nas vilas periféricas das cidades e non teñen unha alternativa clara de transporte público. Ao mesmo tempo, o encarecemento do gas nos mercados europeos está a empurrar cara arriba o prezo da electricidade, porque seguimos con un sistema, a pesar de estar descarbonizando, seguimos con un sistema donde gas marca o precio do mercado horario. E isto leva a registrar picos pois, de en torno aos 130 euros megavatios hora. Esta é a mellor demostración con unha transición enerxética gobernada polo mercado, iba a dicir pola lógica do mercado, pero este mercado vese que non ten lógica, o único que ten é un claro sentido especulativo, deixa a maioría social totalmente exposta a crisis internacionais. Cada conflicto, cada bloqueo, cada operación militar imperialista tradúcese en máis pobreza enerxética no noso país. Como lle podemos explicar a unha familia galega que ve como mentras a súa factura eléctrica vai increchendo, como ve que cada vez que vai á gasolinera costa máis encher o tanque de combustible, na mentras pretende montarse un parque eólico no patio traseiro? E isto é a segunda cuestión que hai que introducir no debate, non? No debate da transición. O paradoxo de ser un país excedentario en produción de electricidade, non? Levamos 5 anos exportando unha media do 35,43% de electricidade, xogamos un papel de fornecedor de enerxía para o resto do Estado, para o resto da meseta, e non temos un retorno xusto, non temos unha tarifa propia ni mecanismos de protección, de modo que exportamos electricidade e importamos prezos altos e incerteza. Sobre esta base histórica chega agora unha nova vaga de proxectos ao país, que é unha vaga cualitativamente distinta. Grandes parques eólicos terrestres, hai por aí macros proxectos de eólica mariña flotante nas nosas costas, e proxectos de almacenamento por bombeo hidráulico, que volven a poñer en riba da mesa o de sempre: ocupación de territorio, presión sobre o medio e ameaza ás actividades preexistentes. A pregunta de fondo é sinxela. Esta nova onda vai corrixir a injusticia histórica ou vai profundizar no modelo extractivo colonial que xa coñecemos? E ao fío deste panorama non me podo negar a sorprenderme de escoitar a vostede, señora conselleira, escoitar tamén ao presidente Rueda este pasado fin de semana reclamar, case como nun acto de fe, que Galiza sexa o primeiro lugar onde se instale a eólica mariña flotante, que as costas galegas sexan as primeiras en recibir proxectos de explotación eólica. E isto tendo en conta que o propio Goberno do Estado recoñece que non dispón de estudos serios e completos sobre o impacto desta tecnoloxía nos ecosistemas mariños e no sector pesqueiro. É difícil atopar un exemplo máis claro do que é unha transición enerxética mal gobernada. O sector pide compatibilidade, o Goberno do Estado lanza unha poxa e vostedes recollen a luva e sin ter nin siquiera un estudo socioeconómico serio e completo. E non podemos falar dos efectos negativos da transición sen recordar aos colectivos máis vulnerables, os perceptores do bono social, tanto térmico como eléctrico. Un país excedente de enerxía, como dixen antes, un país que exporta o 35,3% de electricidade, pero que a día de hoxe conta con casi 300.000 persoas en situación de vulnerabilidade enerxética, 95.000 familias perceptoras do bono social eléctrico. Non podemos seguir como se non pasase nada, non podemos actuar como se isto non existise, temos que tomar cartas no asunto. En ese contexto é no que lle formulamos hoxe esta pregunta, señora conselleira. Cales son as políticas desenvolvidas pola Xunta para abordar a transición enerxética dende unha óptica socialmente xusta e inclusiva? Eu non podo adiviñar a súa resposta. Non podo adiviñar a súa resposta porque no Diario Oficial de Galicia non vemos que haxa indicio algún ao respecto. Pero voume aventurar. Vou ser osado e aventurarme a que posiblemente unha das cartas que nos poñen riba da mesa sean os beneficios do Parque Eólico Mondigo. Bueno, é unha proposta que esa de Mondigo beneficia, que pois ten certos tintes ao que eu lle veño demandando agora aquí, ten certos tintes semellantes ao da tarifa eléctrica galega. Home, unha tarifa eléctrica galega mal copiada, mal copiada de xeito resumido, non? E, por certo, que estrearon onte, se non estou trabucado, a páxina web onde se explica como vai funcionar a proposta de Mondigo Beneficia. Pero nesa páxina web temos máis dúbidas que certezas, porque a pesar de que intentan copiar a nosa proposta da tarifa eléctrica galega, vemos aí que hai serias dúbidas que compre aclarar, non? Por exemplo, como van garantir que unha familia con bono social que viva na zona afectada de Mondigo Beneficia se vexa beneficiada, valga a redundancia, polos beneficios desta parque eólica? Como van garantir que as comercializadoras de referencia asuman ese convenio do que vostedes falan na súa páxina web? Eu creo que podemos lanzar hoxe anuncio en Dacó. Creo que podemos decirlle ás familias que están nesa zona de influencia de Mondigo Beneficia e teñen bono social, pois que van ser excluídas dos beneficios deste parque eólico. Non van contar con ese desconto do 80% do que fala Recursos de Galicia nesa páxina web, porque a Consellería de Industria esqueceuse de incluir as comercializadoras de referencia dentro deses acordos. En fin, como lle dicía, é unha mal copia do que é a nosa proposta de tarifa eléctrica galega, é unha mal copia de como se aplican os beneficios sociais, pero é un paso adiante. É un paso adiante no que vostedes recoñecen. Primeiro, que o parque eólico ten afeccións negativas, que xa é un avance. Segundo, que é un parque eólico que xera riqueza, que tamén está ben. E terceiro, que comparten esa riqueza ca veciñanza, bueno, unha mínima parte da veciñanza afectada, porque terá que estar de acordo comigo que a afección dun parque eólico, remato, señor presidente, vai moito máis aló dos metros que vostedes formulan alrededor desta proposta. Nos propoñemos alternativas, propoñemos propostas en riba da mesa, como vería vostede na formulación desta interpelación. É unha alternativa clara: planificar a transición dunha óptica social. Un plan social de información, formación e recualificación, mecanismos de equidade como dividendo social do CO2, participación real da cidadanía e dos sectores afectados e con unha tarifa eléctrica galega que converta o noso papel de país exportador de enerxía nunha vantaxe para a xente e para as empresas galegas. Gracias. Nada máis e moitas gracias. Resposta da Conselleira de Economía e Industria, doña María Jesús Lorenzana Somoza. Ben, bo día, moitas grazas, presidente. Señor Golpe, que difícil o ten agora o BNG coa política enerxética da Xunta de Galicia. Que difícil o ten, que difícil. Miñe, teño escoitado de verdade con interese e lido a interpelación que vostede fixo por escrito. O que creo que sí estamos de acordo é na diagnose. A diagnose, evidentemente, o escenario actual está moi ben descrito. Eu coincido, e creo que o digo sempre públicamente, que é imposible levar o ritmo que estamos levando para electrificar todos os consumos enerxéticos, tanto no ámbito industrial como no ámbito doméstico e no ámbito da mobilidade, e coincido nas dificultades que teñen as empresas e que teñen os fogares. Comparto absolutamente que é imposible que Galicia e é imposible que España, isto non é unha cuestión territorial da nosa comunidade, poida electrificar todo o transporte en tan pouco tempo. Agora ben, sendo esta diagnose, o que é imposible é a incoherencia coa que vostedes desenvolven despois todos os instrumentos, as medidas e a planificación que temos que ter as administracións e creo que tamén os partidos políticos para afrontar esta transición enerxética. E digo que o teñen moi difícil porque, en primeiro lugar, soamente solicitan, o di o presidente Rueda continuamente a señora Ana Pontón, soamente solicitan con esa vehemencia neste Parlamento esas medidas de transición cando vostede sabe exactamente igual que eu e o sabe perfectamente o seu grupo que a transición enerxética en España require dunha serie de elementos que teñen que ser adoptados polo Goberno central. Eu creo que vostede concordará conmigo e que é imposible que esa transición, esa electrificación teña lugar se non somos capaces de reforzar as redes de transporte. Eu non escoitei nunca que vostedes se refiran ao Goberno central reclamando isto, cando é un dos maiores problemas económicos e sociais que ten agora mismo o Estado español. Creo que concordará conmigo que os atrasos nos nos de transición xusta son tamén un problema gravísimo para a transición que vostede reclama. E a eólica mariña é necesaria. E agora vou seguir falando do tema das enerxías renovables. É certo que creo que os dous grupos coincidimos en que as transicións non poden ser bruscas, pero despois de isto, o que vostedes non son coherentes en apoiar precisamente os mecanismos que van facer que as transicións poidan facerse dun xeito progresivo e dun xeito con sentido común. A realidade é que vostedes se opoñen de maneira absolutamente total a calquera iniciativa de calquera proxecto industrial que poida permitir avanzar na descarbonización. E temos moitísimos exemplos do seu grupo parlamentario e de como vostedes moven as súas distintas ramificacións para obstaculizar calquera proxecto industrial. O seu partido só se atreve a apoiar públicamente pequenos proxectos empresariais ou industriais necesarios que teñen, por suposto, o seu valor, pero que non son proxectos tractores que poidan de ningún xeito soster o país, nin facer crecer a economía e levar a cabo esa transición da que vostedes falan. Vostedes teñen medo a apoiar os grandes proxectos industriais de descarbonización. Iso é como yo estou dicindo. En segundo lugar, vostedes opónse a todo tipo de infraestructuras enerxéticas, en particular opóñense á implantación de novas instalacións renovables. Creo que non é necesario dar exemplos aquí de como se levan opoñendo de maneira constante a instalación de calquera renovable. Vostede fala de modelo extractivo colonial que xa coñecemos. Non o coñecemos, estamos empezando a coñecer agora o modelo enerxético da Xunta de Galicia. En que quedamos? É unha copia do BNG, pero en cambio votamos en contra da Lei de Beneficios Sociais e Económicos. Non estamos de acordo co modelo extractivo e colonial do Partido Popular, cando, sen embargo, a súa alcaldesa do BNG está traballando con nós para implantar ese modelo no seu concello. Fale coa xente que está no territorio. Vostedes saben perfectamente que este modelo vai funcionar. Vostedes están reclamando que cheguen os beneficios á cidadanía e fala dos veciños que teñen un parque eólico no seu patio trasero. Con este modelo, coa lei de beneficios que vostedes votaron en contra, os veciños que están pretos a ese parque eólico van ter enerxía máis barata. Os cidadáns teñen que saber que vostedes, o BNG, votou en contra da lei que permite. Eso é así. E creo que o teñen que explicar. Por que vostedes votaron en contra precisamente dun dos instrumentos que permite esa transición enerxética xusta? Por que o fixeron? Señor Golpe, eu pregúntolle, como se descarboniza a economía se non hai máis xeración renovable? Como é posible? Como se electrifica o transporte ou a industria se non hai redes eléctricas? Como se crea ese emprego industrial do que vostede tanto fala se se bloquea calquera proxecto que xera riqueza no territorio? Como se chega a ese 25% da aportación da industria ao PIB? É pura contradición o que está facendo o seu partido. Non se pode defender a transición enerxética e votar sistemáticamente contra todos os instrumentos que a fan posible. E vostedes son incapaces de defender calquera proposta que veña do Partido Popular. Isto é así. A única razón pola que vostedes votaron en contra da Lei de Beneficios Sociais e Económicos é porque era unha proposta do Partido Popular e prefiren poñer a cidadanía con peores condicións enerxéticas que votar a favor e recoñecer un éxito do Partido Popular. Ese é o BNG, ese é o BNG. Para que as transicións sexan graduais non se poden adoptar posturas dogmáticas. Que é o que está facendo o Goberno Central e vostedes están aplaudindo esas decisións do Goberno Central. Non somos capaces de defender o mesmo que estou dicindo aquí, en Madrid, en Bruselas e onde haga falta. Pero vostedes non, vostedes veñen aquí a interpelarme a mí sobre a transición xusta e non son capaces despois de presentarse no Congreso dos Diputados e dicirlle o mesmo ao Goberno Central. Non son capaces. Vostedes son os que promoven posturas radicais como, por exemplo, urxir o peche das centrais de carbón. E vostedes son os que están a favor do peche das centrales nucleares. Pero tamén están en contra do desenvolvemento renovable. Todas estas medidas, señor Golpe, que quedan moi ben cando está aí sentado, cando está detrás da pancarta, non son gratuitas nin son inocuas. Pechar as centrais de carbón ou pechar as centrales nucleares inflúe no recibo eléctrico da clase traballadora, como vostede di reiteradamente, e inflúe no emprego. Claro que inflúe, pero a vostede lle dá igual porque están nese dogmatismo onde hai que facer unha transición e vostedes non queren que sexa xusta. O único que están é a defender a súa ideoloxía. Eu tamén defendo a transición enerxética, por suposto, e a loita contra o cambio climático, pero o que non vou defender é a transición enerxética a costa de facer o pobo galego máis pobre, que é o que están vostedes defendendo. Estamos totalmente a favor de descarbonizar a economía, pero as transicións teñen que ser graduais. Non poden levar a que unha parte da poboación non chegue a fin de mes ou que as empresas non podan sufragar os seus custos enerxéticos. A transición cara á neutralidade climática ten que ser compatible, en todo caso, coa viabilidade económica tanto das familias como dos sectores económicos. A Xunta levamos anos apoiando con esas medidas que a vostede non lle gustan, parece ser, por parte do INEGA, entre outros. Mire, nos últimos 4 anos o INEGA leva investidos case 300 millóns de euros en fomentar esa transición enerxética en distintos eidos. E me chama a atención, por exemplo, que vostede falaba aquí especificamente das axudas para a mobilidade eficiente. Esas axudas están concebidas por parte da Xunta de Galicia dende un punto de vista da neutralidade tecnolóxica. E volvo ao mesmo. Vostedes siguen cos seus dogmatismos, solamente vehículo eléctrico. Pois o que está ocorrendo é que as axudas da Xunta de Galicia están permitindo que Galicia sexa actualmente a comunidade autónoma onde máis vehículos se renovan. Isto é en grande medida pola planificación da Xunta de Galicia e como está concebida estas axudas á mobilidade, recoñecido mesmo pola Asociación Nacional. E vostede ven aquí precisamente, cando este é un caso de éxito e un exemplo a nivel nacional, a criticar especificamente as axudas á mobilidade da Xunta de Galicia. E xa, Para rematar, en relación ao parque de RDG en Mondigo, agora mesmo está o equipo de RDG traballando cos veciños para resolver calquera desas dúbidas que vostede aí dentro do escaño ten, pero que, sen embargo, seguramente a súa alcaldesa, e volvolle dicir, fale con ela, seguramente xa ten todas esas dúbidas aclaradas. RDG ten ofrecido un convenio de colaboración con todas as compañías comercializadoras de electricidade da zona. E no caso de que esas compañías non quedan adherirse, RDG ten unha comercializadora propia, co cal ningún veciño que quera adherirse a estes descontos vai quedar sen descontos por culpa da súa comercializadora. Cando vostede ven aquí a dicir que copiamos a tarifa eléctrica galega, eu creo que non sabe nin sequera o que estamos facendo, porque non ten ningún tipo de interés en coñecer as medidas da Xunta. O único que vostede quere é simplemente criticar e opoñerse porque son medidas do Partido Popular. Como lle dicía, con isto remato ao principio, que difícil o ten agora mesmo BNG para opoñerse á política enerxética da Xunta de Galicia. Que difícil. Nada máis. Gracias, señoría. Gracias. Réplica, señor Golpe. Grazas, presidente. É difícil facerlle a réplica, señora conselleira, non pola altura do discurso, non pola altura das medidas que nos veu explicar aquí, senón polo deslavazado que foi, non? Usted lanzou pedras para todos os lados, pero do que eu lle preguntei na nosa interpelación non houbo ningunha soa resposta. Eu sí que quero darlle resposta a todas as acusacións que acaba de lanzar vostede aquí, porque eu non sei se sigue vostede os debates do Parlamento, pero fai 15 días, no anterior debate, eu explicáballe ao intervento do Partido Popular nunha das súas iniciativas sobre enerxía o que era unha falacia ad verecundiam, non? A que se lanza nunha posición de poder ou de suposta veracidade. E vostede hoxe tamén botou man dela, pero reforzouna cunha falacia ad hominem, que é que se lanza contra a persoa, non sobre as ideas que lanza a persoa. Entón vamos a empezar polo principio. Vostede achaca que un dos problemas da transición enerxética no noso país é o colapso das redes de transporte. Certo. Non hai máis que comprobar os mapas da rede eléctrica de España para ver que non temos onde evacuar megavatios, nin temos onde conectar máis megavatios. Pero iso hai que engadirlle un chanzo máis. Temos un problema ca rede de distribución. Temos un problema ca rede de 20.000 voltios. Temos os polígonos industriais do país todos paralizados. E quen ten as competencias en distribución? Non sei, hágaselo mirar. E, por certo, a respecto diso, nós trouxemos iniciativas deste Parlamento sobre temas de transporte, sobre temas de infraestructuras. Repaso diario de sesións. E máis, temos unha bastante fresquiña. Na anterior comisión sexta, apoiamos unha iniciativa do Partido Popular para demandar do Estado que se declare como nó de transición a futura subestación de Maciñeira. Por certo, ca crítica do Partido Socialista dicindo que facíamos a pinza BNG co Partido Popular. En fin, ver para creer. Dicíanos vostede que, por un lado, nós demandamos transición enerxética e logo movemos as nosas ramificacións para loitar contra calquer tipo de proxecto de enerxía renovable que se monte no noso país. Bueno, cada un fai o que pode. Outros moven xuíces de salas do Tribunal Superior de Justicia de Galicia. Nós non podemos facer máis que mover a este pobo galego que nos acompaña, a pesar de que o conselleiro de Educación acaba de nos dicir que había unha dúcia de paraguas en manifestación da lingua. Eu quero recordarlle as imaxes de Altri, por exemplo. Enchimos varias veces a Praza do Obradoiro. Aí queda iso. Ustedes moven os xuíces do Tribunal Superior de Justicia. Ai, perdón, que a usted non lle corresponde agora, é que non ten as competencias en tramitación de novos proxectos, cachis. A pesar de que ten vostede moito hooligan por aí, que lle dice que o mérito non é seu por ser tan boa, senón de que non puxo aí, que vai a frasecita tamén, que iso, para recoller nunha hemeroteca repetila en bucle. E vostede é moi boa, pero o mérito non é seu. Doulle as gracias cando acabou, porque non vin esa parte do discurso. Bueno, en fin, sí, dende logo que falaremos coa nosa alcaldesa de Barreiros, porque é bonito o discurso que nos deu sobre o Parque Eólico Mondigo e os beneficios que vai chegar ao territorio, non? É que, a ver, lóxicamente, afecta a tres concellos, Trabada, Barreiros e Ribadeo. Barreiros leva gobernado polo BNG unha longa primavera. É normal que teñan que chegar aí tamén os beneficios se os están dando os concellos limítrofes. Falando de Mondigo, voulle dicir de nada. De nada, porque grazas ao BNG e grazas a unha iniciativa pioneira neste país, aceleraron vostedes a posta en marcha desta medida, sacaron a vostedes públicamente a presa correndo. Estoulle falando do que fixo o noso compañeiro Manolo Requeijo en Muras. Porque iso sí que é un verdadeiro acordo de máximos. Un concello de pouco máis de 600 persoas que está poñendo o vento de Muras para o beneficio da poboación de Muras e para o beneficio das empresas que ali se radican, por certo, empresas que non teñen conexión á rede de media tensión e que vostedes unha e outra vez denegan ampliar o polígono industrial. E despois fálanos a nós de coherencia. En fin, mire, eu puñía no eixo central das nosas demandas a tarifa eléctrica galega e seguiremos poñendo, porque sabemos que pode realizarse e que custa ben pouco. De feito, voulle poñer un exemplo. O Real Decreto Lei 7/2026, que se vai debater mañá no Congreso dos Deputados, leva unha medida na que se modifican as tarifas, as peaxes de acceso, perdón, da industria electrointensiva para incrementar a súa competitividade. Pois é exactamente o mismo que pedimos nós, que se modifiquen os cargos do sistema, que se modifiquen as peaxes do sistema aos códigos postais no noso país. Mire que difícil sería. E aí se pode recoñecer a nosa natureza como terra de sacrificio, como terra que leva fornecendo de enerxía eléctrica a bo precio a meseta e a parte de Europa. Ten que ir rematando. Remato, señora presidenta, non sen antes lanzarlle unhas ideas, visto que vostede non nos deu ningunha resposta máis que están dando subvencións. Eu o que lle critiquei de subvencións, volvo a repetirlo, non é que saquen liñas de axudas, non que sacan liñas de axudas sin criterios de renda. Eso parecenos grave. Eso é subsanable. Pero voulle dar unhas cuantas ideas. Creación dunha rede pública de información á cidadanía, na que se lle informe de como funciona a transición enerxética e de que ocios ten. Fomento do autoconsumo compartido das comunidades enerxéticas de base social. Ten que rematar, señor. Diseño de incentivas orientadas a reciclar a todas as persoas que se están caendo do sistema productivo por culpa da transición enerxética. Programar capacitación e reciclaxe profesional. Posta en marcha do dividendo social do CO2, que está dentro do texto da nosa iniciativa. Introducir no ensino galego a transición enerxética, a formación en transición enerxética, tanto nos ciclos formativos da formación profesional como en mestrados. E como non, e demando xa por última vez hoxe a creación, a demanda do Estado das modificacións necesarias para crear a tarifa eléctrica galega. Nada máis e moitas grazas. Ten novamente a palabra a señora conselleira de Economía e Industria, dona María Jesús Lorenzana. Gracias, presidenta. Señor Golpe, vostede cree que a Xunta de Galicia ten as competencias para decidir sobre a inversión que se fai na rede de distribución, sobre a metodoloxía de solicitude á rede de distribución? Acaba de dicir isto. Eu non sei se realmente o pensa, en cuxo caso pois é grave, ou se non o pensa, como é posible que acabe de vir aquí a este Parlamento a dicir que a rede de distribución está colapsada porque a Xunta de Galicia non facemos o noso traballo. Lea vostede, por favor, artigos 4 e seguintes da Lei do sector eléctrico. Lea vostede, por favor. As propias distribuidoras, en Galicia fundamentalmente Unión Fenosa, como vostede sabe, están fartas de trasladar ao Estado que a metodoloxía de solicitudes non funciona. Actualmente é imposible para a Xunta de Galicia, cando chega un proxecto, saber onde existe capacidade na rede de distribución e non, polo sistema que ten deseñado o Estado. Entón, que vostede veña aquí a dicir que isto podía solucionar eu... En fin. Plan social de información, sensibilización, capacitación e recualificación que posibilite a participación activa, consciente, crítica, individual e colectiva na transición enerxética. Absolutamente de acordo coa capacitación e recualificación, que creo que niso estamos traballando por parte da Xunta de Galicia, concellos e organizacións sindicais. Agora, que vostedes, BNG, falen de información e sensibilización, o partido en Galicia, xunto con efectivamente todas esas ramificacións que ten por principal obxectivo a desinformación da cidadanía, ven aquí a propor un plan social de información e sensibilización. O que lle dicía, ten que ser moi complicado defender agora mesmo a súa postura. Plan social. O mellor plan social que se pode propoñer é que existan industrias onde vayan as persoas a traballar. E que fai o BNG? Yo dixen antes, oporse de maneira sistemática a calquera proxecto industrial de naturaleza tractora. Eso sí, reclaman un plan social. Traballadores sen industrias. Mire, fala como exemplo do parque eólico de Muras. E falaba na anterior intervención do necesario efecto incentivador das axudas, que estou completamente de acordo. As axudas teñen que ter un efecto incentivador. Pois mire, o plan de Muras, ou o proxecto de Muras, ten unha importantísima axuda por parte do Goberno Central para a repotenciación. E non vai investir nin sequera un mínimo do porcentaxe da axuda que lle está dando o Estado a dar axudas, porque eu o denominaría así, axudas á enerxía das persoas que están na súa contorna. Eu lle vou dicir por unha soa vez, de verdade para o BNG o modelo social de parque eólico e de beneficios sociais é Muras. Pense ben e analice ben a porcentaxe dos beneficios de Mondigo que van para a cidadanía e a porcentaxe de Muras, porque realmente teñen vostedes un problema, se queren que Muras é o exemplo. Nada dixeron vostedes, nada absolutamente sobre o recurso presentado polo señor Pedro Sánchez contra a Lei de Medidas que prevé a repotenciación e os beneficios sociais e económicos á cidadanía galega. Nada dixeron vostedes sobre a opinión do Partido Socialista, tanto en Madrid como en Galicia, de que as repotenciacións teñen que facerse con axudas. E logo ven aquí, na súa interpelación, a falar dos beneficios das eléctricas, interpelándome a min. Eu estou de acordo con vostede, o que non sei é que vostedes pensan sobre esas axudas que se están dando á repotenciación. Veñen a criticar as axudas que damos por parte da Xunta de Galicia á mobilidade máis eficiente, de baixas emisións. Veñen a criticar as axudas que estamos dando aos fogares para que poidan mellorar os seus sistemas de calefacción eléctricos. Veñen a criticar todo iso, pero, sen embargo, non critican nin un só momento as axudas millonarias que está dando o Partido Socialista en Madrid ás eléctricas. Esa é a súa tese. Esa é a súa tese. E ven aquí a poñer de exemplo un parque eólico que utiliza axudas de repotenciación para dar unha pequena cantidade aos veciños. Mire, eu só lle digo, e con isto remato, que por favor apliquen un pouco de coherencia. E se realmente vostede quere defender que haxa beneficios para a poboación galega, se vostede quere defender que a poboación se sea capaz de afrontar esa transición enerxética, se quere defender que os recursos que hai en Galicia se aproveiten para os galegos, sexa coherente e preparen vostedes unha interpelación ao Goberno de España no Congreso dos Diputados ou pregúntelle ao señor Besteiro Por que o Goberno de España do Partido Socialista non defende estes obxectivos e por que enche de axudas a proxectos que non as necesitan? De verdade, ínstolle a que presente unha interpelación ao Goberno de España. Mentres tanto, o Goberno da Xunta de Galicia do Partido Popular garántolle que vamos continuar traballando nunha transición xusta e, dende logo, non é o BNG que pode vir hoxe en día a darlle ningunha lección ao Partido Popular sobre como facer unha transición enerxética xusta. Nada máis. Moitas grazas. Moitas gracias. Antes de dar paso á seguinte interpelación, doulles a benvida e saúdo aos alumnos e alumnas do quinto curso de primaria do Colexio de Educación Infantil e Primaria Rosalía de Castro do Grove. Benvidos ao Parlamento. Ten agora a palabra o señor Bouza para formular a interpelación que rexistrou el mesmo é dona Silvia Longueira Castro, do Grupo Parlamentario Socialista, sobre o estado das infraestructuras dos centros educativos públicos galegos. Ten a palabra o señor Bouza. Bo día a todos e a todas. Señor conselleiro, hoxe falamos de infraestructuras escolares, das infraestructuras educativas, e a verdade é que pretendemos dentro da nosa intervención, desta interpelación que hoxe traemos aquí, ser constructivos e constructivas. Dende o Partido Socialista así o levamos sendo en materia educativa e sobre todo co que ten que ver cos centros educativos, nas nosas emendas aos orzamentos, con escaso éxito, sempre co voto en contra do Partido Popular, e tamén a través das iniciativas que traemos a este Parlamento e que o Partido Popular apoia no territorio, pero vota en contra en cada unha das comisións ou no pleno correspondente. A verdade é que digo o de ser proactivos, positivos, porque unha das cuestións que sempre se abordan neste Parlamento é que subimos a criticar. Pois, mire, eu hoxe o que lle plantexo xustamente é que fagamos o contrario, que sumemos en positivo e que traballemos porque o caos existente a día de hoxe en infraestructuras educativas se poda correxir xustamente polo departamento que vostede dirixe. E hoxe nos traemos esta interpelación facéndolle unha pregunta directa e clara, que é se dispón a Xunta de Galicia dunha avaliación técnica actualizada do estado das infraestructuras dos centros educativos. E a pregunta, ademais, vai relacionada coa falta de información que este grupo parlamentario ten a causa de que, por moito que preguntemos, por moita iniciativa que presentemos, non se nos responde. E, polo tanto, hoxe, a ver se conseguimos sair de aquí mínimamente con algunha información e a ver se a Xunta de Galicia polo menos ten esa información e a pon a disposición dos grupos parlamentarios que, xustamente, como vostede ben sabe, o que nos corresponde aquí nesta Cámara é fiscalizar a labor do Goberno e, polo tanto, fiscalizar a súa labor como conselleiro de Educación da Xunta de Galicia. Vostede, no día de onte, fixo unha comparativa, bueno, rectifico, vostede sempre fai unha comparativa co ano 2009, sempre que ten que facer unha valoración, faina co 2009, parece que creouse o mundo no ano 2009, para vostedes sen dúbida, pero para os centros educativos, por desgracia, non se crearon no 2009, e polo tanto levan anos e anos e anos sen que a Xunta de Galicia faga as rehabilitacións que son necesarias, que son urxentes, e que, facendo esa comparativa que vostede adoita facer, a pregunta que nos temos que facer é, señor conselleiro, os centros educativos no 2026 están mellor que no 2009? Non, verdade? O digo porque xa que lle gusta tanto a comparativa dende o bipartito a día de hoxe, despois de 17 anos gobernando na Xunta de Galicia, pois vemos que houbo unha deixadez absoluta nas competencias da Xunta de Galicia. E empezo xa puntualizando o tema das competencias da Xunta de Galicia, porque é unha das cuestións importantes. Claro que sí, no que ten que ver coas rehabilitacións, co que ten que ver coas cuestións estructurais dos centros educativos que a Xunta de Galicia ten competencias para facelo. E nós consideramos que o que fai falla é unha boa planificación. Por iso a pregunta vai no marco de se existe unha validación, porque o que todo o mundo entende, os centros educativos entende, a comunidade educativa entende, este grupo parlamentario tamén entende, é que non se poden facer nun ano todas as obras precisas. Iso é algo lóxico. Podemos entendelo. E por iso entendemos que ten que haber unha planificación plurianual que o que ten que conlevar a que se prioricen as cuestións máis urxentes e se vaya poñendo data a cada unha das cuestións que fan falla nos centros educativos. E por que digo isto? Porque de nada sirve que o único que teñamos por parte da Xunta de Galicia son anuncios que vai facendo o conselleiro ali, dependendo onde gobernen, é certo, porque xa vimos o que pasou en Ribeira, tivo que cambiar o goberno para que a Xunta de Galicia se comprometera a facer unhas melloras nun centro educativo. Iso é o que non pode ser, señor conselleiro. Non pode depender de quen goberne, ou non se poden facer promesas electorais dependendo do que lle conveña ou non lle conveña ao Partido Popular. As obras son necesarias para o alumnado, para o profesorado e para toda a comunidade educativa, non para un partido político, non para unha formación política. E por iso, mire, señor conselleiro, vostede sabe ben que outro día, cando foi a visitar un centro, recibírono así, con esta imaxe. Iso foi como recibiron outro día, verdade? Ben. Pero, claro, é que esta é a mostra, é unha realidade do que vemos. Porque, mire, nós si fixemos esa pequena avaliación. Seguramente nos faltan moitos centros e nos falta moita información, pero o que si fixemos foi un traballo de campo. Levamos meses traballando nesta cuestión, escoitando a comunidade educativa, escoitando as AMPAs, escoitando as direccións dos centros, escoitando a todos e cada un das persoas que interveñen no ámbito educativo, porque realmente é o que debería facer a Consellería. O que pasa é que non lle gusta tanto isto de negociar, de falar á comunidade educativa. Bueno, é un trámite que realmente non é moi positivo, señor conselleiro, pero mire, xa falando de cuestións concretas. A situación que temos nos centros educativos é a que agora podemos mostrar. E que temos aquí imaxes sinxentes. O que vemos, en resumo, é que hai unha falta de rehabilitación evidente. É que vemos foto tras foto, estas fotos son de Galicia, O digo porque non están creadas por IA. Estas fotos son dos centros educativos da nosa comunidade autónoma. Esas deficiencias que vostede ve son as que teñen que convivir o alumnado que hoxe mesmo nos acompaña por culpa de que a Xunta de Galicia non fai o seu traballo. Esa é a realidade, señor conselleiro, e por iso é moi urxente que se faga este plan plurianual de detección de cales son as necesidades reais de cada un dos centros educativos. Pero vemos non só que entra auga, isto xa é algo común, porque aparte neste inverno, que por desgracia foi bastante chuvioso, pois vimos como se convertían en piscinas os centros educativos. Está moi ben promover a educación física, señor conselleiro, pero é mellor que a educación física no ámbito da natación se produza nas piscinas e non nos centros educativos. E ademais, vemos como dentro de todas estas fotografías que eu lle podo seguir enseñando, de feito podemos entregarlle o dosier de todas estas fotografías, pero por desgracia, señor conselleiro, o seguro que vostede nada novo verá nestas fotos porque xa o coñece. O que pasa é que non se toman medidas para poder solucionalo. Insisto que non pretendemos hoxe que se solucione dun día para outro todas estas deficiencias que se poden comunicar, pero polo menos planifiquen vostedes facer esta avaliación e ver como cada unha das obras que se teñen que facer non son de mantemento, son rehabilitacións integrais que precisan os centros educativos e son xustamente esas aulas que quedan pequenas polos desdobres que se fan, son xustamente eses gimnasios que están sen rehabilitar, esas pistas educativas que están sen cubrir e que vostede coñece perfectamente polas demandas que fan dende as propias AMPAs, dende as propias comunidades educativas. E chegamos ao punto de que hai que rehabilitar o centro educativo para que poidan beber a auga dos grifos os nenos e as nenas. Vostede é consciente de que hai moitos centros educativos na nosa comunidade autónoma da que non se pode beber auga da villa? Teñen unha avaliación de cal é o estado da auga en moitísimos dos centros que por mor das tuberías non se pode empregar esa auga. Vostede é consciente diso, verdade? Pero é que a situación é tan surrealista de que a día de hoxe os nenos e as nenas teñen que ir coa súa propia botella de casa porque non poden beber auga da villa. Incluso en moitos dos casos, moitos dos centros non poden ni lavar os dentes. E claro, falolle desa auga que ten que sair pola villa para poder empregala, non da auga que está polo chan, que xa vemos que realmente desa sobra. Entón, unha sobra e outra falta. Fagamos a rehabilitación correcta, señor conselleiro, para que podamos ter a docencia en condicións óptimas. E mire, todas estas fotos que eu lle estou ensinando aquí, este carrusel de fotografías que parece que fixemos de Willy Fogg nos centros educativos, o que demostran é que hai unha falta evidente de deixadez de funcións da Xunta de Galicia no que ten que ver coa planificación. Insisto nesta palabra porque o que máis importante é que se faga esta avaliación, esta planificación e, polo tanto, se estructuren. E, ademais, señor conselleiro, chegamos á fotografía na que vemos os problemas de accesibilidade. Vostede ven aquí, nos di día sí e día tamén o ben que o fai a Xunta de Galicia en materia de inclusión, pero a inclusión tamén depende da accesibilidade. Como vostede xa sabe, a normativa que tanto lle gusta cumprir ao Partido Popular recoñece que teñen que ser centros accesibles. A día de hoxe non o son, verdade? Non se cumplen os parámetros de accesibilidade para que calquera persoa que teña unha discapacidade física poda ter a mesma igualdade de condicións nun centro educativo. Só hai que ver esta peripecia que hai que facer en Santiago de Compostela para poder acceder a un centro educativo, verdade? Todas estas cuestións, señor conselleiro, son importantes, porque son importantes para o alumnado, non para nós. E, polo tanto, nós o que combinamos é que a que se faga ese plan, esa avaliación de todas estas cuestións, porque son importantes. E mire, señor conselleiro, ademais de todas estas fotografías que podemos ver, que o que único que demostran son os estados nos que se atopan estas infraestructuras escolares, eu creo que vostede recoñece esta foto, verdade? É vostede. Onte recoñeceume que vostede era Román Rodríguez, entendo que nesta foto saberá que Román Rodríguez é o da foto e, polo tanto, é vostede. Sabe ao que se comprometeu vostede en campaña electoral? Esta é unha, dos compromisos electorais. Podemos sacar aquí. Eu xa sei que recoñezo a parte que esta cuestión xa foi abordada neste Parlamento e dentro do mago do escapismo que vostede dixo que había que priorizar. Pero mire, é que para vostede, xustamente en campaña electoral, a priorización era o 9 de decembro de 2023 que se fixera no IES Concepción Arenal unha pista cuberta e no Ferrol Vello un pabillón de polideportivo en Ferrol. Sabe que hai a día de hoxe, no ano 2026? Está feito isto? Non, verdade? O compromiso electoral que vostede dixo que xa iba a estar de maneira inmediata, está moi ben presentarse unhas eleccións e prometer moito, pero despois o importante é cumplir coa súa palabra, señor conselleiro. E temos aquí un dosier que a continuación procederei a súa lectura e remato esta primeira intervención, presidenta, dicíndolle, señor conselleiro, que nós entendemos que, aínda que vostede considere, que xa mo indicou no día de onte, que non todo é unha cuestión dos cartos, cartos pode habelos, señor conselleiro, é unha cuestión de modelo, non soamente de orzamentos, porque o modelo do Partido Popular é condonarlle aos ricos os seus impostos e despois quen o paga é a comunidade educativa con centros educativos con instalacións en absoluto decaemento. Iso é o que hoxe queremos combatir. Propositivos, positivos e intentar que a Xunta de Galicia faga un plan integral, unha avaliación. Por certo, unha avaliación que evidentemente podamos coñecer todos e todas, porque de nada sirve, señor conselleiro, que vostede me veña aquí a decir que xa teñen esa avaliación e que xa coñecen cales son as deficiencias. Non solamente o coñezan vostedes, compártano, permítenos fiscalizar a súa acción de goberno e, polo tanto, completemos o círculo da democracia, desa bella democracia que tanto lle gusta ao Partido Popular e a vostede mesmo vir aquí a defender, e, polo tanto, permítenos ao resto facer a nosa función de fiscalización, entregándonos a documentación, entregándonos os informes que vostedes teñan respecto a cal é a situación de toda Galicia dos centros educativos e, polo tanto, traballemos conxuntamente, pero coa comunidade educativa, escoitando a todos os que hoxe nos acompañan de cales son as melloras que se poden facer nos centros educativos para que todos eles e elas podan ter unha educación de calidade e, sobre todo, unha educación na que non teñan que estar cun chubasqueiro na clase ou cun casco por se lles cae calquera teito en riba. Gracias. Muchas gracias. Para darlle resposta, ten a palabra o señor conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional, don Román Rodríguez. Bueno, moitas gracias, señora presidenta. Señor diputado, agradezo o seu tono. Sin embargo, detrás dun tono suave, pois hai unha serie de mentiras, creo que poñerei encima da mesa para que todos os que nos están escoitando as poidan saber. Primeiro, vostede fala dun caos, en absoluto hai caos, e despois vostede fala de que os anuncios se fan en partidos do Partido Popular e depende de quen goberne. Aquí hai alumnos dun centro, dun colexio do Grove, do Rosalía de Castro, goberna o Partido Socialista. Eles lle poderán dicir que no seu centro educativo houve un anuncio, efectivamente, no seu momento, e ora se está facendo unha obra de ampliación en Miñola de 2,5 millóns de euros. E é un concello do Partido Socialista. E como isto, despois lle ponderei moitos datos encima da mesa para que se dé cuenta que está moi ben soltar, se me permite a expresión, milongas, pero a realidade é a que é. Datos. Poñereille datos encima da mesa. Datos encima da mesa. Bueno, é obvio que, creo que tamén se ten dito en moitas ocasións, Galicia ten un enorme parque inmobiliario no eido educativo. Temos máis de 1.600 edificios, non? 1.600 edificios cunha idade media entre 40 e moitos 50 anos. Obviamente, no ano 2009 tiñan 17 anos menos a inmensa maioría deles, non? 17, 16 anos menos. Obviamente, non é unha tarefa sencilla, nin fácil, nin barata, poder ter todos os centros educativos en perfecto orden de revista. Xa digo, 1.600 edificios. Por certo, Galicia temos, no 90% dos concellos, temos un centro polo menos de educación infantil e primaria. A media en España está nun 50%, obviamente pola dispersión territorial da poboación. Pero temos, como xa digo, unha capacidade de poder actuar tremendamente significativa nos últimos anos. E creo que os datos están aí. Vostede fala de que non hai planificación. Bueno, hai un plan de nova arquitectura pedagóxica, un plan do ano 21, que guía as obras que se están facendo nos centros educativos, obras de diferente envergadura. Por desgracia, moi poucos centros educativos novos, pola situación demográfica de Galicia, moi poucos, non? Pero sí rehabilitacións, ampliacións e obras de diferente entidade e tamaño. Un dato. Dende o ano 21, cando se puxo en marcha este plan, se fixeron máis de 3.000 actuacións. Máis de 3.000 actuacións. E un investimento superior a 331 millóns de euros. O noso obxectivo é chegar no ano 28 a 500 millóns de euros. Se me pregunta o que hai chega, por suposto que non chega. Que nos gustaría máis? Por suposto que sí. Ahora, cando se poñen en marcha calquer tipo de acción, non é unha acción arbitraria, non é unha acción moito menos caótica, é unha acción que se fundamenta nunha serie de criterios e principios, e sempre haberá centros que necesitan melloras, e senón vostede, que é do Partido Socialista, mire como está a red viaria en España ou en Galicia, colla vostede o coche un día, xa que fala de mantemento de infraestructuras que lle corresponden ao Partido Socialista, colla vostede o coche un día e vaya por autovía de Rías Baixas hasta Benavente. A partir de aí dirá, é que hai baches. Pois sí, hai baches, hombre, que cousa curiosa. Ou falou vostede do casco, que se can as cousas. Mira o que pasou en Pontevedra. O que pasou en Pontevedra, que afortunadamente non pasou nada, non? Bueno, tamén é certo que hai cuestións e momentos moi complexos e problemas puntuais. Aquí estuvemos cun tren de borrascas moi forte. E houbo unha reacción inmediata, 5,2 millóns de euros que de xeito inmediato se están desenvolvendo, se están xa investindo para poder corrixir as problemáticas derivadas do tren de borrascas. E tamén hai que dicir unha cousa, vostede do Partido Socialista, que creo que vostede o dixo, pero dun xeito moi vedado, non? A responsabilidade do mantemento e da conservación dos centros educativos de primaria corresponde aos concellos. E unha gran parte dos concellos fan o seu traballo, pero outra non o fai. E estou seguro que esas fotografías, moitas delas, tería que evaluar se son obras de mantemento, de conservación ou se son obras estructurais, ou porque non se fan a conservación cando se debe facer, porque se non se conserva acaba sendo unha obra estructural. Hai un baile de competencias que quizás non teña moito sentido. Debería ser todos os centros, tanto os de infantil e primaria como os de secundaria, quizás das comunidades autónomas. Eu estou de acordo, pero a legislación orgánica está así. Pero en todo caso, hai unha corresponsabilidade dos concellos no mantemento e conservación. E estou seguro, porque teño escoitado moitas veces, incluso a responsables políticos de concellos do Partido Socialista, facer reclamacións, sobre todo en colexios, onde a responsabilidade do mantemento e da conservación é dos concellos. Moito menos nos IES, onde o 100% do mantemento e conservación é da Xunta de Galicia. E claro, quen ten estas competencias son os concellos, non é unha decisión política, é unha decisión legal en base ás sucesivas leyes orgánicas e en base tamén á lei de base de réximen local. Hai un acordo asinado coa FEGAN. E mire, cando non se fai unha obra de conservación e mantemento, no seu momento acaba sendo unha obra estructural. E a deixadez, en moitas ocasións, de algúns concellos genera unha obra estructural e un gasto público moito máis grande. E claro, aí hai unha certa dobre moral. Voulle poñer dous exemplos para que se vexa que unha cousa é o que di o Partido Socialista e outra cousa é o que fai. Nos dous concellos máis grandes que ten Galicia gobernados polo Partido Socialista. En Coruña, vostede Sabe que en Coruña pois hai moito movimento en torno á cuestión do mantemento dos centros educativos. Pois mire vostede, dos 27 centros de educación infantil e primaria, nos cuales podemos ter información si o Concello facía as tarefas de mantemento e conservación, basicamente unha a máis importante, a limpieza dos canadós. Nos últimos 4 anos, a resposta é a seguinte: non se fixo limpieza de canadós en 16 centros. Si se fixo en 5 e non fomos capaces de ter datos en 6. Se vostede non limpia os canadós, aínda que parezca unha cousa moi menor, cando hai moita agua, encora. Esa auga o vento a mete hacia atrás, empapa o forxado e hai pingueiras. Pois miren, no Concello da Coruña non se limpian os canadós, non se fai mantemento nos tellados en 16 centros nos últimos 4 anos. En Vigo, pois mire vostede, en 44 centros de educación infantil e primaria non se fixo mantemento nos últimos 4 anos en 36. En 44, en 36, nos últimos 4 anos non se fixo conservación ni mantemento. Si se fixo en 8. E vostede trae fotografías, eu tamén traigo fotografías. Fíxese vostede un canadón nun colexio da Coruña, onde a limpieza e o mantemento lle corresponde ao Concello. Pois mira, aquí hai hasta un bote de silicona e case hai un sardín, eh? Isto é o Cerro Rosalía de Castro. Outro máis, non sei se dende aí acerca a ver, isto verde que hai aquí, isto é erva, porque en 4 anos non foi nadie do Concello a limpiar os canadós. Despois hai pingueiras, claro, porque a auga encola, o vento a trasladara hacia atrás, empapa o forjado e acaba chovendo. Mire que sencillo é o que estamos facendo. Fíxese o Concepción Arenal, tamén na Coruña. Ou fíxese vostede no Fernández Crodes, onde tamén os canadós prácticamente non se ven coa porquería acumulada que hai nos mismos. Bueno, eu agradezo o seu tono positivo e tamén agradecería que vostede, dentro das súas funcións, lle transmita a aqueles concellos, non digo todos, pero aqueles concellos que non fan as labores de mantemento, que as fagan. Seguramente se eles o fan, lle vai ir mellor a todos, se lle vai ir moito mellor aos centros educativos. E claro, despois vostede me di que, bueno, o modelo do Partido Socialista. Mire, en Vigo, por exemplo, os fondos de educación se reduciron no ano 25 un 25%. A señora Espinosa di que non, bueno, entonces minten os documentos oficiais do Concello. Na Coruña se leva anos e anos e anos sin investir as partidas orzamentarias que hai para a educación. En concreto, só no ano 24 máis de 1,5 millóns de euros non se invirten, co cual non me extraña, non se invirten e non se limpian, o máis sencillo, non se limpian os canadós. E despois fala vostede de que hai criterios políticos. Mire, as dúas obras máis importantes que está facendo esta Xunta de Galicia no ámbito educativo son dos concellos do Partido Socialista, en Ames e en Vigo, precisamente. Os criterios son criterios que se fundamentan na antigüedade, na urxencia, na entidade, na eficiencia enerxética e, por suposto, é unha actualización constante, Hai unhas unidades técnicas que se ocupan constantemente en estar en contacto cos centros e son os propios centros, a través dos seus equipos directivos, que transmiten as necesidades de mantemento, de conservación aos seus responsables, aos concellos, e a veces non lle fan moito caso, e á Xunta de Galicia. Creo que, en ese sentido, non se pode intentar dicir que se toman decisións en base a criterios puramente políticos. Eu acabo de demostrar con estes dous exemplos, ou se vostede ve as obras que sacamos por anticipar o de gasto fai moi poucos meses, es que estamos ahora mismo pechando, verá que unha inmensa maioría se fai en concellos non gobernados polo Partido Popular, Narón, Boiro, Santiago, Lugo, en moitos sedes. En todo caso, señores do Partido Socialista, ustedes votaron en esta Cámara dúas veces, que non a facer un plan nacional para mellorar as infraestructuras educativas no conxunto de España. Isto é un problema de país, pasa en toda no conxunto de España. Dúas veces votaron que non. E iso que se plantexaba? Se plantexaba que foran recursos tanto para os concellos como para as comunidades autónomas, para os concellos para que fagan o seu traballo no ámbito dos centros de infantil e primaria. E tamén votaron que non a que se rebaixe o IVE, co cual moi boas palabras, eu agradecín xa ao inicio o seu tono, moi boas palabras, pero realmente malas accións ou ningunha acción. E eu incluso recordo, creo que está nos anades das declaracións máis, se se me permite a expresión, chiripitifráuticas, non? A declaración dunha portavoz do goberno do señor Sánchez cando dixo que nos iba a salir el dinero por las orejas. Pois a verdade é que ben podían haber dedicado unha parte dese diñeiro que nos iba a salir por as orellas a hacer un plan nacional para mellorar as infraestructuras educativas no conxunto de España. Por eso digo que boas palabras, pero no fondo o que se lle pediría tamén nese afán positivo de ser positivo e constructivo que intente trasladar este mensaxe ao seu partido político. Primeiro aos concellos que non cumpren cas súas obrigas e que despois son obras estructurales, e segundo ao goberno central. Obviamente vanos a desautorizar a vostedes porque vostedes votaron que non. Primeiro se faga un plan nacional e segundo se rebaixa o IVA das obras dun 20% a un 10% e iso nos posibilitaría facer moita máis intervención nos centros educativos. Moitas gracias. Rolda de réplica, señor Bouza. A verdade é que, señor conselleiro, de nada sirve ser propositivo, positivo, porque vostede aínda non se deu conta que é o conselleiro de Educación da Xunta de Galicia. Cando caia da burra, señor conselleiro, non sei o que será deste Parlamento de que vostede veña a dar conta da súa actuación en vez de a facer oposición a todos o resto de gobernos, sexan os locais, sexa o do Estado, eso sí, é o do Estado cando non gobernan vostedes, porque non lle escoitei a vostede dicir nada, e mira que leva vostede de conselleiro tempo, para poder recriminarlle ao Estado que agora con tanto entusiasmo fai. Pero mire, é que xa que de que falemos do plan de nova arquitectura pedagóxica, eu pensei que estaba derrogado dende o ano 2021, como nós non paramos de preguntar respecto a iso e non se nos contesta nada, alégrame saber que sigue vixente. Digo que sigue vixente o plan, porque o desenvolvemento do plan, cando van a facer vostedes unha avaliación? Van a presentar aquí os resultados magníficos que ten ese plan. Van nos explicar que é o que fixo realmente a Xunta de Galicia coas súas competencias. Para iso gobernan, señor conselleiro. E que vostede parece que o que quere é realmente ir ao Congreso dos Deputados ou a formar parte da oposición dos concellos de Vigo e da Coruña. Non hai problema, señor conselleiro. Eu pensei que a candidatura posible era en Santiago, non en Coruña, pero non hai ningún problema, señor conselleiro. Se vostede prefire ser o candidato do Partido Popular nos concellos de Vigo ou de Coruña, pois dígolle ao seu partido e preséntese e vai alí ao pleno a reivindicar todas esas cuestións. Hoxe vimos aquí a fiscalizar a acción súa como conselleiro da Xunta de Galicia. E se considera que vostede non ten que ser un membro máis da Xunta de Galicia porque prefire facer oposición, pois non hai ningún problema, dígao, ou renuncien ás súas competencias, que xa o fan cada día, non? E polo tanto, mire, eu respecto á diferencia entre mantemento e rehabilitación, eu creo que é bastante sinxelo, señor conselleiro. Vostede me dicía a min que eu non fun a limpar alí as follas que había nun canalón, non sei a que se refire exactamente. Se refire ao Eusebio da Garda na Coruña que se afunde o chan do hall de entrada? Iso que é mantemento tamén. É polas follas. Tamén é polas follas. Vai non rehabilitar ou non a Xunta de Galicia? E o que ten que vostede responder aquí? É que vostede ven a responder á oposición. Non vostede a preguntarme a min, como membro do partido da oposición, o que vou a facer ou deixar de facer. E se non quere facer as súas competencias, non pasa nada, renuncie e encargamos nosotros. Pero, señor conselleiro, se vostede ve aquí a rendir contas sobre as súas competencias. E falaba vostede de Vigo, pero mire, señor conselleiro, é que en Vigo, xustamente o que vostede dixo, falemos dun exemplo, non? Xa que quere falar de exemplos, pois non pasa nada, falemos de exemplo para poñer a contraposición do que facemos uns e do que fan vostedes. No Celso Emilio, por exemplo, o Concello reparou as grietas, repuxo tellas, limpou e arranxou todos os canalóns. E tamén nos últimos derradeiros anos fixo sustitución de pavimento da Auda Matinel, baños do aulario, pintado da aula de plástica, reparación da varanda dos patios de xogos, reparación das tuberías do aulario, acondicionamento da zona axardinada, limpeza de tres terrazas e colocación de baixantes, pintado de paredes e de teito, pintado das portas de vestiarios do pabellón. Pero vostede cree que realmente isto non é incluso que excede o mantemento que vostede está exixindo? Cambiar o tellado dos centros educativos é unha cuestión, é unha competencia tamén dos propios concellos. Vostede considera que vir aquí a atacar aos concellos que realizan as súas funcións en materia educativa con escaso orzamento é a modelo que ten que seguir a Xunta de Galicia? Porque, mire, falando de orzamentos, porque os concellos están afogados xustamente porque a Xunta de Galicia o único que fai é derivar competencias sen dar recursos tamén económicos. E cales son os orzamentos da Xunta de Galicia? Pois moi sinxelos, señor conselleiro. Claro que hai que falar diso. Sabe cal é o seu modelo? O seu modelo do que vostede representa hoxe aquí, da Xunta de Galicia, do señor Rueda e, polo tanto, do Partido Popular que goberna en Galicia, é que no ano 2025, no programa xustamente de construccións e reparacións, había 29,1 millóns. Sabe canto hai no ano 2026? 28,1. É dicir, vostedes, en vez de aumentar a contía, a reduciron. Iso sí, para bonificar e para que os ricos non paguen os impostos están rapidísimos. E para vir aquí a facer política e atacar ao resto dos gobernos tamén están rapidísimos. Pero para aumentar o orzamento non hai prioridade para poder apostar por isto. E xa non é que vostedes non queiran facer os seus propios programas, é que os investimentos son importantes e se teñen que facer acorde xustamente ás necesidades. E, polo tanto, non só é na infantil, na primaria e na ESO. E tamén vemos como na secundaria e na FP, no programa 422M, baixaron vostedes de 34 millóns no 2025 ao no 2026 24 millóns. Eses son os datos nos orzamentos que publicou a Xunta de Galicia, señor conselleiro. E vostede vin aquí a sacar peito e dicirlle ao resto de administracións que teñen que facer. Pero a pregunta é, e vostede que vai a hacer para facer as súas propias competencias? E non falemos da execución do terceiro trimestre que está presentada neste orzamento. No ano 2025, terceiro trimestre, vimos como no programa 422A, correspondente a infantil e primaria, 39,8%, e en secundaria 41%. Claro, me verá decir que son cursos escolares. Pois en curso escolar vostede baixou o importe, señor conselleiro. Vostede baixou o importe 10 millóns de euros nunha partida e outro millón máis. 11 millóns de euros menos no ano 2026 para poder acometer as obras tan necesarias en todos os centros educativos de Galicia. Non é exaxeración, señor conselleiro. Agora que vamos a ter que debater a continuación a moción, imos a pedirlle que facilite toda esa información que vostede nos veu aquí a dicir e nas actuacións, nas grandes actuacións, nos grandes millóns que vostedes investiron, por que non nos responden? Por que non permiten fiscalizar a súa labor non só hoxe nesta interpelación, lanzando o balón a calquera outra administración menos asumir as súas competencias? Asuman as súas competencias, pero sobre todo, señor conselleiro, eu pídolle que nos dé a resposta ás preguntas que lle facemos, non só neste pleno, senón tamén por escrito e o acceso á información que lle pedimos. Iso é a democracia. Iso forma parte do traballo que nos corresponde a uns e a outros. Nós temos claro cal é o noso traballo. Agardo, señor conselleiro, que vostede entenda cal é o seu traballo e non é o de xefe da oposición. Se prefire ser o que sustituya ao señor Núñez Feijóo, nós non imos entrar nese debate, pero o que temos claro é que este é o Parlamento galego e vostede é o conselleiro de Educación. Asúmao e, polo tanto, poderemos traer un debate de Parlamento de Galicia para ter a fiscalización do Goberno. Grazas. Para darlle resposta, ten novamente a palabra o señor conselleiro. Bueno, moitas gracias, señora presidenta, señor diputado. Por suposto que me dou conta de que eu son o conselleiro de Educación. Para o bo e para o malo, eh? Para o bo e para o malo, con acertos e errores. Eu levo sendo moito tempo. E durante ese tempo, os indicadores educativos que miden a calidade, a equidade, a igualdade de oportunidades en Galicia, afortunadamente, e gracias en gran medida ao traballo do profesorado, sempre foron a mellor. Co cual, creo que se está facendo un traballo razonablemente ben. E eu tamén diría outra cousa. Vostede é obvio que non quere que se fale do goberno central, o acaba de dicir aquí, diferente ao seu portavoz. Bueno, É diferente, non? E vou dicir unha razón, non me extraña que non queiran falar do goberno central. Por unha sencilla razón, vamos coller datos do seu goberno, que se publicado no barómetro do CIS fai moi poucos días. A educación pos galegos non é un problema. É o 0,2%, para o 0,2% dos galegos a educación é un problema. E sabe para cantos galegos o goberno do Estado é un problema? O goberno socialista do Estado é o problema. É o segundo problema para os galegos. O primeiro é a vivienda, cun 20 algo por cent, e o segundo, con casi un 14%, é o goberno central. Por eso non me extraña que non se queira que se fale do goberno central. Pero como non imos falar se nós vivimos tamén en España? Non sea como o Bloque, que pensa que vivimos absolutamente aillados. Hai que falar do goberno central porque parte en xeral, pero tamén nos centros educativos hai unha responsabilidade pola súa parte de non habilitar partidas específicas e pola súa de non votar a favor de un plan nacional para mellorar estas infraestructuras ou non reducir o IBE, para facer as obras. Creo que iso hai que falar, igual que hai que falar dos concellos, porque se falamos de mantemento e conservación dos centros educativos, os concellos teñen unha parte fundamental e moi importante, e está moi ben decir aquí que hai que facer, pero non facer cando nos toca, e actuar con certa frivolidade. Falou vostede dos canados como se fora unha cuestión absolutamente menor. Pois é unha das cuestións máis importantes, máis vitales, máis centrais para a vida dun edificio. Que os forxados, as placas dos tellados non se empapen de auga, porque a partir de aí, pinga, pinga. Entonces, claro, vostede non lle gusta que se lle diga que concellos que parecen que fan moito ruido neste asunto non fan os seus deberes. E dixo, volveu a citar a Vigo. Home, eu teño os datos de Vigo, os datos das unidades técnicas de Vigo. Dos 44 CEIPs, en 36 non se fixo ningunha tarefa de mantemento nin nos tellados nin nos canadós. De 44 en 36 non se fixo absolutamente nada. Despois, claro, xa enseñei fotos, nese caso da cidade da Coruña. Había césped en algún dos canadós. E vostede dirá, no, é que non me diga eso. Pero como non lle vou a dicir? Como non lle vou a dicir? Como non lle vou a dicir que unha cousa é predicar e outra dar trigo e outra cousa é asumir a responsabilidade de cada un? Verdad que nos institutos non pasa eso? Non? No? E aí hai un mantemento constante nos ámbitos. E despois vostede me fala de campaña electoral, de promesas electorales. Bueno, eu tamén apuntei dúas. Aparte non só en campaña electoral do Partido Socialista, senón que cando se asina o pacto con Sumar houbo dúas noticias estrella. Unha era que o goberno do Estado iba a dar axudas aos comedores escolares. Sabe cantas axudas chegaron? Estas, cero. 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 A Xunta pon 65 millóns, o Estado, pese á promesa electoral e o acordo de goberno, pon cero. Ou o mesmo nos libros de texto tamén. Iba a haber un incremento dos libros de texto e houbo cero incremento nas axudas do Estado aos libros de texto. Eso sí, o venderon absolutamente en campaña electoral e o ratificado no acordo PSOE-Sumar. Unha cousa é predicar e outra cousa pois era el trigo. En todo caso, están moi ben os discursos, están moi ben as palabras, pero hai que acompañar cos feitos. E os feitos son os datos que lle dixen antes. Dende o ano 21 e o amparo do plan de nova arquitectura pedagóxica temos máis de 331 millóns investidos. 331 millóns investidos en 3.000 actuacións e intervencións en prácticamente o 50% dos centros de infantil, de primaria, de FP, falamos de 492. Agora, nós facemos a nosa parte. A Xunta de Galicia fai a súa parte. E eu pido que todos sexamos responsables e cada un faga a súa. Que os concellos, non digo todos, pero moitos teñen que cumprir co seu mandato legal, que é conservación e mantemento. E facelo en tempo, forma e prazo. Porque se non o fan, algo que comeza como unha pequena ferida pode infectarse. Porque medra. Se usted non limpia os canadós, non limpia as baixantes, non prepara os patios exteriores, ao final unha obra que era de mantemento e conservación acaba sendo unha obra estructural, cun incremento do gasto público para o conxunto dos cidadáns, non? E iso é unha irresponsabilidade. E tamén o que teño que reprocharlle é que en ningún momento apoiara, neste caso, ao Grupo Parlamentario Popular para poñer en marcha un plan nacional de infraestructuras educativas e tamén para reducir o IVE das obras. Por suposto que nos gustaría, yo repito, que nos gustaría facer máis, que nos gustaría ter máis recursos. E tamén, por suposto, que todos somos conscientes que non se pode facer todo á vez e que os recursos son limitados, sempre son limitados. A acción política é basicamente xestionar recursos limitados para necesidades absolutamente moito máis grandes, non? E o que hai que facer é facelo con sentidiño ou con responsabilidade, con criterios claros, planificar, priorizar e ter criterios técnicos. Creo que xa o demostrei. Unha gran parte das intervencións se fan, as máis importantes que están en marcha, se fan en concellos que non son do Partido Popular. Non se lle pode acusar en ningún caso á Administración da Xunta de Galicia nin á Administración Educativa de priorizar uns concellos como outros, porque nós pensamos nos ciudadanos. Pensamos neste caso nos nenos e nas nenas e no conxunto da comunidade educativa e non pensamos no color do alcalde. Ten que rematar. E iso realmente non sei se outros poden facer o mismo. E tamén dar resposta ás urxencias. O facemos nos temporales ou fixemos en Tenorio, cando ardeu pois por un accidente unha parte significativa do seu edificio. En todo caso, si volvemos a falar de mantemento, eu lle invito a que traslade a aqueles concellos nos cuales poida ter certa influencia, pois que compramos todos a nosa responsabilidade. Conservación e mantemento fundamental, obras estructurales tamén. Uns son dos concellos e outros son da Administración Autonómica. Se todos facemos o noso traballo e o facemos ben, seguramente nos irá mellor a todos. Moitas gracias. Empezamos coas preguntas ao Goberno de don Paulo Ríos Santomé e do señor Bará, do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, sobre a postura da Xunta de Galicia ante a posibilidade de implementar unha tarxeta de transporte público intermodal con tarifa plana. Para formular a pregunta ten a palabra o señor Ríos Santomé. Grazas, presidenta. Señor conselleiro, hoxe traemos unha nova proposta ante esta situación de crise, de empobrecemento, unha situación que para vostedes moito Galicia, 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 e despois apoian e xustifican a que nos empobrece, xustifican a que nos pon en perigo e que o fai a base de asasinar homes, mulleres, nenos, nenas. Vostedes apoian e xustifican todo isto. E as consecuencias, lonxe destes territorios que sofren as consecuencias directas, nós tamén sufrimos estas consecuencias que son o aumento do precio dos carburantes, o aumento do coste da vida, a cesta da compra e moitas outras cuestións. Aínda que esta situación non comeza coa guerra de Irán, levamos moito tempo soportando a clase traballadora galega, as clases populares galegas, soportando uns aumentos de prezos, uns aumentos na cesta da compra, unha carestía da vida, unha subida da vivenda, unha inaccesibilidade da vivenda, mentres os salarios non medran, señor conselleiro. É por isto que esta proposta que traemos hoxe aquí nin é nova nin é novidosa, é unha proposta que levamos tempo traballando e que ademais que leva en funcionamento en moitos países europeos moitos anos, como é facer do transporte público do noso país algo moito máis accesible desde o punto de vista económico, cunha tarifa plana, unha tarxeta única, cunha tarifa plana de transporte, que o que fará será achegar aínda máis o transporte público para a cidadanía galega e tamén fomentalo, porque vemos como cando se poñen medidas enriba da mesa en situacións moi concretas e especiais, como foi, por exemplo, a gratuidade ou os bonos dos trens, ou que fai a Xunta de Galiza a día de hoxe coas bonificacións e a gratuidade, vemos que esas cuestións axudan a que o noso transporte público medre en público. E hoxe o BNG quería traer aquí esta iniciativa, porque é totalmente acaída coa situación que estamos vivindo e porque tamén, fora de a nosa labor de control, de fiscalización do goberno, que sabe que o facemos e con moito fincapé, tamén nos toca como oposición, nos toca traer propostas para que a cidadanía galega vexa cales son os diferentes modelos que uns e outros traemos a este Parlamento. Hoxe, da boca da nosa portavoz nacional, da boca de outros diputados e diputadas do BNG, puidemos ver unha serie de iniciativas, unha serie de propostas que achega o BNG á cidadanía galega para axudar, para sumar, para engadir esforzos a que a cidadanía galega pase o mellor posible este trago que vostedes, como decía antes, apoian e xustifican as causas do noso sufrimento, do noso empobrecemento, tamén, lóxicamente, do sufrimento de todas as persoas que o sufren en primeira persoa. Hoxe, Nin os conselleiros, as conselleiras, nin mesmo o presidente Rueda foi quen de poñer unha soa medida en riba da mesa do que vai facer o goberno galego. O BNG trouxo polo menos 10 medidas hoxe aquí, esta é unha delas, van a vostedes implementala? Moitas grazas. Para darlle resposta, ten a palabra o señor conselleiro de Presidencia, Xusticia e Deportes, don Diego Calvo. Gracias, presidente. Señorías, a verdade é que a situación que se vive a día de hoxe con ese encarecemento xa se ten producido anteriormente e levamos moitos anos, non? E vostedes aquí nesta Cámara se negaron a condenar a invasión de Rusia a Ucrania e o siguen facendo a día de hoxe. Por lo tanto, unha proba máis do que veñen facendo sempre. Dependendo de quen sexa, o condenamos ou non condenamos. Pero hoxe, ademais, cando fala vostede de sufrimento, debería de ter un pouco máis de cuidado, non? Porque hoxe tiñamos a noticia e veíamos as fotos nas que se podía comprobar como unha etarra condenada por 14 asesinatos a máis de 700 anos de cárcere saía do cárcere despois de 6 anos co apoio como reclamación dun partido político que é Bildu, que todos coñecen e que son socios de vostedes nas eleccións porque van xuntos. Polo tanto, falando de sufrimento, non sei se se refire ao sufrimento das 14 familias asesinadas por esta muller que xa foi condenada. Pero vostedes dalles igual estar con este partido. Eso é o que ten o Bloque Nacionalista Galego. Como é Bildu, aí poden estar. Pero teñen a cara de vir a falar vostedes así tan cheos. Eu a verdade é que non teñen remedio, señoría. Non teñen remedio porque incluso cando veñen a facer unha proposta, como vostede decía, se encarga de facer durante toda a súa intervención pois algún adxetivo como este. Pero agradézolle que veña a facer unha proposta en todo caso. Agora ben, lle vou a contestar, nós neste momento non temos previsto adaptar unha tarifa plana como vostede ven a propoñer. Cía vostede que non é unha proposta nin nova nin novidosa, anotei. É certo, é demagóxica, é totalmente demagóxica. Porque vostedes están a gobernar nalgún concello. Espera que me dé tempo a explicarlle. Vostedes están a gobernar en Santiago. Levan anos para poder sacar a licitación do transporte público. Anos! Pero son incapaces de sacala adiante. Pero sí que teñen un prego. E nese prego que é o que propoñen? Pois propoñen que os veciños de Santiago podan estar pagando 35 euros poder usar o transporte público. Isto é curioso, non? Porque para trasladarse por toda Galicia poden pagar 30 euros e dentro do término municipal de Santiago hai que pagar 35. Isto é curioso, pero que ademais neses pliegos os menores de 21 teñen que pagar igual que o resto e os maiores de 65 teñen que pagar igual que o resto. Agora ben, a Xunta de Galicia que poña menos cartos. Esta é a súa ambigüedade e estas son as dúas varas de medir que teñen sempre en todas e cada unha das propostas, que sempre son enganos. Sempre son enganos, señoría, porque isto xa sin falar de Pontevedra, que aí o transporte urbano que é competencia do Concello llo ten que facer a Xunta de Galicia. Xa sin entrar en Pontevedra. Pero donde vostedes gobernan na capital de Galicia propoñen unhas condicións moito peores para cidadáns do que propoñen aquí. Esos son vostedes, señoría. Ten unha segunda. Réplica, señor Ríos. Señor conselleiro, é ben triste que os únicos que lamentan a desaparición de ETA sexan vostedes. Iso é ben triste, que o único partido político que lamenta que ETA non exista sean vostedes. Porque está claro que as víctimas sempre foron moi funcionais ao Partido Popular. Mire, vaime comparar os recursos do Concello de Santiago cos recursos da Xunta de Galiza. É bastante demagóxico, vostede falaba de demagoxia. O Concello de Santiago pone un 35, vale, pois acepto, poñámoslo un 35, señor conselleiro, ese é o problema. O sea, vostede está me dicindo que non ten pensado introducir unha medida que é positiva, que poda axudar as familias e as clases populares galegas a desplazarse porque Santiago ten 5 euros máis cara a iniciativa, a medida. Ou porque no Concello de Santiago os menores de 21 e os maiores de 65 pagan o billete e cos da Xunta non. Si eso non é demagoxia, si eso non é unha falta total de argumentos e de criterio, porque eu fixen os meus deberes, lóxicamente, o tempo é o que é, pero que vostedes teñen que pasar Da maquillaxe, das propostas maquillaxe, nós estamos a favor, e xa lle dixen en moitas ocasións, da tarxeta Xente Nova e da tarxeta de máis 65. Nós estamos a favor, sin ningún tipo de problema. Son rangos de idade sensibles a moitos niveis e nós entendemos que é positivo que teñan gratuidade, pero segundo os seus propios documentos, neste caso a memoria da Estrategia Galega de Mobilidade, estes rangos de idade supoñen menos do 15% das persoas que utilizan o servizo de transporte público. Nós estamos traendo aquí unha medida que beneficia, que ten impacto en casi o 90% da poboación que utiliza o transporte público. Vostedes, igual que lle declaran a guerra ás persoas no Oriente Medio, declaranlle a guerra á ambición, declaranlle a guerra a realmente moverse, a mobilizar recursos polo pobo galego. Deixen de facer propostas de maquillaxe e para a galería e póñanse a traballar realmente no fomento e na necesidade do transporte público deste país. Perdón. Réplica do Goberno, señor conselleiro. Mira, o que nós temos vergoña é de poñernos nunha foto ou aparecer nunha lista electoral con aquelas personas ou con aqueles partidos que apoian a aquelas persoas que mataron a inocentes por toda España. Casi 1000, por certo, bastantes galegos. Eso sí que temos vergoña. Non como a vostedes, señoría. Pero mire, gracias ao sistema tarifario que aplicamos en Galicia ao transporte público, pois nós temos un sistema tarifario que é igual para todo o mundo, con independencia de onde viva. E trata igualmente, xa haxa moita demanda nese territorio, nesa zona ou non. E cunha ampla gama de abonos, señoría. Ven utilizando a tarxeta ou ben sexan actualmente gratuitos, porque vostede esconde que nesa proposta os menores de 21 teñen que empezar a pagar. E a día de hoxe non teñen que pagar. E os maiores de 65 teñen que empezar a pagar. E a día de hoxe en Galicia non pagan. E máis, di vostede un porcentaxe, non é certo. É preto do 40% os viaxeiros que a día de hoxe en Galicia teñen o seu viaxe totalmente gratuito entre os maiores de 65 e os menores de 21. Pero a vostede iso dalle igual, porque vostede... A ver, escoite, por favor, que eu escoitei cando vostede falaba. Eso a vostede dalle igual, porque o que ven a facer aquí é publicidade e demagoxia, con medidas que non son certas. Mire, en 2019 di que o sistema de transporte non vale para nada. En 2019 había 20,5 viaxes ao ano. No 2025, 28,7 viaxes, 28,7 millóns de viaxes ao ano. Pero si contamos todos os modos de transporte, incluído escolar, o integrado, etc., entón nos vamos a 39 millóns de viaxes ao ano. Hai unha parada a menos dun quilómetro do 97% dos fogares de Galicia. Máis de 3.600 líneas, 59.000 paradas, señoría, e 2,3 millóns de servicios ao ano. Pero vostede eso dalle igual, porque di que todo non vale para nada, como fai na súa pregunta. Adicamos este ano 160 millóns de euros, señoría, para o transporte. Di vostede que o comparo con Santiago. Non, Santiago non sei de memoria os quilómetros cuadrados que ten. Galicia moitos máis. Claro que non o comparo, pero comparo Santiago con calquera das outras cidades. Pero si quere vai a vostede a Pontevedra, que nin siquera teñen servicio de transporte urbano. E goberna o bloque desde fai 20 anos. Pero que me está contando? Pero que me está contando? Por que en Santiago, despois a piques de rematar a legislatura, son incapaces de licitar o sistema de transporte urbano? Señoría, onde está a capacidade de xestión do bloque nacionalista galego? Pero de que me está a falar? De que me está a falar? 8,25 millóns de euros para bonificar o transporte metropolitano, 17 millóns de euros para bonificar o desconto adicional que existe nestes momentos, 3,28 para a tarifa máis 65 e 7 millóns para a xente nova, señoría. Eses son os descontos que está a utilizar a Xunta de Galicia a día de hoxe en Galicia. E sale moito mellor que a súa proposta. Continuamos coa seguinte pregunta ao Goberno de don Gonzalo Trenor López e 10 deputados e deputadas máis do Grupo Parlamentario de Galicia sobre a valoración do impacto nas actividades asentadas no litoral galego dos cambios introducidos no anteproxecto do Real Decreto polo que se modifica o Regulamento Xeral de Costas. Para formular a pregunta ten a palabra a señora Armelo. Grazas, presidenta. Señora conselleira, Galicia é mar. O noso litoral é economía, emprego e identidade. Miles de familias viven das actividades asentadas na nosa costa. Por iso Galicia non pode quedar calada ante a reforma do Regulamento de Costas impulsada polo Goberno central. Non falamos dun cambio menor, falamos de limitar concesións, falamos de eliminar prórrogas, falamos de xerar inseguridade para actividades que levan décadas formando parte do noso litoral. E todo isto, ademais, tramitado con presa, con prazos insuficientes e sen a documentación necesaria para poder analizar en profundidade unha reforma deste calado. E isto non o decimos nós só. Foi a Consellería a que denunciou defectos de forma. Foi a Consellería a que advertiu da falta de información preceptiva e foi a Consellería a que exixiu garantías para poder exercer con rigor o dereito a presentar alegacións. Tanto é así que o propio Goberno central tivo que rectificar, tivo que ampliar o prazo de aportacións, tivo que adxuntar a documentación que por lei corresponde e iso amosa que había razóns para alertar do que estaba a ocorrer. Porque cando está en xogo o futuro do litoral galego non valen as presas nin os atallos. Se precisa diálogo, rigor e respecto institucional. En esa defensa do noso litoral, conselleira, a Xunta de Galicia estivo e está á altura, defendendo a nosa xente, defendendo as actividades que dan vida á costa e defendendo un xeito de vivir que forma parte da identidade de Galicia. Porque defender o litoral galego non é só defender un espazo, é defender emprego, é defender tradición e é defender futuro. En definitiva, é defender a Galicia. E Galicia merece que defendamos o futuro do seu litoral e da súa xente. E por todo isto formulo a seguinte pregunta. Que valoración fai a Xunta de Galicia do anteproxecto de regulamento de costas impulsado polo Goberno central e o seu impacto sobre as actividades asentadas no litoral galego? Grazas. Moitas gracias. Para darlle resposta ten a palabra a señora conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático, dona Ángeles Vázquez Mejuto. Gracias, presidenta. Señora Hermelo, fai xustamente un mes eu viñen a esta Cámara a denunciar unha situación, unha vez máis, inédita e insólita. Naquel entón decía que o Goberno central iniciaba un procedimento con precedentes, pero sin ningún tipo de transparencia, donde, a través de un regulamento, o que se pretendía facer era un cambio na Lei de Costas. Pois fíxese, un mes despois, para aqueles que tiveran dúbidas, o tempo acabounos dando a razón. Tanto é así que tan só 15 días despois saiu á luz pública xa o texto articulado. Un texto articulado no cal poden ler todos aqueles que queiran, non me estou inventando en absoluto, téñeno na páxina web, e que pretende o Goberno central a través de este texto articulado. Por un lado, limitar a duración das concesións, por outro lado, derogar as prórrogas ordinarias e extraordinarias, e xa, para colmo dos colmos, meten no mismo saco pois as bateas, os bancos de marisqueiros, as cocedoras, as depuradoras, os chiringuitos, dalles absolutamente o mesmo. Pois ben, visto isto, eu o día 13 diríxome, o día 13 de marzo, á ministra e dígolle que, aparte de facer algo inaudito, ten un defecto de forma moi importante, e é que, unha vez máis, e en este caso, non hai memoria económica. Efectivamente, non había memoria económica e tan só 5 días despois téñennos que dar esa memoria económica. Pero, ollo, danos a memoria económica ás comunidades autónomas, porque os delatamos, porque os descubrimos, pero o sector, como se non pintara nada, non se lle pasa a memoria económica, é dicir, non se fai pública. Nós enviaremos ya ao sector, pero era algo que tiñan que facer eles. E polo medio de todo isto, eu voume a Europa, estou o día 16 e o 17, reúnome con autoridades comunitarias, entrego un informe xurídico porque hai cousas que non podemos permitir, sin dúbida, e créanme que en Europa quedaron moi preocupados. E non me extraña que estén preocupados, é que xa superamos os 100 expedientes que nos abriron por incumplimento, e este é un máis. Podríamos seguir falando unha e outra vez, pero hai algo que chama moito a atención. Comenzaron con este proceso no ano 2018, continuaron no ano 2024, no ano 2023 denunciannos a nós por inconstitucionalidade. Pedimos conferencia sectorial, non nos dan conferencia sectorial, pero sí nos acaba de chegar no día de onte como un gran insulto unha conferencia sectorial que ollo é por escrito, nin siquiera é telemática, e con un regulamento, pero que non ten nada que ver con este. Moitas gracias. Réplica, señor Hermelo. Conselleira, permítame rematar cunha reflexión moi clara. Galicia precisa responsables públicos que defendan o que somos, que defendan a Galicia que vive o seu territorio cada día, a Galicia que senta a súa costa como parte da súa vida e da súa identidade. E por eso eu quero felicitala. Felicitala por defender o noso litoral, por defender a nosa xente, por defender con firmeza o xeito de vivir en Galicia. Gracias por exixir que se cumpra a legalidade, esa que non cumpre o Goberno central. Gracias por non calar ante os defectos de forma, ante os prazos insuficientes e ante as omisións que se produciron nesta reforma. A mesma omisión que Europa quedou escandalizada. Grazas, sobre todo, por non permitir que ninguén use o litoral galego para impor decisións sen contar co territorio, porque gobernar non é impor, gobernar é escoitar, gobernar é coñecer o territorio e gobernar é defender os intereses de todos. E cando un goberno central actúa con sesgo e con demagoxia, intentando impor reformas que perxudican a un territorio, obsesionado con expulsar calquer presenza de actividade humana, económica ou social do litoral, é obriga das institucións de Galicia a levantar a voz. E iso é exactamente o que fixo vostede. E tanto é así que o único que foi capaz de facer o secretario de Estado pois foi recurrir á descualificación personal. Onte mesmo, frente á iniciativa do meu grupo parlamentario, o Partido Socialista ensalzou ese insulto machista e clasista. Falar da falta de intelixencia dunha muller desde o púlpito do totalitarismo retrata ao señor Morán e tamén retrata a quen o aplaude. Cando se chega a este punto, queda claro que os argumentos están do lado de Galicia, do seu lado, conselleira, e por iso, grazas por defender o noso litoral, por defender a nosa xente e por defender por riba de todo a Galicia que somos. Moitas gracias. Réplica do Goberno, señora Vázquez. Gracias, señora presidenta. Bueno, en primeiro lugar, a mí gustaríame saber que lle pasa á bancada que temos enfrente, aos señores do PSOE e do BNG, para non estar xuntos e intentar parar esta desfeita que dende o ano 2018 pretenden na costa. Téñenos amordazados, sin dúbida. Están totalmente amordazados e eu dígolles, deixen de estar detrás da pancarta e por unha vez póñanse diante e póñanse a traballar. Non será a primeira vez que recibo insultos do señor Hugo Morán, que para min, desde logo, son eloxos. Pero non só ese señor, sino fai escasos días tamén un eurodiputado, o señor Casares. É un tufo tremendo a un machismo que intenta descalificar e falar de intelixencia. E eu dígolle, miren, eu non teño medida a miña intelixencia. A pouca ou moito que poida ter, igual que o goberno, está ao servicio dos galegos e do traballo. A pouca ou moita que poida haber do outro lado está ao servicio da ideoloxía e, sobre todo, ao servicio do mal, que é o que pretenden facer dende o ano 2018. Pero eu pregúntome, e a que ven agora todo isto despois dunha lei que foi amparada polo Constitucional, donde o señor Hugo Morán decía que queríamos ser independentistas? Este señor é que nos ten que pagar por vir a Galicia, porque cada vez que ven minte, e cada vez que veño eu aquí digo a verdade e encima non é capaz de rebatilo e por riba nin siquiera se nos recibe, que eso é o peor. Eu sin dúbida algunha creo que segue escocendo e moito no Ministerio a nosa lei. E cando escoce hai ardores, pero tal vez sexa que non lles importe a costa, o que sí lles importa é a senda que están seguindo o resto das comunidades autónomas. Siguen a senda de Galicia. E seguindo a senda de Galicia, descubrimos que tiñan as concesións nun caixón dende antes do ano 2020. Esa é a realidade. Igual que descubrimos que trataban desigualmente as distintas provincias. Esa tamén é a realidade. Pois que lles deixe de escocer, que deixen de ter ese problema de indigestión, que se poñan a traballar, que nos remitan a conferencia sectorial, que nos vexan cara a cara, non a través dun correo electrónico. Ustedes pódense imaginar se nós fixéramos eso por correo electrónico e non nos sentáramos con ninguén, cales serían os cualificativos? Pois estas son as auténticas realidades. E polo menos que teñan dignidade e que non poñan a disculpa en Europa. Europa preocúpalles moito o que está pasando agora mesmo en España. E póñolles un exemplo, Italia, que é o exemplo que poñen eles. Moitas gracias, señora conselleira. Dende hai 17 anos abriuse expediente e non houbo ningunha sola sanción. Moitas gracias. Moitas gracias. Continuamos coa seguinte pregunta de dona Lara Méndez e dous deputados e deputadas máis do Grupo Parlamentario Socialista de Galicia sobre a postura da Xunta de Galicia ante a apertura dun diálogo formal coa representación das persoas residentes e co persoal técnico da residencia das Gándaras de Lugo, verbo do seu proxecto de reforma. Para formular a pregunta ten a palabra a señora Méndez. Grazas, presidenta. Moi bos días, conselleira. Gustaríame iniciar saludando a usuarios que hoxe se desplazaron ata aquí, traballadores e veciños da cidade de Lugo que acompañan tamén aos usuarios, aos traballadores en esta demanda. Creo que nós está claro que defendemos sempre un envellecemento activo e unha máxima autonomía, pero chegado o momento e cando se precisa, a Xunta de Galicia ten que garantir os servicios públicos. Lugo é unha cidade que o 30% da población superan os 64 anos, donde durante máis de 40 anos non houbo ningunha soa praza pública, a pesar da alta demanda que hai das mesmas, hasta que chegou o señor Amancio Ortega e fixo unha nova residencia, que, como teño dito en moitas ocasións, ten máis invertido Amancio Ortega na cidade de Lugo que a propia Xunta de Galicia. E o PP que amosa? Desidia, intolerancia e abandono. Agora a Xunta está a facer ali unha obra na residencia das Gándaras por un importe de casi 8 millóns de euros, pero fai porque ten unha preocupación real? Non. O fai porque viron eses fondos europeos. Pois xa que viron eses fondos europeos, puideron haber aproveitado para facer unha boa obra, unha obra con diálogo e consenso, pero tampouco esa é a vontade do Partido Popular. Esas obras que se están a facer de casi 8 millóns de euros non garante as condicións adecuadas de intimidade, conselleira. Non garante espacios propios. Donde hai unha perda, ademais, a pesar da gran demanda de plazas que hai unha perda de casi 30 plazas. E durante o noso ciclo vital temos distintos fogares, empezando polo paterno e materno, despois o que creamos propio, e moitas veces as residencias convírtense en ese último fogar. E chámolle fogar, señora conselleira, porque é o que ten que ser eses espazos públicos, un fogar, e non un apeadero onde esperar o último tren, que moitas veces, polo modelo que practican e predican e poñen en marcha, se dedican máis a que sexa un apeadero, a non ese fogar donde un poida estar cómodo e disfrutando de un espacio e dunha intimidade. Hai xente que non quere compartir, señora conselleira, non quere compartir espacios, pero hai xente que ademais non pode compartir espazos por unha cuestión de saúde. É o que lle están obligando na residencia das Gándaras, a compartir eses espazos. Estamos a falar de pais, de avós. E, eso sí, ante a presión dos usuarios, traballadores, familiares e veciños que sábado tras sábado salen alí en un caudal de dignidade a pedir esa e reclamar esa dignidade, que fixo a Consellería? Tuvo unha reunión, eso sí, unha reunión de trámite. E para que? Que lle dixeron? Que ían colocar biombos. que iban a facer modificacións e colocar biombos. Esa foi a resposta, señora conselleira. Vai atender as reclamacións? Rematou o seu tempo. Moitas grazas. Para darlle resposta, ten a palabra a señora conselleira de Política Social e Igualdade, dona Fabiola García. Gracias, presidenta, deputadas e deputados, moi bos días a todos. Mire, señora Méndez, a atención e o cuidado das persoas maiores e das persoas dependentes, como vostede ben sabe, é unha das prioridades para a Xunta de Galicia. De feito, no que vai de legislatura levamos investidos máis de 40 millóns de euros en obras nas residencias da rede pública autonómica. E todo isto, todo este investimento ten un único obxectivo, que é, como decía vostede, converter todos os centros residenciais en verdadeiros fogares, na casa de todas as persoas maiores que viven alí. É certamente importante o investimento previsto para a cidade de Lugo, con máis de 10 millóns de euros de investimentos en obras. Obras que se farán non solamente na residencia pública das Gándaras, senón tamén na residencia da Milagrosa, cun investimento de máis de 1,7 millóns de euros. Mire, no caso das Gándaras, imos a investir máis de 8 millóns de euros que teñen dous obxectivos moi concretos e innegociables. En primeiro lugar, aumentar a seguridade en situacións de emerxencia na propia residencia pública e incrementar, por suposto, o confort tanto dos usuarios como de todo o personal do centro. Polo tanto, imos a facer unha importante reforma tanto interior como exterior gracias a que as habitacións serán máis amplias, as habitacións terán baño propio, vanse a mellorar as zonas comúns creando salas de convivencia e comedores en cada planta para evitar desplazamentos innecesarios dos propios usuarios e con todo isto sen reducir, insisto, sen reducir en ningún caso o número de habitacións individuais. Pero ademais, vostede tamén decía, se mantiveron reunións cos usuarios, pero tamén cas familias para informalas con claridade das obras que estaban previstas neste centro residencial. Polo tanto, este diálogo tivo resultados moi concretos que a incorporación de melloras específicas para garantir a privacidade nunhas habitacións que recordo que xa eran dobres, pero que non estaba garantida neste caso a accesibilidade, pero mire, señora Méndez, o que non imos a tolerar é que a atención aos maiores se use novamente, unha vez máis, como arma política neste Parlamento de Galicia. Non o imos a consentir, señora Méndez. Pero mire, frente á desinformación que vostedes practican e o fan diariamente, o fan reiteradamente, nós dende a Xunta de Galicia imos a responder con feitos, con responsabilidade e sempre sabe con que? Con verdades. Mais nada e moitas gracias. Moitas gracias. Réplica, señora Méndez. Señora conselleira, 40 anos sin prazas públicas en Lugo, 40 anos, aínda casi non nacera vostede e non había nada, ningunha nova plaza pública en Lugo. E agora sí, dice 10 millóns, 8, casi 2 na residencia da Milagrosa. Por que? Xa yo dixen, porque hai fondos públicos, non porque hai vontade política da Xunta de Galicia. Porque se non tuveran eses fondos públicos, posiblemente non se acordaran de Lugo e posiblemente non estuveran facendo ningunha actuación na cidade de Lugo, como é habitual, señora conselleira. Eu voulle facer unha pregunta, señora conselleira. Vostede ampliaría o pasillo da súa casa suprimíndolle habitación ao seu fillo e que seu fillo pasara ou filla, e seu fillo ou filla pasara a dormir con vostede? O faría? Ou non? Ou manterían as habitacións individuales? Si son familia, si vos teñen moito cariño, pero non, verdad? Cada un ten que ter a súa intimidade, e cada un ten que ter o seu espacio propio, e cada un ten que ter a súa dignidade, que é o que reclaman os usuarios da residencia, señora conselleira. Dignidade, eh? Pero eso na súa casa non o faría. Pero no fogar dos maiores, pois tanto lle dá. Verdad? No fogar dos maiores, pois bueno, que aguanten, que xa teñen aguantado moito, teñen experiencia en aguantar, e que aguante un poquiño máis. Esa é a realidade. E fala vostede de desinformación. Cando eu fun a primeira vez a acompañalos o sábado, xa levaban moitos sábados salindo. E sabe cal é a maior información que teñen os usuarios e os traballadores da residencia? As obras que lle están facendo ali ao seu carón, que están vendo como perden espacio, que están vendo como perden intimidade, señora conselleira. Están vendo como non se lles atendeu despois de moitas peticións e gracias á presión, xa digo, foi alí o delegado da Xunta de Galicia, o seu delegado, a decirlles que non se preocupe, que iban a facer a modificación, que iban facer modificacións. En que iban a constar esas modificacións? En colocarlle biombos, señora conselleira. Biombos, lle dixo o delegado da Xunta que iban a facer en esa residencia. E non é desinformación, é a información que lle trasladou o seu delegado alí e o que están vendo día sí e día tamén os usuarios da residencia das Gándaras. Así que, por favor, señora conselleira, por favor, si realmente queremos convertir eso nun fogar, atenda as súas demandas, non faiga que perdan espacio, non faigan que perdan lugares para convivir e, sobre todo, non lles faiga perder a súa dignidade. Por favor, señora conselleira. Rematou o seu tempo, moitas gracias. Para darlle resposta, ten novamente a palabra a señora conselleira. Gracias, presidenta. Señora Méndez, non tenten dende o Partido Socialista de Galicia enganar a xente. Non tenten dende o Partido Socialista enganar aos residentes das Gándaras e non tenten tampouco enganar ás súas familias, nin aos veciños, nin ás veciñas da súa cidade de Lugo. Non o fagan, señora Méndez. Mire, señora diputada, vostede acompañou ao señor Besteiro nas protestas, exixindo habitacións individuais, verdad, señora diputada? Vostede o acompañou ao señor Besteiro. O señor Besteiro, cando era presidente da Diputación de Lugo, fartouse de inaugurar residencias todas con todas as habitacións dobres. Señora diputada, polo tanto, a hipocresía do Partido Socialista non é. Mire, pero gustaríame ademais que hoxe quedase moi claro dunha vez por todas, despois de tanta desinformación interesada do Partido Socialista a residentes, a traballadores e a veciños, que non se reducen o número de habitacións individuais e que todas as habitacións do Centro Residencial das Gándaras van contar con un baño propio. Señora diputada, e o que fixo a Xunta de Galicia foi ofrecer unha solución para unhas habitacións que, insisto, unhas habitacións que xa eran dobres e que tras a reforma van a ser habitacións máis accesibles e máis confortables. Porque, por exemplo, se vostede falou cos residentes e cos traballadores, en algunhas habitacións non se podían utilizar grúas para levantar os residentes que tiñan problemas de mobilidade. Entendo que vostede non me está pedindo que non cumpra a lei e que non garanta a seguridade e a accesibilidade, ou sí? Eu entendo que non me pide que pare unhas obras que sei que van a mellorar a calidade de vida de todos os residentes e tamén facer máis sinxelo o traballo dos propios traballadores. Mire, o que lle pido, señora Méndez, é que deixen de utilizar políticamente ás persoas maiores que viven no centro residencial das Gándaras, porque é lamentable. É lamentable. É lamentable que os utilicen. Mire, sabe o que podería facer vostede se quere facer algo proveitoso por Galicia, como defensores da calidade de vida das persoas maiores? Reclamarlle ao goberno do señor Pedro Sánchez do Partido Socialista que cumpla con todas as persoas maiores e dependentes, que nos ingrese de forma inmediata os 3.000 millóns de euros que nos debe da factura de dependencia, que irían a parar directamente ao peto de toda esa xente maior e dependente. Mais nada, moitas gracias. Moitas gracias. Continuamos coa seguinte pregunta ao Goberno de don Moisés Rodríguez Pérez e 8 deputadas e deputados máis do Grupo Parlamentario Popular sobre as consecuencias do atraso na aprobación do Plan Estatal de Vivenda 2026-2030. Para formular a pregunta ten a palabra o señor Rodríguez. Gracias, presidenta. Señorías, señora conselleira, como vostede ben sabe, a política de vivenda constitúe unha das principais preocupacións da sociedade actual e require colaboración leal e coordinada entre as distintas administracións públicas. Todos somos conscientes en Galicia Dos notables compromisos e esforzos que está a desenvolver o Goberno galego en materia de vivenda, que se complementan en ocasións con dotación financiera dos plans estatais. O atraso, o retraso, a non aprobación e publicación do Plan Estatal de Vivenda 2026-2030 está a xerar unha situación de incerteza que pode comprometer a continuidade de financiamento de numerosas convocatorias xa en marcha pola Xunta de Galicia, afectando tanto a cidadanía beneficiaria como a planificación orzamentaria da nosa comunidade autónoma. En Galicia, señorías, apróbanse orzamentos en tempo e forma. En España non están nin se lle esperan. Obligación constitucional. 3 anos e lo que toca esperar. Agora todo é a culpa da guerra ou das guerras. Incremento do precio, da luz, da gasolina, dos alquileres, da vivenda. Saben, señorías, en que país hai orzamentos aprobados en tempo e forma? En Ucrania, señorías, en Ucrania. O problema aquí en España é non ter os votos necesarios para aprobalos. Ese é o problema. Non nos tomen por parvos, señorías socialistas e nacionalistas. O plan estatal de vivenda, ata o de agora vixente, caducou, está caducado, sen que os actuais responsables do goberno que preside actualmente o señor Sánchez digan data ni nada concreto. De feito, dende o Ministerio decían, señorías, que chegaría neste primeiro trimestre. Trimestre que xa pasou. Trimestre de que ano? Señoría socialista, unha excusa de malos pagadores. A situación descrita resulta especialmente preocupante ao ser o inicio dun novo período de programación que hai que consensuar, ten que ser claro e operativo, sendo a Xunta os responsables de aplicar estas políticas de vivenda. Nós o que queremos saber é como valora o Goberno galego o retraso na aprobación do Plan Estatal de Vivenda 2026-2030. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Para darlle resposta, ten a palabra a señora conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, dona María Martínez. Gracias, presidenta. Señor Rodríguez, efectivamente, a verdade é que é unha mágoa ter que voltar a esta Cámara para falar outra vez da incomprensible ineficacia dun goberno central, dunha ministra de Vivenda no que é hoxe a principal preocupación da cidadanía. Xa pasaron 3 meses deste ano 2026 e aínda non temos plan estatal. Teño que recordar que o artigo 149 da Constitución establece cal é a competencia do Estado en materia de vivenda, establece que a competencia do Estado en materia de vivenda é fixar un marco normativo común que estableza a planificación económica en materia de vivenda e o seu financiamento. É dicir, a competencia do Estado é aprobar ese plan estatal de vivenda, onde se fixan esas axudas en materia de vivenda e ese financiamento para as comunidades autónomas. E o Goberno Central e un Ministerio exclusivo de Vivenda non é quen de ter aprobado aínda ese plan estatal de vivenda e xa levamos un trimestre deste ano 26. E isto é moi grave. É moi grave porque isto supón que as comunidades autónomas non podamos convocar as liñas de axudas que van cofinanciada ao abeiro dese plan estatal. É dicir, que as comunidades autónomas non podemos convocar as axudas do alagoamento, as axudas de eficiencia enerxética, a rehabilitación edificatoria, a compra de vivenda para menores de 36 anos. En un escenario o máis optimista, se aproba xa ese plan estatal de vivenda, aínda así non poderemos convocar esas liñas de axudas hasta ben entrado o segundo semestre do ano 2026, porque non se trata simplemente de publicar no Boletín Oficial do Estado ese Real Decreto, non. O Estado ten que facer o reparto dos fondos entre as comunidades autónomas. O Estado ten que formalizar os convenios e redactar o texto deses convenios coas distintas comunidades autónomas para que nós podamos convocar esas liñas de axudas. E iso é unha vergoña. Teño que recordar que xa en decembro do ano 24 o Executivo galego remitiu as nosas aportacións ao futuro, xa nun futuro plan estatal de vivenda. Esperemos que sexa sexan atendidas. Teño que recordar tamén que este Executivo galego dixo sí a esa cofinanciación imposta polo Goberno central do 40%. De feito, a temos recollida nos nosos orzamentos, porque aquí en Galicia temos orzamentos aplicados e recollen esa cofinanciación obrigatoria que impón o Estado. Mire, a ministra está a xogar o gato e o ratón coas datas. Primeiro dixo antes de 2025, despois dixo no primeiro trimestre deste ano 26 e agora di en abril. Isto non é serio. Señorías do Ministerio de Vivenda, señora ministra, traballe, exerza as súas competencias, deixese de propaganda barata, dese bluff da Casa 47 e faga o que ten que facer, que é aprobar ese plan estatal do vivenda da que aínda non temos nen calendario, nen data, nen comunicación alguna. Nada máis. Moitas gracias. Muchas gracias. Réplica, señor Rodríguez. Gracias, conselleira. En todas as comisións, en todos os plenos, en declaracións dos representantes de Pedro Sánchez na terra, defenden o que non se pode defender. E o defenden, señorías, sin poñerse colorados. Bueno, últimamente sí, últimamente se poñen colorados. Defenden as políticas de vivenda do Goberno Central. Manda truco na Habana. Existe, señorías, existe un Ministerio de Vivenda. Existe unha ministra. O misterio é saber onde está o Plan Estatal de Vivienda. Onde están as miles de viviendas protegidas en Galicia. En fin, o de sempre. Como vostede sempre di, fume e máis fume. Conselleira, os galegos e galegas que de parvos non temos un pelo, exiximos alto e claro o que nos pertence. Non é un regalo do Goberno Central, e moito menos de Pedro Sánchez. En Galicia nos tomamos moi en serio a situación da vivenda. Vivendas reais, fácilmente localizables. A política de vivenda é algo fundamental. A política de vivenda necesita diálogo. A política de vivenda non é un tuit. A política de vivenda non son frases que quedan ben. Por exemplo, no último encontro da Conferencia Sectorial de Vivenda, o señor Sánchez, tomen nota, invito a todos los presidentes autonómicos a debatir sobre un nuevo acuerdo estatal para la vivienda. Tripliquemos la financiación y blindemos la vivienda pública de por vida. Moi bonito, pero o resultado, non se falou do tema. Fume e máis fume, outra mentira máis do señor Sánchez. Señora conselleira, siga traballando, siga defendendo a Galicia e, por favor, si pode explicar como Galicia está axudando a sufrir a non aprobación do Plan Estatal de Vivenda por parte do Goberno Central. Réplica do Goberno, señora conselleira. Gracias, presidente. Señor Rodríguez, preguntaba na súa primeira pregunta a valoración que facemos dende o Executivo galego deste retraso. A valoración é clara, é preocupación, é unha fonda preocupación. Penso que xa é hora de dicir basta polas comunidades autónomas, basta xa deste ninguneo que está a facer o Ministerio de Vivenda. Mire, efectivamente, a pesares de que non temos o plan estatal que nos impide convocar esas liñas de axuda que antes comentaba, nós dende o Executivo galego temos xa feitos todos os deberes e convocadas todas as liñas de axudas xa neste primeiro trimestre que responden ou que corresponden á nosa comunidade autónoma porque non están cofinanciadas con fondos estatais. Isto é, temos xa convocadas o noso programa Fogar Vivo para movilizar vivendas baleiras. Temos xa convocados o noso programa de OBAIS para que os menores de 36 anos podan comprar vivenda. Temos xa convocadas as axudas para a rehabilitación de vivendas nos concellos de menos de 5.000 habitantes. Temos xa convocadas as axudas de rehabilitación para as vivendas de titularidade municipal. Temos xa convocadas as axudas de infravivenda. Temos xa convocadas as axudas para a reparación de comunidades de propietarios de vivendas de promoción pública. Hoxe mesmo xa é publicado no DOGA, no Diario Oficial de Galicia, ese fondo de cooperación para axudar a financiación dos concellos en actuacións de rexeneración urbana e tamén de promoción de vivenda. En poucos días convocaremos as liñas de axudas para a compra de vivenda en centros históricos e para a compra de vivenda protexida, porque isa é competencia da comunidade autónoma e está excluída do plan estatal. Pero temos 80 millóns de euros no noso orzamento que aínda non podemos convocar porque o Estado non aprobou o seu plan estatal de vivenda. É unha mágoa e unha tomadura de pelo. E eu, dende esta tribuna, fago unha pregunta sinxela. Señora ministra, cando imos ter ese novo plan estatal de vivenda? Señora ministra, cando vai exercer a competencia que ten o Estado, que é aprobar o plan estatal de vivenda? Recordo que a última conferencia foi o 3 de outubro do ano 2025 e daquela ministra dixera dous cousas. Unha primeira, que íamos ter aprobado o plan estatal antes de que remate o ano 2025, está claro que iso foi unha mentira, estarán de acordo comigo, e unha segunda, que iban ser valoradas e tidas en conta as aportacións que fixemos ás comunidades autónomas. Espero que esta si sexa unha realidade e teña en conta as aportacións que lle fixemos, porque necesitamos un plan estatal que palíe ese problema estructural que temos a nivel país, que palíe esa falta de vivenda que existe, que axude a incrementar o número de vivendas, que axude aos promotores a construir vivenda protexida, que axude a mobilizar vivenda baleira, que axude a mobilizar solo, que axude a urbanizar. Polo tanto, señora ministra, en nome de todos os galegos e galegas, déixese de perder o tempo, deixe de propaganda barata, póñase a traballar e aprobe dunha vez o Plan Estatal de Vivenda. Moitas gracias. Moitas gracias. Continuamos coa seguinte pregunta de Ana María del Carmen Rodríguez da Costa e dous deputados e deputadas máis do Grupo Parlamentario Socialista de Galicia sobre a calidade das actuais condicións asistenciais do Servizo de Coidados Paliativos no Complexo Hospitalario Universitario de Ourense. Para facer a pregunta ten a palabra a señora da Costa. Grazas, bos días, conselleiro. Silencio, por favor. Saudar o persoal da unidade de paliativos que hoxe nos acompaña na tribuna de invitados e tamén os representantes da Asociación Galega para a Defensa da Sanidade Pública e da Comisión de Centro. Imos a falar de algo moi serio, de dignidade, de como trata o Sergas as persoas no momento pois máis vulnerable das súas vidas. E o que está pasando coa unidade de cuidados paliativos de Ochú en Ourense é sinceramente inaceptable, conselleiro, porque nos atopamos cun desmantelamento progresivo e consciente dun servicio esencial. E todo isto, ademais, ven precedido dunha decisión que coñecemos ben nesta Cámara, o traslado da unidade ao Hospital de Piñor por os problemas estruturais do Hospital Materno-Infantil, unha cuestión que xa temos debatido nesta Cámara por a necesidade dun novo hospital. Falamos dunha unidade que foi pioneira en Galicia, unha unidade que chegou a contar con 14 camas, 6 individuais, equipo propio, persoal especializado e atención integral. E falamos de médico asignado á unidade, con 7 enfermeras e 7 auxiliares, con celador propio, con apoio psicolóxico estable para pacientes, para familias e tamén para o persoal. Iso sí que era un modelo de cuidados paliativos digno. E que temos hoxe? Temos unha unidade reducida a 5 habitacións dobres e unha individual, sin recursos suficientes, sin apoio integral, pero ademais o persoal denuncia carencias moi graves que afectan directamente á calidade asistencial. Non hai acceso a servicios básicos como radioloxía, laboratorio ou transfusións. Non se poden realizar procedementos mínimamente invasivos imprescindibles. Non existe soporte psicolóxico estructurado nin para pacientes nin, por suposto, para familias. Non hai espacios adecuados para acompañamento nin para o duelo. E nin siquera se garanten condicións básicas de confort e intimidade. Mire que só teñen dous diváns, dous sillóns para familiares en todas as habitacións. Isto é unha cuestión organizativa, conselleiro, unha decisión política, porque o que está en xogo non só é esta unidade, está en xogo como se atende ás persoas. E a realidade é clara, os pacientes están sendo dispersados por todo o hospital sin estos cuidados dignos. Iso non son cuidados paliativos, iso é degradar un servicio esencial. Se está convertendo nunha unidade ponte de medicina interna. Por eso lle pregunto se vai rectificar, conselleiro, e recuperar unha unidade de paliativos digna, con recursos, con equipo e con planificación, ou vai seguir permitindo o seu desmantelamento. Moitas gracias. Para darlle resposta, ten a palabra o señor conselleiro de Sanidade. Gracias, presidenta. Saúdos tamén a toda a xente que nos acompaña da área sanitaria de Ourense. Señora deputada, creo que unha das labores fundamentais desta Cámara, deste Parlamento, ademais de fiscalizar o que é a acción do Goberno, é contribuir a trasladar o que é unha información verídica e fiable á poboación, ¿no? Especialmente en un tema tan sensible como pode ser o que son os cuidados paliativos, ¿no? Asistimos con demasiada frecuencia, parte do seu grupo, a discursos que alimentan a incerteza, que dramatizan e que contribuyen, sin ninguna dúbida, a xerar desconfianza, insisto, en un ámbito tan delicado como é a sanidade pública e, neste caso concreto, os cuidados paliativos. O Hospital Piñor é un centro hospitalario como outro calquera dentro do complexo hospitalario universitario de Ourense. Acolle a hospitalización psiquiátrica, acolle a consultas externas de rehabilitación e acolle tamén gabinetes de fisioterapia. Pero a flexibilidade do centro, o seu espacio, permite habilitar espacios para establecer novas prestaciones, como xa se fixo na época da pandemia COVID. Desde abril do ano 2025, debido ás obras de renovación do Complexo Hospitalario Universitario de Ourense, no, decidiuse dotar, no Hospital de Piñor unha planta para hospitalización de cuidados mínimos de medicina interna e tamén de hospitalización para cuidados paliativos. Esta medida tamén supuso unha resposta a unha demanda asistencial, coa intención de ofrecer unha mellor atención e aliviar o servizo de pacientes que non precisan cuidados agudos. Este centro ten unha contorna adecuada para esta tipoloxía de pacientes, no? Relaxada, tranquila, con amplos espacios e allea a vórtice dun hospital de agudos, insisto. Por iso, non é certo que existan carencias, nin estruturais nin funcionais, que supoñan prexuicio algún aos pacientes. Señora da Costa, todos os ingresos no Hospital de Piñor realízanse baixo estrictos protocolos de derivación de pacientes, polo que todas as persoas alí ingresadas contan coas máximas garantías médicas. A dotación establecida na nova planta de hospitalización é de 29 camas para cuidados mínimos de medicina interna e 9 camas para cuidados paliativos. Habitaciones tanto individuais como dobres, según o requieran as necesidades dos pacientes. Obviamente, a derivación de pacientes a Peñor faise sempre baixo os criterios médicos. E estes criterios son, entre outros, diagnóstico pechado e cuidados de enfermería, sempre visible en primeiro clínico, sen solicitude de pobras ou exploracións complementarias, con lo que o Servicio de Radioloxía non pinta nada, en este caso, ou sen tratamento oncolóxico. Resulta obvio ter que dicir isto, pero estas unidades están dotadas de personal sanitario e non sanitario específico, dun ou máis médicos internistas e, o que é máis importante, atención médica de presencia física ás 24 horas do día. Polo que este centro hospitalario conta, como non podería ser de outro xeito, con todos os recursos para garantir unha adecuada asistencia. Moitas grazas. Moitas gracias. Réplica, señora da Costa. Conselleiro, só concordo nunha cousa que dixo, que o tema é moi delicado. No resto, nada é certo, nada é como dice vostede. Mire, lle pido que reciba, despois desta pregunta, sí, o persoal da unidade que está aí escoitando, porque presentaron múltiples escritos para que a dirección e a xerencia os atendera e recibiron resposta cero. Entón, están aí, explíquelle esta cuestión. Mire, o que non existe en Ourense é a curación espontánea nin os milagres. Eso non existe. Pasamos de ter listas de espera a semanas con pacientes cero en unidade de paliativos, onde estaban os enfermos en estadio 4, enfermos terminais que necesitaban esas axudas. Existe a curación espontánea, conselleiro. Mire, voulle dar lectura ás palabras do persoal e dos sindicatos. Os profesionais da sanidade pública de Ourense alzamos a voz ante a situación crítica que atravesa a nosa unidade de cuidados paliativos. O dereito a non sufrir e a recibir unha atención humanizada no tramo final da súa vida non é un privilexio, é unha obriga ética e legal do sistema sanitario. Pense, señor conselleiro. Denunciamos o risco real de desmantelamento dunha unidade que é o único refuxio para centos de familias ourensáns e que obriga aos pacientes a situacións de desamparo ou a traslados innecesarios. A discriminación que sufre Ourense respecto a outras áreas sanitarias de Galicia, por exemplo, Vigo, 14 camas, en canto a recursos para enfermedades avanzadas. Exiximos garantía de permanencia, que a xerencia da área sanitaria, conselleiro, certifique por escrito que a unidade non se pechará nin verá reducida a súa capacidade. Tamén persoal estable, a cobertura inmediata de todas as vacantes de medicina e psicología especializadas e dignidade territorial, conselleiro, que vivir en Ourense non significa morrer con menos recursos que a calquera outra cidade. E coidar cando non se pode curar. É a máxima expresión dunha sociedade civilizada. Non imos permitir, conselleiro, que Ourense dea un paso atrás en humanidade. Moitas gracias. Réplica do Goberno, señor conselleiro. Grazas, presidenta. Señora Costa, compara Ourense con Vigo. Existe unha cousa que se llama densidade de poboación. Non sei se os saiba a hora de contabilizar as cousas. Bueno, pois digo, 9 camas en Ourense, 12 en Vigo, acaba de dicir vostede. Non, ese dato acaba de dicir vostede. E temos os dispositivos ordenados e preparados según as necesidades e as demandas asistenciais, non? Por iso, cando foi preciso, dispuxéronse todos os recursos para manter a mesma atención con a mesma calidade. Os pacientes do Hospital Piñor están perfectamente atendidos por profesionales comprometidos que realizan unha magnífica labor, prestando servicio en un centro que dispón servizo de farmacia, servicio de hostalería e transporte sanitario, tanto para a unidade de medicina interna de cuidados mínimos como para a unidade de cuidados paliativos. O Complexo Hospitalario Universitario de Ourense funciona en conxunto con os diferentes edificios que o conforman. O Hospital Piñor se separa 13 minutos en coche del resto do complexo. Esta distancia non ten nada que ver cunha pérdida de calidade, eso cae de caixón, e con a falta de atención. Por eso, decir eso é falta de verdade. Como lle dixen na miña primeira intervención, o traslado de parte dos servicios paliativos e medicina interna non é máis que unha reorganización puntual que responde a unha demanda asistencial á vez que se levan a cabo as obras de mellora do chou. Porque unha das cousas de las que vostede non fala é do investimento que realiza a Xunta de Galicia na remodelación do complexo hospitalario universitario de Ourense, non? Falamos de 35,6 millóns de euros de investimento nos orzamentos deste ano. Podo asegurarlle que o compromiso da Xunta de Galicia con a provincia e a cidade de Ourense é firme. Non hai mellor exemplo no que os datos, non? Esos datos que a veces non lle gusta que lles digan. Novo edificio de hospitalización, 52,6 millóns de euros. Reforma do Hospital Santa María Nai, 1 millón de euros. Reforma e equipamento de UCE, 10 millóns de euros. Equipamento tecnolóxico, preto de 20 millóns de euros. Nova unidade de medicina nuclear, 2,8 millóns de euros. E a construción dun novo hospital materno infantil. A aposta da Xunta de Galicia por mellorar a atención sanitaria en todos os niveis asistenciais da provincia de Ourense é un obxectivo constante que se atopa, ademais, entre as prioridades deste goberno. Máis de 703 millóns de euros que destinamos neste año á sanidade pública desta provincia, con un incremento do 4,70% en relación ao ano anterior. Por iso, todas as medidas que tomamos son no único beneficio dos pacientes e dos profesionales sanitarios. Moitas gracias pola vosa atención. Moitas gracias. Continuamos coa seguinte pregunta de dona Paloma Castro Rey, do Grupo Parlamentario Socialista de Galicia, sobre a postura do Goberno galego no que concirne o papel que deben asumir as institucións galegas na recuperación, reparación e restauración da memoria democrática. Para formular a pregunta ten a palabra a señora Castro. Grazas, presidenta. Bo día, conselleiro. O pasado 12 de marzo coñecíamos a noticia de confirmación por parte do Tribunal Supremo da sentencia dictada pola Audiencia Provincial da Coruña en relación ao Pazo de Meirás, que, en resumo, viña a confirmar que o Pazo de Meirás era propiedade do Estado, que os irmáns Martínez Bordiú debían devolver a súa posesión e que tiñan dereito a ser indemnizados polos gastos necesarios e útiles realizados no inmoble durante o tempo da súa posesión por seren posuidores de boa fe. Os socialistas creemos que esta confirmación supón unha moi boa noticia. É un fito relevante no proceso de recuperación da memoria democrática e na restitución do patrimonio público que fora apropiado durante o período de represión franquista. E, sobre todo, un claro exemplo de que cando hai vontade política, se escoita o pobo e se actúa de forma conxunta entre administracións, as cousas se consiguen. Galicia non foi campo de batalla na Guerra Civil, pero sí víctima da represión franquista que chegou coa dictadura. E a día de hoxe, 50 anos despois da morte do dictador, quedan moitas feridas que pechar e moitas vidas que recoñecer. Persoas que defendían liberdades das que gozamos agora e, polo tanto, que de xustiza coñecelas e recoñecelas. Dende o Grupo Socialista insistimos xa de forma reiterada na obriga do cumprimento por parte da Xunta da Lei de Memoria Democrática. Non poden manter vostedes unha postura de pasividade asumindo os programas que chegan do Estado de recoñecemento e sumación de fosas, pero sen ningunha medida activa pola súa parte. E o peor, cun orzamento de 0 euros dende hai 15 anos. Porque queda moito por facer tamén na nosa terra, moitas historias que contar e moitos lugares que recoñecer. O Estado promoveu o expediente de Meirás, San Simón e a cidade de Ferrol, pero temos que seguir proxectando lugares de referencia como Cárcere de Lugo ou de Tui, o Museo Marco de Vigo, Camposanto de San Breixo en Celanova, Campo de Aragón en Ourense e moitos máis. Eliminar simboloxía e nomes franquistas dos rueiros das nosas cidades e con mayúsculas, digo aquí quero pararme, recoñecer o papel das mulleres, que somos as grandes esquecidas do relato histórico e sufrimos unha dobre represión. O pasado venres, en Madrid, houbo un acto de recoñecemento e reparación ao patronato, mal llamado de protección da muller. O Goberno de España anunciou que a Comisión da Verdade sobre o franquismo creará unha comisión específica para investigar as violacións de dereitos humanos levadas alí a cabo, dende o ano 1941 ata o ano 1985. E en Galicia chegou a haber hasta unha dúcia de institucións deste tipo, a principal o reformatorio a Señora dos Ollos Grandes de Lugo, pero tamén moitas instalacións das congregacións, as Oblatas en Ferrol, Bouzas e Compostela, as Adoratrices de Ourense e a Coruña, o Bo Pastor de Tui ou as Trinitarias de Vigo, centros que actuaban con lugares onde as mulleres, alí recruídas, eran consideradas criaturas inmorais e as congregacións religiosas que lles facían de carceleiras explotábanas como man de obra gratuita e as sometían a un trato vexatorio. Maila ser unha das expresións máis terribles e cruéis da ditadura, aún sigue nun gran recoñecemento. Por eso hoxe lle pregunto que van a impulsar políticas de memoria democrática para recoñecer. Rematou o seu tempo. Para dar resposta ten a palabra o señor conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, o señor López Campos. Moi ben, moitísimas gracias, señora presidenta. Señora Castro, moi bo día de novo. A verdade é que creo que ven bastante acaída esta pregunta en relación á memoria democrática e eu creo que o primeiro que temos que trasladar é a disponibilidade, a disposición do Goberno da Xunta de Galicia sempre tivo de lealdade máxima e absoluta, esa lealdade institucional que temos co Goberno central. Creo que temos unha colaboración extraordinaria, temos unha liña de apoio a exhumación de fosas e creo que ademais dende o Goberno estamos impulsando e permitindo, colaborando co Goberno central para localizar e buscar desde logo esos espazos, esos terribles espazos no que debemos de seguir poñendo en valor esa memoria colectiva que nos axude a entender e a mellorar como sociedade, e creo que esa mesma lealdade institucional que ten o Goberno da Xunta de Galicia, teño que dicirlle que tamén nos gustaría que fora recíproca, non? E que o Goberno central a tivese tamén co Goberno de Galicia. Non é así en moitas ocasións, de feito, visitas realizadas fai poucas datas por parte do Secretario de Estado a Galicia, pois non tuvo nin a ben siquera comunicar ao Goberno, a Xunta de Galicia, a súa presencia para poder participar dos actos, como poido ser o anuncio da declaración de lugar da memoria de Illa de San Simón, na que ademais quero recordarlle que a Xunta de Galicia algo tería que decir porque somos os xestores dese espazo, ou outras decisións que se tomaron en territorio galego e que, dende logo, coñecimos a través dos medios de comunicación. Creo que si queremos poñer en valor todo o que se está facendo, si queremos traballar de forma conxunta, esa lealdade é importante nun asunto no que, sinceramente, teño que trasladarlle que non existe unha discrepancia real entre as accións do Goberno e as accións que adopta tamén a propia Xunta de Galicia. E no caso, como ben apuntaba vostede, traendo a colación o asunto de Meirás, creo que hoxe temos unha boa oportunidade para demostrar esa sintonía, para acreditar que realmente as diferencias non son de forma, en ningún caso, non son de fondo en ningún caso, pode haber algunha cuestión de forma que haya que perfilar, pero creo que ese é o camiño, esa é a dirección. O único que lle podo dicir é que dende a Xunta de Galicia sempre terán, igual que tiveron ata agora, unha colaboración, unha lealdade institucional para, dende logo, poñer en valor todo o traballo que se está facendo en relación á memoria democrática e situala no espazo que corresponde. Non creo que en esa liña podemos chegar a acordos. Eu agradezco o seu ton nesta intervención. Esperemos que tamén esta cuestión veña a axudarnos a reconducir, eu creo que esa lealdade que sempre é importante nestas cuestións. Moitas gracias. Réplica, señora Castro. Grazas, presidenta. Señor conselleiro, a pesar de dicir vostedes a plena colaboración, a realidade é que dende o Goberno galego non se cumpriron durante todo este tempo as recomendacións que a Lei de Memoria impón ás administracións autonómicas. Limítanse vostedes a colaborar co Estado no programa de sumación de fosas, como se iso fora suficiente. Pero non o é. Xa se agordou demasiado tempo e non podemos seguir deixando atrás a reparación se seguimos adiando decisións. Chegará un momento en que non quede ningunha víctima viva que reparar. E no caso de Meirás, pois espero plena colaboración, como non foi así ao inicio, pero non imos retrotraernos atrás, senón imos a falar da actualidade. Non imos a falar dunha plena colaboración que é necesaria nese plan de usos, por exemplo, agora que esa propiedade xa é recoñecida do Estado, porque é necesario que exista un consenso para abordar os temas onde que se deben planificar en relación aos usos deste espazo. O tema do franquismo, para que sexa un lugar de memoria resignificado dende un punto de vida democrático, e, como non, tamén, e nós non oímos tamén recoñecer a necesidade da figura de Emilia Pardo Bazán, porque é un referente da loita e da historia da loita feminista, que unha muller avanzada ao seu tempo que no século XIX se hablaba de liberdade sexual das mulleres e de liberdade e de igualdade de dereitos e oportunidades. Pero, eso sí, o fundamental para avanzar é investir en políticas de memoria. Para iso nos propoñemos a creación dun Consello da Memoria de Galicia, a planificación e dotación orzamentaria de políticas de memoria propias neste ámbito, o que non hai a toda agora. É unha cuestión de democracia tamén de urxencia, vendo como a ultradereita está a medrar en outros lugares e vemos como a ultradereita está a arrasar con todas as políticas de memoria, o último exemplo na comunidade balear. Nese sentido, pois, é positivo que Rueda e vostede pois, se sumen a ese discurso de apoio ás políticas de memoria. Sería máis se con a outra man pois, non nomearan delegados territoriais, por exemplo, de educación a unha persoa que ensalzou o golpe de Estado do 36. Moitas gracias. Pero bueno, porque o decimos frente a avance. Moitas gracias. Sabedes que nas preguntas o tempo é estricto. Moitas gracias. Réplica do Goberno, señor conselleiro. Moitísimas gracias, presidenta. Bueno, señora Castro, insisto, gracias polo ton empregado. Creo que hai varios matices que eu creo que é importante destacar. En primeiro lugar, fala vostede da ultradereita. Bueno, algo estaremos facendo en Galicia, algo distinto ao resto do territorio, cando en Galicia é a única comunidade autónoma, bueno, xa sei que vostede dalle tempo, a vostedes lle gustaría que ao mellor Vox tuvera que contrapoñer as súas políticas co Partido Popular de Galicia, pero teño que dicirlle que algo se estará facendo, algún sentido común, algún equilibrio, algunhas políticas con certo sentido común se estarán facendo en Galicia para que a ultradereita non é que non teña representación no Parlamento galego, é que non o ten en ningunha institución de Galicia. E eu creo que este é un tema que debemos de poñer en valor e seguramente nos axude o ton que vostede máis eu estamos empregando hoxe nesta pregunta, porque creo que é bo transmitir que, pese a que, como decía antes, teñamos algunhas diferencias nas formas, seguramente, no fondo, na inmensa maioría do fondo, estemos totalmente de acordo e podamos chegar a moitos consensos en este tema e en outros moitos. Non decir que, decía vostede tamén outra apreciación, que a Xunta de Galicia se sumou tarde o proceso de Meirás. Bueno, a Xunta de Galicia, como ben sabe, despois de un acordo por parte deste Parlamento no ano 2017, foi quen iniciou con ese informe da Comisión de Expertos, quen iniciou este proceso que finalmente vemos con certa ilusión que rematou esa primeira parte do procedimento xudicial neste ano 2026. Nesa comisión de expertos, que vostede ademais coñece perfectamente, foi validada por o Parlamento galego e, por lo tanto, legitimando non só a Xunta de Galicia, sino tamén o Goberno Central para que iniciase a reclamación xudicial que agora vemos rematada. Por lo tanto, creo que podemos parabenizarnos de que este resultado, creo que axeitado, eu creo que pode ser incluso valorado de forma moi positiva por todas as forzas políticas con representación no Parlamento, e agora, por suposto, que eu coincido con vostede en que temos que poñer en valor ese plan de usos que debe de recoller todo o proceso da memoria histórica do Pazo de Meirás. Sabe vostede que ese pazo pasou por moitas etapas na súa vida, e hubo etapas tremendamente grises, oscuras, e hubo etapas tamén nas que, bueno, figuras como a de Emilia Pardo Bazán non poden pasar de refilón no recoñecemento, na historia, a este emblemático espacio que se recupera para toda a sociedade galega. Por eso, mostramos a nosa disposición, hai un plan de usos do ano 2020, nos lle comunicamos ao Ministerio a nosa disponibilidade para colaborar e traballar, pero aquí, primeiro o Ministerio ten que facer o seu traballo, que é acondicionar, abrir ao público o espacio o Pazo de Meirás e posteriormente, Moitas gracias. Por suposto, asumirá o compromiso Moitas gracias. Neste Parlamento. Moitísimas gracias. Continuamos coa seguinte pregunta ao Goberno do señor Bará e do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego sobre a postura da Xunta de Galicia no que concirne a sentenza do Tribunal Supremo sobre o Pazo de Meirás e ao recoñecemento do dereito á familia Franco a unha indemnización. Para formular a pregunta ten a palabra o señor Bará. Gracias, presidenta. Teño que discrepar de vostede, señor López, porque no BNG sí que creemos que a extrema dereita, a ultradereita, está representada neste Parlamento galego, está representada nas bancadas do Partido Popular. Non fai falta Vox, xa está aquí no Partido Popular. E quero tamén facerlle unha petición ao Grupo Popular e a vostede, que é que apoien esta declaración institucional presentada fai unha semana polo BNG, que ten como título En defensa da cesión a Galiza do Pazo de Meirás e do seu uso como lugar de memoria. Recollemos varias achegas do Partido Popular, polo tanto, deixen claro do que lado están e apoien esta declaración institucional, que ademais ten unha idea que se pode resumir en 6 palabras. Nin un euro para os Franco. Nin un euro para os Franco. Señorías do Partido Popular, non hai que indemnizar os Franco, teñen que pagar eles por o roubo sistemático que levaron a cabo en Meirás e en moitos outros lugares durante 40 anos de franquismo e tamén durante 45 anos de democracia. E miren, o pobo galego conseguiu algo histórico que foi recuperar o Pazo de Meirás para o patrimonio público e fixo grazas á mobilización. A mobilización, é moi importante a mobilización do pobo, fixo grazas a unha investigación rigorosa por parte de investigadores e fixo tamén grazas ao traballo institucional, o que sumou a Xunta a última hora, ao final de todo, a Xunta tamén o Goberno Central. Pero cometendo algúns erros que estamos pagando, que podemos pagar caros, porque vostedes, nese famoso informe da Comisión de Expertos, recoñecéronlle aos Franco a boa fe posesoria e, polo tanto, o dereito de indemnización. E, desde logo, nós non estamos de acordo con iso, nós decimos que hai que facer valer o acordo parlamentario de xullo de 2018 que di que o Parlamento declara a súa vontade de que a recuperación do Pazo de Meirás para o patrimonio público non implique un novo custo para o pobo de Galiza. O BNG é coherente e consecuente con este acordo. O Partido Popular non o é, señor Campos. E outra das propostas desta declaración institucional é a transferencia a Galiza do Pazo de Meirás. O BNG defende a transferencia a Galiza baixo a fórmula da cesión modal para convertilo nun lugar de memoria. E vostedes defenden todo o contrario. Vostedes dixérono, puxérono por escrito no plan de usos ao que se referiu vostede de 2020, queren que desapareza de Meirás calquera referencia á memoria histórica democrática. Xa o practicaron en San Simón, xa sabemos o que fixeron ali. Polo tanto, eu pregúntolle, señor conselleiro, defenden vostedes Meirás como lugar de memoria? Defenden vostedes que non se lle paguen... Moitas gracias. Para darlle resposta, ten a palabra o señor conselleiro. Moi ben, moitas gracias. Bueno, podes observar a diferencia de ton entre a pregunta do Partido Socialista e a pregunta do señor Bará. Creo que aquí volvemos a entrar outra vez en esos debates que tanto lle gusta ao Bloque Nacionalista Galego e onde tan cómodos se encontran, non? Ese debate da crispación, no debate donde un partido, como dixen antes, non podemos esperar absolutamente ningún acordo, nin siquiera naquelo que nos une, que é realmente complexo, non? Sempre encontrarán vostedes un matiz o que darlle unha volta E darlle unha reviravolta máis para ao final ter que poñer na tesitura as demais forzas políticas, levándoas os acordos aos extremos para que o resto das formacións políticas que temos, bueno, pois un certo sentido de Estado e entendemos ademais que ten que haber unha certa responsabilidade agora de separar os poderes que a vostedes tan borrosos se encontran en eses límites de separación de poderes. Entendemos que este Parlamento debe de ser respetuoso, cando menos, coas resolucións judiciais. Nos entendémolo así. Posiblemente o Bloque Nacionalista Galego non, e se declaren insumisos á hora de poder aceptar algún tipo de resolución xudicial. Eu só lle recordo unha cousa, señor Bará. Vostedes sabe que no Parlamento Galego se aprobou no seu momento a remisión urxente do informe da Comisión de Expertos. Non sei se vostede coñece as determinacións desa comisión, pero nese informe se deixaba aberta a posibilidade a que houvese unha posible indemnización. Sabe vostede? Bueno, pois o BNG, moi ben, pois o Bloque Nacionalista Galego votou a favor desa resolución. Por lo tanto, o Bloque Nacionalista Galego coñecía perfectamente cal era o contido. Espero, entendo e desexo que se o fixeran, que tuveran a posibilidade de poder acceder a ele, poder lelo antes de votalo, e entendo ou tamén, ao mellor, tuveron un proceso de amnesia como cando foi o tema de Altri, que parece que non coñecían os informes e o expediente. Aquí espero que tuveran a capacidade de poder entendelo, leelo, e analizalo e saber que esa posibilidade existía e xa se recoñecía nese propio informe. Por lo tanto, non entendo a que ven agora esa posición, digamos, do Bloque Nacionalista Galego. Eu respóndolle ás súas preguntas. Nós estamos de acordo coa indemnización á familia Franco por Meirás, o dixo o presidente alto e claro este pasado luns. Non, non estamos de acordo. Non estamos de acordo e nos poñeremos do lado do Goberno para iniciar a reclamación correspondente, a reclamación xudicial, para intentar evitar a indemnización á familia Franco. Alto e claro, non. Vamos a ser insumisos no caso de que a xusticia lle recoñeza unha indemnización? Non. Nos respetamos a separación de poderes, entendemos que este Parlamento non pode entrar en ningún caso en cuestionar unha sentencia xudicial firme e o que faremos é defender escrupulosamente os dereitos de Galicia para que esa indemnización non se produza. Réplica, señor Bará. Sí, señor conselleiro, o da separación de poderes xa o vimos hoxe no Tribunal Superior de Xustiza de Galiza. Separación de poderes, é dicir, decapitar a todos os que se opoñen ás políticas depredadoras do Partido Popular. E mire, o matiz é tan matiz que estamos falando de pagarlle aos Franco ou non. E, por certo, este informe o que vostede fixo referencia que teño aquí do ano 2018, xa dixemos daquela os riscos que tiña aparellados. E por iso forzamos que no acordo parlamentario precisamente se puxese iso que lle lin antes, que non se lle pague aos Franco. Pero a sentenza xudicial, señor conselleiro, veu como consecuencia deste informe de recoñecerlle a boa fe posesoria aos Franco e o dereito á súa indemnización. Estaba posto no informe dese comisión de expertos. Dixémoslo daquela. Que pasa? Que vostedes sí son favorables a indemnizar aos Franco e, de feito, non é a primeira vez, é que vostedes xa lle pagaron aos Franco nada máis e nada menos que 43.200 euros, 43.200 euros por abrir o Pazo de Meirás nos anos 2011 e 2012, algo que tiñan que facer obrigatoriamente por ser declarado BIC. Vostedes pagaronlle aos Franco e non lles importa volverles a pagar porque vai no seu, é a súa ideoloxía. En fin, sobre a sentenza que recoñece a boa fe posesoria, sabe de onde ven isto? Ademais deste informe que nos advertimos no seu momento dos riscos que tiña. Ven da connivencia do Estado, empezando pola monarquía franquista e corrupta, coa familia Franco durante 45 anos. Ven de fotografías como esta, señor conselleiro, veraneando en Meirás, daquel espós está la Meira, efectivamente. E, polo tanto, nos témolo claro, que non é unha cuestión xurídica, non é unha cuestión técnica, é unha cuestión de decencia democrática e, polo tanto, que non se lle pague un só euro aos Franco, que sexan os Franco quen paguen por roubar, por expoliar e por gozar e beneficiarse durante décadas dun ben do pobo galego. Rematou o seu tempo, señor Bará, moitas gracias. Réplica do Goberno, señor conselleiro. Señor Bará, como comprenderá vostede, físicamente é materialmente imposible sorber e soplar á vez. Eu creo que é unha máxima que creo que todos temos perfectamente clara, non? E vostede, bueno, aparte de, xa lle vamos a perdonar esos abruptos que fai vostede de, bueno, a súa frase fantástica de que a nosa ideoloxía é pagar aos Franco, con eso xa define perfectamente cal é a súa... A nosa ideoloxía é pagar aos Franco, eu creo que resume perfectamente cal é a súa posicionamento e a forma que ten que entender vostede o respeto e a política. Pero dígolle máis, vostedes votaron a favor de un dictamen dunha comisión de expertos, votaron a favor dun dictamen dunha comisión de expertos donde se falaba da posibilidade de indemnización á familia. Vostedes votaron a favor dun acordo e de remitir ese informe á Abogacía do Estado. E agora, como por arte de maxia, pretenden vostedes desaparecer desa ecuación e decir que o BNG, si efectivamente votou a favor, pero a cambio propuxo indemnizar ou solicitar que o Parlamento de Galicia ou que a Xunta de Galicia ou que o Estado non lle pagase un euro máis á familia Franco. Bueno, pero isto é sorber e soplar, señor Bará. Vostedes votaron, remitiron, solicitaron desde o Parlamento que se remitise un informe á Abogacía do Estado en unhas condicións determinadas. E ese informe dou pé ao inicio do proceso. Punto. Póñese de vostede como queira e pínteo como queira. O certo é que o único que está dicindo vostede aquí é que o BNG, unha vez máis, se declara insumiso no caso de que exista unha sentencia xudicial. Pois digo abertamente e claramente que o BNG, unha vez máis, se pon fora do marco legal, do marco que nos damos todos os galegos para poder, desde logo, ter unha convivencia armónica, que é respetar as sentencias xudiciais. E lle digo máis, non lle dé volta, señor Bará, non lle dé volta, non o pinte do color que queira vostede. Estamos de acordo coa indemnización á familia Franco? Non. Poñeremos todos os medios necesarios para acompañar ao Goberno do Estado á reclamación para que non se produzca esa indemnización? Sí, totalmente, na mesma liña que o levamos facendo ata agora. E deixarlle unha cousa xa para o final. Falaba de que, bueno, eu creo que intentaba facer unha chiscadela co tema da extrema dereita en Galicia. Non creo que a vostedes tamén lle gustaría moito que estuvera a extrema dereita en Galicia, lle gustaría moito, lle sentaría moi ben ao Bloque Nacionalista Galego. E cando fala, o único que temos claro é que sí existe unha representación de forzas antisistemas no Parlamento de Galicia, que son vostedes. Vostedes sí que son a representación das forzas antisistemas deste país. E o acaba de declarar vostede agora mesmo con esa posición irreverente ante unha sentencia xudicial. O que hai aquí, sabe que é? O que hai aquí é a G de Galicia, o partido que se parece a Galicia, o partido que consigue as maiorías absolutas en Galicia e o partido que se preocupa por estar ao lado dos galegos. E igual que está ao lado dos galegos, vai estar ao lado de Galicia para recuperar a propiedade. Tempo, señor conselleiro. Moitas gracias. Pregunta de don Ariadna Fernández González e dous deputados e deputadas máis do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego sobre as accións previstas pola Consellería do Medio Rural para evitar a forte baixada dos prezos do leite en orixe que se prevé na signatura dos contratos de finais de marzo. Para formular a pregunta ten a palabra a señora Fernández. Grazas, presidenta. Señorías, señora conselleira, bos días. Mire, recórdame vostede moito a un rapaz que había na miña clase de pequenos, que sempre que era B puñía V e sempre que era V puñía B. E un día a mestra díxolle, mira, ti o que penses fai o contrario, porque non acertaba unha. Pois vostede, señora conselleira, por favor, pedímoslle o que pense no medio rural faga o contrario, porque non acerta unha e imos ter que lle chamar a conselleira do antirrural. Puxéronlle nas mans, de maneira moi irresponsable, por certo, un sector lácteo que é un sector maduro, un sector profesionalizado e que vai só á velocidade dun avión. Pero, lamentablemente, vostede non sabe pilotar avións, queda claro, e sempre que se pon aos mandos fai tres cousas. Unha, poñerlle os mandos ao outro e a responsabilidade e ao mollo para que llo resolvan. A segunda que fai, manterse inmóvil, non facer absolutamente nada, iso sí, boa cara para a foto. E a terceira, e última, pois mire, o que fai é dar bandazos, que é o que está facendo agora. E mentres vostede elude as súas responsabilidades, as responsabilidades do seu cargo, o mes que ven Os gandeiros e as gandeiras galegos pagarán máis pola factura do seu combustible, pagarán máis pola factura dos seus fertilizantes, pagarán máis polos servizos externalizados para segar, para recoller, para sementar, para arar, e todo iso cobrando 8 céntimos menos por o seu litro de leite. As marxes reduciránse drásticamente dentro de 7 días. As marxes de beneficios non van dar para comer, pero vostedes, coa votación que vimos antes, pois evidentemente quedou clarificado que non lles importa moito. De todas as maneiras, o que máis caro nos sae agora mesmo aos gandeiros e ás gandeiras é a súa incapacidade para xestionar este sector. Temos unha situación de forza, producimos o 42% do leite do Estado, temos a oferta en cantidade e calidade, pero habendo demanda no Estado porque somos deficitarios, e sabendo a industria que seremos os futuros proveedores do leite do Estado, permítenlle vostedes que nos paguen menos que o resto do leite do Estado. Os galegos cobramos sempre menos de media que o resto do Estado por o noso leite. Entón, a pregunta é que vai facer vostede, señora conselleira, a este respecto? Vai seguir apelando á responsabilidade da industria? Porque eu recórdolle que parte desa industria está agora mesmo nos tribunais polo cártel do leite, por pactar durante anos prezos á baixa. Vai poñer o zorro a jardar das galiñas. E a responsabilidade non é da industria, conselleira, a responsabilidade é súa, a de blindar este sector. E o que está facendo é permitir que o saqueen. Vai sentar na mesa a industria, gandeiros e distribución para negociar ou vai permitir que sigamos sen ter capacidade negociadora e isto siga sendo unha feira onde se relean prezos? Moitas gracias. Está diante dun sector potente. Rematou o seu tempo. Moitas gracias. Para darlle resposta ten a palabra a señora conselleira de Medio Rural. Grazas, presidenta. Señorías do BNG, somos plenamente conscientes da preocupación dos gandeiros e gandeiras pola baixada de prezos do leite. Nin a entendemos, nin a xustificamos, todo o contrario. A Xunta de Galicia está totalmente en contra da baixada de prezos aos produtores por parte da industria. Agora ben, vostedes aproveitan esta circunstancia para construir un relato que non se axusta á realidade e, de paso, culpabilizar, por suposto, a Xunta de Galicia de chegar a esta situación e á conselleira do Medio Rural. A actual situación de extrema complexidade xeopolítica fai preciso que todos arrimemos o ombreiro para defender o sector productor, que é esencial en Galicia. Falan dunha forte volatilidade na súa exposición de motivos dos prezos nos últimos anos en Galicia. Non é certo. Non o din os datos. Desde mediados do ano 22 están nos niveis máis altos da serie histórica. E isto non significa que non haxa tensións puntuais. E esta estabilidade querémola defender entre todos. Falan tamén da desaparición de explotacións e presentan isto como un fracaso. Miren, non. É unha transformación, a mesma que se produciu en toda Europa, un proceso que sitúa a Galicia como líder indiscutible deste sector. E a pesar do complexo contexto global, non estamos dispostos a que isto sexa unha excusa para provocar un descenso de prezos que pon en serio perigo ás explotacións galegas. E por iso, dentro das nosas competencias, estamos a tomar medidas, por suposto. Reforzamos os controis sobre os contratos que se están a renovar agora. Imos revisalos escrupulosamente para garantizar que cumplen a lei da cadea. Que se paguen os custos de produción é innegociable e o contrario é ilegal. Ademais, intensificamos os controis sobre a trazabilidade do leite ante as denuncias de que están entrando leite de outros países. Imos comprobar escrupulosamente en todas e cada unha das industrias de onde ven ese leite, como se está comercializando, sen excepcións. E calquera incumprimento será sancionado ou, de ser o caso, posto en coñecemento das autoridades competentes. E estamos a traballar con todos os axentes da cadea, con reunións continuas dende o 14 de marzo cos produtores, cos sindicatos, coas industrias e coa distribución para trasladarlles unha mensaxe moi clara. Non se poden aplicar baixadas inxustificadas mentras o mercado sigue demandando un produto nun país que é deficitario. E, por outra parte, exiximos ao Goberno Central que actúe onde nós non podemos, coa AICA e coa Comisión Nacional dos Mercados e da Competencia, para analizar esas posibles prácticas desleais. Reclamamos medidas fiscais e alegrámonos de que o Goberno as puxera en marcha, aínda que consideramos que son insuficientes. Ten unha segunda parte. Réplica, señora Fernández. Fala vostede, señora conselleira, de estabilidade dende 2022. Vai a chea que teñen os gandeiros e as gandeiras. Levan 3 anos sabendo que non van fundir o mes que ven. Que chea que levaron. Mire, nós non lle temos unha villa. Non abrimos e sale leite e pechamos e deixa de salir. Temos vacas, as vacas comen todos os días e se non producimos todos os días, isto reventa nun mes. Reventa nun mes. E agora imos vender o leite 8 céntimos máis barato. Dixo un día o presidente da Xunta que este sector era un tesouro e que o había que coidar. Imos poñer exemplos do coidado do Partido Popular ao sector gandeiro. Non temos análisis de custos, non sabemos se producimos a perdas. Non garanten que se cumpra a lei da cadea alimentaria. Non fixeron a resolución das incorporacións do 2025. Denegaron o 70% dos plans de mellora de 2024. Temos a superficie agraria útil máis baixa do Estado. Teñen o 90% do plan estratégico do leite sen facer. E permiten que a industria pague sempre menos e nos saquee. Vostedes son o antirrural feito política, señora conselleira. E mire, fálolle de datos. No 2015 en Galiza vendíamos o leite a 30 céntimos, no resto do Estado a 32. No 2018 vendíamos o leite a 31 céntimos, no resto do Estado a 39. No 2024 vendíamos o leite a 49 céntimos, no resto do Estado a 51. E mentres nós perdemos millóns, vostedes calan, señora conselleira, isto non é unha situación nova, isto ven de fai moitos anos. Pecharon máis de 300 explotacións o ano pasado, o 75% dos gandeiros di que non ten capacidade negociadora. Déixense de sécolas, señora conselleira, póñase do lado dos gandeiros nas negociacións xa e loite para que se fixe o prezo do leite onde se produce, que é aquí e non en Madrid, porque as vacas ándanlle por Galiza, non pola Castellana. Réplica do Goberno. Grazas de novo, presidenta. Señora Fernández, creo que non hai gandeiro que lle poida creer que a conselleira do Medio Rural non está do lado deles. Eso pode poñer vostede o TikTok que queira para mentir, que é o que fai habitualmente. Mire, a vostedes éncheselles a boca instando, pedindo, exixindo, criticando ao Goberno da Xunta de Galicia e, por suposto, á conselleira do Medio Rural. Non hai palabras que lles gusten máis que esas, pero facer exactamente que fan? Xa llo digo eu, nada, absolutamente nada. Pedíronlle ao Ministerio aló en Madrid que modifique a lei da cadea alimentaria para facela realmente efectiva. Por suposto que non, porque moi bravos aquí e moi mansos en Madrid. Mentras vostedes preparaban intervencións que lle dean esas visitas a TikTok que tanto lle gusta, dende a Consellería do Medio Rural, moléstame que mintan e que enganen. Eso é o que me molesta, señorías. Eso é o que me molesta, o engano. Dende o día 14 reunímonos con representantes dos gandeiros e das gandeiras para escoitalo. Que estamos rematando o pleno. Si é importante guardar silencio cando se fala desde a tribuna, moito máis importante é cando teñen a persoa que está repostando a escasos centímetros. Entonces, pídovos, por favor, que garden silencio, só queda unha pregunta, o pleno está rematando, e senón eu terei que cortar o tempo, co cual o tema pois complicarase. Así que moitas gracias, que a verdad que levamos unha sesión de preguntas con moito respeto, non nos alteremos agora. Dende o día 14 reunímonos cos representantes de gandeiros e gandeiras para escoitalos, para saber o que precisaban de primeira man e escoitalos. Mantivemos reunións, como lles volvín a dicir, coa industria, coa distribución, cos sindicatos, e hoxe mesmo sentámonos coa distribución e o mércores pasado coa industria. E deixeilles moi claro que as baixadas inxustificadas non son aceptables, que imos revisar cada contrato para garantir que se cumpla a lei da cadea alimentaria. Imos reforzar os controis sobre o leite que entra de outros países e imos facer inspeccións específicas para evitar prácticas que perxudiquen aos nosos produtores, sen concesións. E se vemos incumprimento, por suposto que aplicaremos a lei coa máxima contundencia como corresponde. E vostedes siguen instalados na comodidade da crítica e, ademais, volven demostrar un descoñecemento preocupante. De verdade, señorías do BNG, pensan que a Xunta de Galicia pode definir o prezo do leite? De momento, en España hai unha democracia e non o comunismo que vostedes apoian. Vivimos nunha economía de mercado e nunha democracia. De feito, desde o goberno da Xunta de Galicia, o que facemos é defender o sector coas ferramentas legais que temos ao noso alcance. Os gandeiros e as gandeiras saben como traballamos. Levamos anos construindo un sector máis forte, máis de 350 millóns de euros anuais en axudas dende o ano 2020 ao ano 2025. Creamos ferramentas como a conta láctea para coñecer con rigor os custos de produción. Instamos ao Goberno a que asumira eses datos como oficiais, sin éxito, por suposto. Moitas gracias. Rematou o seu tempo. Gracias. Continuamos coa última pregunta ao Goberno de dona María Nazaret Zendán Galloso e 8 deputados e deputadas máis do Grupo Parlamentario Popular sobre as axudas posta en marcha coas ordes do día 16 e 18 de decembro do 25 para os proxectos colectivos de restauración da biodiversidade e recuperación de hábitats mariños e costeiros. Para formular a pregunta ten a palabra a señora Zendán. Grazas, señora presidenta. Boa tarde, señora conselleira. Galicia é un referente internacional na xestión pesqueira sostible. A idiosincrasia da nosa terra únese á longa tradición da actividade do mar. Unha actividade que nos permitiu desenvolver un coñecemento profundo sobre os ecosistemas mariños das nosas rías e das especies que neles habitan. A nosa comunidade marisqueira é unha comunidade responsable no eido ambiental e concienciada no eido socioeconómico, que soubo e está a xestionar os recursos mariños cun enfoque respectuoso, co que garantir a sustentabilidade da actividade a longo prazo. Sustentabilidade pola que a tradición se adaptou aos retos actuais e o fixo dunha forma pioneira, co desenvolvemento de proxectos que procuran solucións científicas e prácticas adaptadas ás realidades sociais. Unha forma de facer, unha política que non é casual, unha política, a da Xunta de Galicia, que baixo o seu compromiso coa ciencia e cun enfoque integrador permitiron que hoxe Galicia sexa considerada un referente na xestión pesqueira sostible e responsable. É no marco desta política de xestión que os proxectos dirixidos á rexeneración dos bancos marisqueiros e á restauración da biodiversidade dos ecosistemas buscan recuperar a súa capacidade productiva para, cara ao sector, sustentar a actividade e a estabilidade económica, cara ao medio, fornecer a resiliencia dos ecosistemas fronte aos desafíos climáticos e, cara ao consumidor, suministrar de forma constante os mellores recursos saudables e de calidade. Polo tanto, señora conselleira, son uns proxectos esenciais para lograr o equilibrio entre a explotación e a conservación dos recursos, cos que asegurar que o día de mañá as novas xeracións poidan seguir aproveitando os recursos mariños de maneira equitativa. É por iso que, e tendo en conta que estes proxectos contribúen á saúde do noso mar e ao benestar socioeconómico da nosa comunidade marisqueira, hoxe lle preguntamos polas dúas últimas ordes de axuda publicadas e destinadas a este cometido. Moitas gracias. Para darlle resposta, ten a palabra a señora conselleira do Mar, dona Marta Villaverde. Grazas, señora presidenta. Señorías, señora Cerdán, efectivamente, o pasado 2 de xaneiro, o Diario Oficial de Galicia publicaba dúas órdenes de axudas da Consellería do Mar. A primeira delas referíase a proxectos colectivos cofinanciados polo FEMPA para a restauración da biodiversidade e dos ecosistemas mariños mediante medidas de conservación no marco de actividades marisqueiras sustentables. O importe desta orden ten un crédito total de 1,9 millóns de euros en dúas anualidades. A segunda orde de axudas destinarase a proxectos de rexeneración que permitan mellorar a productividade dos bancos marisqueiros con problemas de perda de producción e que contribúan a unha mellora da súa xestión e da conservación sustentable dos recursos mariños. O importe máximo desta segunda orde é de 300.000 euros nunha única anualidade. É importante indicar que o prazo para presentar as solicitudes destas ordes pois acabou o día 2 de febreiro e se recibiron un número significativo de solicitudes. Para a primeira recibíronse 39 solicitudes e así os proxectos presentados suporán máis de 6 millóns de metros cadrados de superficie rexenerada, máis de 90.000 metros cadrados de aportes de áridos e máis de 16,5 millóns de unidades de semente. En canto á segunda orden de axudas, recibíronse 22 solicitudes, que suporán máis de 370.000 metros cuadrados de superficie rexenerada e máis de 15 millóns de unidades de semente. Se facemos balance dende o ano 2014 ata o 2025 da orden de axudas de restauración da biodiversidade e dos ecosistemas mariños, podemos decir que se aprobaron en total 409 proxectos por un importe total de 15,6 millóns de euros. Todo isto permitiu actuar sobre máis de 16,6 millóns de metros cadrados de bancos marisqueiros e facer unha sementeira de preto de 236 millóns de unidades de ameixa. Ademais, aportáronse áridos nunha superficie de 531.321 metros cadrados. En canto ao balance da outra orden, da orden de proxectos de rexeneración, destacar que entre os anos 2020 e 2025 producíronse un investimento de preto de 1,4 millóns de euros, aprobáronse en total 124 proxectos que permitiron actuar sobre 665.000 metros cadrados de bancos marisqueiros e a sementeira de máis de 48,7 millóns de unidades de semente. Todos estes traballos de rexeneración beneficiaron a innumerables cofradías. Moitas gracias. Moitas gracias. Réplica, señora Cendán. Moitas grazas, presidenta. Moitas grazas, señora conselleira. Sen dúbida, unha exposición co que reafirmar que Galicia é un referente na xestión pesqueira responsable e sostible, aínda que algúns se forcen a negar a evidencia. Vaime permitir que agora introduza o concepto da gobernanza, un modelo de colaboración que implica compartir responsabilidades na tomas de decisións sobre os recursos marisqueiros, o que garante e facilita unha xestión máis eficiente, xusta e sostible. Un modelo que permite tomar decisións informadas e compartidas para que todos traballen xuntos na interpretación dos datos e no acondicionamento de cada práctica. En definitiva, unha xestión adaptativa que é esencial, como estivemos a comprobar nos últimos anos, para afrontar os retos dun sector nun contexto de dureza meteorolóxica e constante cambio climático, e que nos exixe dun proceso continuo de avaliación e axuste aos resultados obtidos. É así como dende Galicia se fomenta un ciclo de retroalimentación entre o coñecemento científico, a experiencia do sector e as decisións políticas. Isto foi precisamente o que estivo a realizar xunto ao seu equipo nas últimas semanas a consecuencia dos incesantes temporais, identificar o grado de afectación dos bancos marisqueiros para agora pór en marcha unha serie de medidas encamiñadas á súa recuperación e rexeneración. Porque mentres que o Partido Popular coida do seu mar e das súas xentes, o PSOE segue a desprezar a Galicia co aplauso teimudo e silencioso do Bloque Nacionalista Galego. É por este coidar que lle pregunto agora a nosa conselleira. Moitas grazas. Moitas gracias, señora Cendán. Réplica do Goberno, señora conselleira. Grazas de novo, señora presidenta. Bueno, pois tal como se anunciou no Consello da Xunta do pasado luns, o Goberno galego vai a mobilizar 22,7 millóns de euros en medidas a curto, a medio e a longo plazo. Todo isto para recuperar e rexenerar os bancos marisqueiros. Deles, 19,2 millóns de euros destinaránse a ofrecer ás cofradías ou entidades titulares dos plans de xestión a posibilidade de asinar convenios bilaterales de colaboración coa Consellería do Mar. Estes convenios deben incluir, entre outros extremos, un proxecto de rexeneración específico que será elaborado polas propias cofradías ou entidades que son as titulares das autorizacións e, ademais, son quen mellor coñecen as circunstancias de cada banco marisqueiro no que traballan. Incluirán actuacións como a limpeza, acondicionamento do sustrato, vixilancia, sementeiras ou control de depredadores. Deste xeito, a asinatura dos convenios por parte das entidades posibilitará que se remuneren os traballos ás persoas mariscadoras que os realicen. A remuneración destes labores terá carácter retroactivo dende o día que conste na resolución que se suspendeu a actividade extractiva. Consideramos que esta fórmula escollida, que require dun compromiso decidido tamén por parte das cofradías, é a mellor maneira de poder axudar ao sector a realizar os traballos de rexeneración dos bancos e poder así garantir o futuro da actividade marisqueira. Tamén, aparte destes convenios, recóllense outras actuacións, como destinar 1,5 millón de euros á repoboación de especies ou 2 millóns para proxectos de conservación e restauración da biodiversidade mariña. Xunto a estas actuacións, haberá outras actuacións de carácter normativo ou de carácter social e deste xeito a Consellería do Mar prevé a prórroga dos plans de xestión marisqueira ata o ano 2029 e proporá tamén unha modificación da normativa estatal para mellorar a protección social das persoas mariscadoras. Asimismo, tamén xa iniciamos outras actuacións, como solicitamos a exención das cuotas da Seguridade Social para as profesionais afectadas pola suspensión da actividade, a posta en marcha da elaboración do Plan de Acción do Marisqueo 2026-2031, o desenvolvemento dun xemelgo digital ou o impulso de sistemas de preengorde de semente e a posta en funcionamento da Hatchery do Vicedo, que tal como anunciei neste Parlamento comenzará a funcionar xa no mes de abril. En definitiva, a Xunta de Galicia reafirma así o seu compromiso co sector marisqueiro, que estamos que seguros que será un compromiso mutuo por parte tamén do sector, que permitirá dar unha resposta integral que combine medidas ambientais, económicas e sociais cun obxectivo claro: acelerar a recuperación da productividade dos bancos marisqueiros e, deste xeito, garantir a sustentabilidade e a estabilidade das persoas mariscadoras. Moitas grazas. Moitas gracias. Con esta intervención dábamos resposta á última pregunta que figuraba na orden do día. Remata a sesión plenaria. Boa tarde a todos e todas.